Buenos días a todos e a todas. Bos días tamén aos que nos están seguindo por streaming. Vamos a dar inicio á sesión plenaria do 1 de abril do 2026, sendo as 10:05 horas. Aquí do Salón de Plenos, ca seguinte orden do día. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión do pleno 1 do 26. Algúnha objeción? Sí. Señora Bouzós. Sí, gracias, alcalde. Dame, a ver que temos por aí. Espera. Volva a pedirme, a ver, que non sei que pasa aí. No. Sí, ahora. Sí, dalle Paula aí. Es que non me encenden as pantallas. Bueno, pero... Ya podría hablar. Sí, vamos a... Sí, dalle. Sí, pero que lo recoja porque está en verde. Sí, la grabación, sí, lo que no va ahora es el tiempo, pero bueno, Para darle otra vez, a ver, ya está. Ahí. ahora. Perfecto. ¿Está rojo? Sí. Vale. Gracias, alcalde. Sí, dos temas. En la moción sí, pero eso después. Bueno, primer punto. La moción de las rondallas que habíamos retirado nosotros la nuestra, porque metíamos una enmienda para que se unificaba con la de... Sí. No se metió, no está metida ni la enmienda ni la modificación. Entonces volví a traer la... No, temos la recollida. No está recogida. Pero digo... En el acta no está. En el acta... No. En la enmienda sí. No sale ni la enmienda ni conforme solamente aparece... ¿Pero no el apartado? ¿Cuál sería? La primera moción. Punto 9, Sí. creo que era. La incluimos porque además en el pleno la habíamos recogido para meter en la... Se había aprobado con la enmienda. Sí. Entonces está mal el acta. Sí, por eso está mal. No está recogida. Por eso decía que si querían otra vez otra copia de la enmienda, que sin ningún problema. No está recogida ni la enmienda y solamente queda constancia conforme nosotros retiramos la nuestra, pero no queda porque se retira. ¿Tienes por ahí? ¿Perdón? Sí. Por ahí, sí. De todos modos yo la había recogido del borrador. Gracias. Recogida, que fue unánime y fue por eso. Punto 9. Sí. Vale, pues... Entonces... Y después en la moción que se llevó de Sanidad aparece como el Partido Popular que votan 2 y éramos 5. La última moción. En la última moción. Sería el punto 14. Sí. Punto 14, ahora habíamos puesto a favor 17. Sí. No. Se pusieron a favor, espera que tengo aquí la moción. A favor 12. En contra 2 y nos faltan 3. Queda encima da mesa esta moción. El medio por la puesta en marcha del servicio de base. No. Al 13. Bueno. La de Povisa. A ver... Otra PP. No. Sí. Y pone 2. No, retírase a acta. Genial. Porque non podemos estar con... Vale. Sí. Pero, vale, sí. me parece... Porque... Punto 3, que fala do protocolo de acoso, o texto que aparece repetido na acta é o do punto 4, que é o do recurso de reposición, o que se desestimaba, e no punto 4 volve a aparecer o tema de... Vale, Está un pouco... anotalo e os chama... O texto
gastos que aparecen para o protocolo de acoso non é o que corresponde á iniciativa. Punto 3 sería... Punto 3 Sí. De todas maneiras, se retira a acta e desde Secretaría vos chamarán personalmente para que o faga, porque senón así non podemos aprobala. E se trae para el siguiente pleno. Sí, total, da igual. As certificacións das mocións e todos as se mandaron e de todas formas hai que revisalas e se trae. Vale, pois retiramos entonces este punto da acta. O punto número 2 é o expediente número 907 do 26, modificación orzamentaria número 5 do 26, gastos financiados con remanente de tesorería, suplemento de crédito. Bueno, facer unha puntualización que a interventora do Concello se incorporará agora por un problema persoal e é o motivo de que en este mismo momento non este. Entonces non é por outra cousa, pero sí que era importante que estuvera por si hai algunha dúbida, pero ainda así, pois, si podemos aclarala nós, pois, por suposto. Vale. E, vale, a proposta deste expediente, aí a teñen, a documentación toda, xa falamos tamén da comisión informativa, e os puntos que queremos aprobar é aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito, o 526, da modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería para gastos xerais de acordo ao seguinte cuadro, non? Aí o teñen: o importe da modificación orzamentaria, o tipo de financiamento e a finalidade da modificación. As partidas que deben crearse no orzamento municipal para facer fronte aos referidos gastos son as seguintes: altas en partida de gastos, tamén teñen aí o seu cadro, e o que falamos da Comisión Económica para a recollida de lixo e limpeza viaria, 900.000 euros, outros traballos realizados por empresas, en este caso por Sogama, a encargada do tratamento dos residuos, tamén destinamos 200.000 euros, e despois a limpieza e aseo de edificios, etc., 180.000 euros. En total, 1.280.000 euros destinados do remanente de tesorería para sufragar de algún xeito pois o incremento destes servizos: 900.000 para o lixo, 200 para Sogama e 180 para a limpieza e aseo. E o segundo punto, pois, expor este expediente ao público mediante o anuncio do boletín oficial da provincia por 15 días, desde os cales os interesados porán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se houvese presentado reclamacións. En caso contrario, o Pleno dispondrá dun prazo de un mes para resolver. Esta é a proposta. Algunha intervención? Sí. Algunha máis? Sí. Non sei se o Partido Popular vai a intervir. En este punto, non. Bueno, pois ten a palabra señora Rodríguez. A ver, vale, temos os números. Ben, bo día. Un ano máis coa mesma situación. A falla de orzamento municipal actualizado trae consigo este tipo de cousas. Outra vez volvemos a decir que a proposta que trae non está especificado e determinado ben o gasto, que este suplemento de crédito este ano pasa a 1.280.000, cando por estes mesmos conceptos no ano pasado quedara en 700, no ano anterior en 550. De repente hai unha evolución a alza importantísima que ven a reflectir o que o propio informe dice, e é que non existe crédito adecuado e suficiente para afrontar os gastos que se van a aprobar.
precisamente porque non hai orzamento axeitado ao día que estamos, e que pon de manifesto que hai que realizar un axuste ou facer un orzamento que se axuste aos gastos ou axustar os gastos á capacidade orzamentaria. Non debería facerse este tipo de maniobras se tuéramos un orzamento axeitado, xa digo, a inicios do ano 2026, porque xa estaría contemplado nese propio orzamento pois a carestía da vida, así é que eso é o que obedece esta modificación, non? En todo caso, deberíase ter en conta que, bueno, que o déficit do Concello, a capacidade de financiamento do Concello o ano pasado deu un déficit de 1.107.000 euros, e iso significa que esta entidade debería traernos hoxe aquí un plan económico financiero. Xa a intervención o decía o ano pasado a respecto do resultado do ano 2024, porque efectivamente a capacidade de financiamento que ten o propio Concello non se asusta aos cánones que dicen as reglas de gasto. É unha mágoa que isto volva a ocurrir. Evidentemente, a nos gustaría saber por que, se acabamos de aí atrás, se aprobou por parte do Goberno unha nova ordenanza reguladora da taxa do lixo, porque se vai a cobrar moitísimo máis este ano polas taxas, aínda así hai que facer unha previsión de 900.000 euros para a recollida do lixo. Entendemos que eso debería estar de algún xeito xa contemplado nese incremento das taxas, mais está visto que non, e en todo caso, a mellor, se é que non se prevé todo, non sei por que hai que traer unha modificación desta cantidade, cando a final de ano, ou ao día que corresponda a cobrar as taxas, estaría xa ingresado unha cantidade bastante maior. Nada máis, isto é o que temos que decir a esta proposta. Gracias. Pois se fixera vostede as contas e os deberes tendría moi claro, pero se quere resumo eu brevemente, por favor, a ver se a pilla. Primeiro porque non sei se sabe que o servicio da recollida do lixo que vai sair a licitación según os estudios de custe, que non é nada que se invente, é un documento técnico elaborado por técnicos onde se presume canto vai a costar o servicio do lixo. E ainda así, que vai a ser sobre 1.400.000 euros. Outro día leía eu por aí que o Partido Popular decía que era moi caro ese servicio. Bueno, se encontran vostedes unha empresa que o faga por menos cartos, benvida sexa, e que cumpla co servicio, porque ao final as empresas teñen que, evidentemente, facer un servicio a cobrar. Ao que se presume para a recollida do lixo según a estrutura de costes aprobado e os informes técnicos non están elaborados por quen lle fala, está feito por técnicos que saben analizar os custos do servicio, gasolina, salarios, seguridade social, neumáticos dos vehículos, etcétera, etcétera, etcétera. Recoller o lixo en Gondomar de principio arranca con un prezo de 1.400.000 euros máis ou menos, independentemente que despois as empresas poidan vir á baixa ca súa fórmula pertinente e quedar o servicio a mellor en 1.200.000, 1.300.000, eso xa se verá, pero de principio se presume en 1.400.000 euros. Sogama, según os cálculos e o incremento que acaba de aplicar o canon, Sogama nos vai a facer falta para poder pagarlle a Sogama Xunta de Galicia, vai a facer falta 600.000 euros. Vale? Entonces, recoller o lixo e a limpieza viaria e a gestión do punto limpio en Gondomar nos vai a costar 2 millóns de euros. Eso é o que hai que ter en conta. Os informes técnicos de intervención, cando se elaboran os pliegos e cando se fai toda a documentación necesaria para sacar a licitación, este servicio ten que ter en caixa esos 2 millóns de euros. Entonces, que pasa? Pasa o seguinte: nos subimos o lixo, a basura recollida. Decía eu que era o día máis triste para min e a primeira vez da historia que eu subo unha tasa ou un impuesto en este Concello. E era unha obrigación imperiosa facelo. E ainda así que vostedes votaron en contra do incremento da tasa, da subida da tasa, o que se vai a recaudar
pola tasa non dá para cubrir o servicio. Iso é unha proba máis que, según os estudios que había, para que o servicio sexa rentable, habría que ter unha tasa por encima dos 126 euros domicilio. Inda así, deixámbola en 95. Ben, o ano pasado, en este concello, a recaudación do lixo, da tasa, foi aproximadamente, non chegou a 400.000 euros. Co incremento desta nova ordenanza, dende logo, posiblemente duplicaremos este ingreso. Sempre falo de recibos devengados, non cobrados. Vale? O que quere decir que a data de hoxe da ordenanza que está estipulada non se aplicou aínda a recaudación. Polo tanto, é necesario contemplar para poder sacar a licitación o servicio, a intervención municipal ten que ter os cartos necesarios en caixa para poder facer o seu informe. Por lo tanto, non podemos ter en caixa o que aínda non está cobrado. Eso é o primeiro. Entonces, hai que sacar remanente, depositar esos cartos en caixa para facer o RC e a partir de aí a intervención, unha vez que teña dotado de investimento necesario este servicio, informará favorablemente se procede aos pliegos e se pode sacar a licitación o mesmo. Cando saquemos a licitación, veremos canto lle vai a custar a recollida do lixo ao concello. De principio, estímase 1.400.000. Veremos tamén canto vamos a pagar a Sogama, porque Sogama, como ben saben, nos cobra por tonelada de lixo que vai ali. Cada tonelada, 108 euros. Nos cobra Sogama. Vou por dar un dato solo. Un domicilio medio de 3 personas xenera máis ou menos, como mínimo, 2 kilos e medio de lixo cada día. Se o multiplicamos por 365 días, ese domicilio vai a pasar de unha tonelada de lixo que genera. Vai a pasar. Solo un domicilio con 3 persoas pasa de esa tonelada. Nos llevamos a cobrar 95 euros. E sabe canto llevamos a pagar a Sogama? A Sogama solo para que se desfaga de ese lixo. 108. É dicir, xa temos un déficit. Ese é un cálculo que non falla. Por cada tonelada que nos lle mandamos a Sogama pagamos 108 euros. E por cada tonelada que xenera un domicilio vai a pagar 95, como máximo. Por lo tanto, xa temos aí un serio problema. Habría que subir o lixo moito máis, evidentemente. De feito, se vamos a concellos limítrofes, o xa o podemos ver. Tomiño, por exemplo, se non me equivoco, paga 126 euros. E como Tomiño, pois cantidad de sitios, Moaña, Cangas, Bayona acaba de subir, Nigrán vai a subilo, e como 20.000 concellos, porque ao final os cálculos son os que hai e hai que aplicalos. Entonces nos vemos obligados para poder sacar o servicio da recollida do lixo en tirar de remanente de principio, que isto non quere decir que se vaya a gastar todo, porque despois a final de ano que non se gaste volve para o remanente do exercicio próximo, pero de principio fai falta eso, fai falta 1.100.000 euros de previsión, porque non recaudamos a fecha, a data de hoxe, 400.000 euros, non chegamos. E iso pois nos dá xustamente o que estamos falando. Isto é o que hai. Decía, e remato, acórdanse cando eu decía que a basura non quedaba máis remedio que subila, pois era isto. E veremos, a ver, señora Bouzós, decía vostede outro día que o servicio era moi caro e que non podía costar eso. Pregunten a outros concellos canto lle cobran por recoller o lixo. De todas formas, repito, vai a sacarse a licitación este servicio, van a concurrir todas as empresas en igualdade de condicións. Si conoce algunha que desde logo nos recolle 75 km cuadrados durante todo o ano do lixo e nos fai a limpieza diaria, nos xestiona o punto limpio por bastante menos deste 1.400.000, pois ben vido sexa. Pero me temo que non vamos a ter esa sorte ou esa desgracia, porque normalmente quen ven moi barato ao final sale moi caro. Grazas. Señor Araúxo, ten a palabra. Gracias, bo día a todos e a todas. Ben, eu creo que
que o alcalde é moi optimista con eses cálculos, non? A ver como queda todo isto, porque o que se podía calcular hai uns meses, todo eso e noutras cousas saltou polo aire, tal como están subindo os combustibles, etcétera, etcétera. Claro, esos cálculos probablemente queden moi cortos, é dicir, eu auguro unha nova suba considerable e non a tardar moito. Dito isto, ao mellor, se estiveramos falando dunha remunicipalización do servicio, cousa que non se quixo facer ese estudo, pois ao mellor igual estábamos falando de outras cifras, non? Probablemente, eu non o sei. Eu quero pensar que estaríamos falando dunhas cifras máis baixas. Igual que se o punto limpo estivera separado da recollida ordinaria do lixo, porque o punto limpo ao final vai ser un apéndice da recollida ordinaria que non nos vai solventar ou non nos vai servir para o que realmente está pensado, que é para sacar precisamente toneladas de lixo do circuito Sogama. Entón, esa é a clave. Eu díxeno no pleno onde se debateu isto e sigo mantendo, non? Ben, pois aí está o asunto. Vostedes decidiron camiñar por esa vía, pois moi ben, sigan. Nós, dende logo, non vamos a acompañarlos nese tránsito un pouco temerario, vamos a decirlo así, non? Porque xa lle digo, isto, tal como van as cousas, non vai quedar outra, ou non lles vai quedar outra, que en breve subir a taxa do lixo, porque, bueno, a lei tamén o di, os servicios teñen que financiarse coas taxas, verdad? Ben, e por eso lle decía eu que son os cálculos moi optimistas. Esperaremos a ver cantas empresas se presentan e con que cifras, porque eso sí que vai ser a clave. A ver cantas empresas se presentan e con que números. Entón, nesa altura volveremos a falar de todo isto. Gracias. Moi ben. Mire, moitas veces hai que ser optimista, porque para pesimista xa está vostede, que se vai a caer o mundo, non? Eu só digo un par de cousas. Eu non é cuestión de ser optimista nin pesimista, é cuestión de analizar a realidade. As empresas que se presenten se van a presentar, usted tranquilo. O que sí ten que facer o goberno, sin lugar a duda, é gobernar. E ten que ter acción de goberno. Entonces, a nosa obriga é sacar un servicio, recoller o lixo, xestionar o punto limpio e limpieza diaria. Creo que dos últimos 10 anos o servicio mellorou exponencialmente. Creo de contenedores con alambres e sin rodas e sin tapas colocados por os concellos a ter un servicio dos mellores servicios que hai dos concellos limítrofes con moita diferencia. Dígame, concellos que funcionan. Funciona mellor Bayona? Vaya Bayona. Funciona mellor Nigrán? Funciona mellor Mos? Vaya a mirar e compare a ver que concello ten o servicio que temos nós e que temos a recollida do lixo. Mire, eso está moi ben. Vostede dice, a lei dice, bueno, o que di a lei, o que di a vostede non lle importa. Porque se importara e se tovera claro que hai que cumplila, non votaría en contra da taxa da basura, porque a lei europea e todas as demais que teñen que aplicar ese mismo criterio dicen que a taxa da basura ten que cubrir o servicio 100%. Vale? Si eso o aplicamos, nós tendríamos que subir a taxa do lixo de 95 a 130 para que nos dera. E, sin embargo, non o fixemos. E, ainda así, que non o fixemos, vostede votou en contra. Imagínate, incumpliu a lei, porque verdadeiramente hai unha imposición imperativa por parte de Europa e dos Estados miembros onde dice que o servicio ten que cubrirse, cousa que, cando é para votar, ni Dios lle fai caso, non? Segundo, dice vostede remunicipalización. Imagínese, vamos a ver, remunicipalización, para que se entenda a xente, para que o sepa, é que a xestión toda da recollida do lixo ten que facelo ao Concello con medios propios. Vale? Hasta aí chegamos. Bien. Para collernos agora mesmo, a ver, cando este volva a gobernar, a ver se o fai. Para que vostede ten capacidade económica este Concello, ou é capaz de decirme vostede como faría
para dotar de medios técnicos e humanos esa remunicipalización? Ten remanente, ten cartos? Sabe cantos camións tendría que comprar vostede para recoller o lixo? Tendría que comprar como mínimo 2, e un pequeno para voluminosos, e tendría que contratar a 13 ou 14 personas, e tendría que comprar unha barredora e unha decapadora. Sabe canto é iso en inversión? Dígame cantos concellos están índose á remunicipalización. Santiago, verdad? Pontevedra. Digo concellos a propósito, non é casualidade. Todos esos concellos que teñen unhas políticas de municipalización, cando gobernan, ao final o que fan é externalizar os servicios, entre outras cousas porque non teñen capacidade económica para dotar o servicio de medios técnicos e humanos, entre outras cousas. Uniformidade, formación, prevención de riesgos, contratación de personal, cubrir as baixas, as vacacións, compra de 2 ou 3 ou 4 camións, barredoras, decapadoras, unha nave industrial onde guardar todo o material, vestuarios, etc. Faría falta que o Concello tuvera como mínimo, mellor, 4 ou 5 millóns de euros para arrancar cunha municipalización. Despois cubrir as baixas, despois cando se estropea o camión a ver onde trae vostede outra. Cousa que hai un término, verdad, moi sonado e moi repetido, que é economía de escalas, un principio economista. E iso é o que se aplica moitas veces en isto, economía de escalas. Por lo tanto, todo iso de remunicipalizar e todo está moi ben, pero é unha quimera. E, desde logo, non queda máis remedio que facer o que estamos facendo. E o que hai que facer é ter claro unha cousa. Os servicios, por desgracia, por suerte, hai que pagalos. Porque, ao final, a administración o único que fai é cobrar uns impuestos e unhas tasas para dar un servicio. Europa nos dice claramente, ademais, que debemos recaudar o mismo que nos costa o servicio para que eso non teña un déficit da propia administración e non merme os de outros servicios como pode ser a axuda a domicilio, como pode ser parques e xardíns, como poden ser outros tantos. E isto é o que hai. E a min, desde logo, non me fai gracia que a recollida do lixo que nos coste a Gondomar 2 millóns de euros. Non me fai gracia, pero desde logo teño que ter a capacidade suficiente como goberno para darlle unha resposta á cidadanía. Primeiro, para recoller o lixo, para darlle un servicio óptimo e despois que sea o máis barato posible, pero hasta tal punto que non sea deficitario. E facer a recaudación, que tamén é unha parte importante, que sea considerable e axustada un pouco ás necesidades da veciñanza, pois para cubrir este servicio. E en ese axuste estamos, mire. E despois o que veña por aí, se hai guerra, se sube, se baixa, esa é a vida mesma. Nós vimos de resolver, entre outras cousas, un servicio como é o da auga e como é o saneamiento, que o traeremos ao próximo pleno para adxudicar, e tamén todo era unha debacle, e, sin embargo, aí estamos, con unha empresa presumiblemente solvente e con un servicio que vai a funcionar moi ben, entre outras cousas, que vai a facer unha inversión en Gondomar en saneamiento nos primeiros 2 anos de casi 2 millóns de euros. Pois, bueno, isto é o que temos que facer, señor Araúxo, gobernar e traballar. E o lixo, por desgracia, pois mire, nós, que quere que lle diga, eu para o próximo pleno vamos a traer unha moción que vamos a presentar posiblemente en todos os concellos de Galicia para que Sogama, por exemplo, non nos cobre os 600.000 euros que nos cobra. Por que? Porque pagarlle 600.000 euros a Sogama, cando Sogama, o modelo que ten é un modelo arcaico, é un modelo que queima en vez de reciclar, que non ten plantas, anunciou 13 e só fixo 3, que está sancionado por Europa, que non lle importa para nada o rural, nin lle importa a xestión de residuos. Miro para vostede, pero falo para outra. Entonces, é verdad que, dende logo, conforme moitas veces se financian con millóns outras políticas, tamén podían coller e financiar os concellos, polo menos do rural, que tamén a xente cree que porque vivimos do rural é máis barato, e cando viven das cidades que é máis levadeiro da basura, e é todo o contrario. Recoller das cidades é moito máis barato
e recoller a basura do rural é moito máis complicado porque son moitos kilómetros, etc. Pero bueno, como temos esa idea de que podemos tirar ou reciclar de outra maneira porque temos campo, pero sale moi caro. Bueno, é unha pena. Esperaremos que dos 900.000 euros estos que levamos de remanente non sexamos quen de gastalos todos e que nos quede algo para outras cousas. E vamos a ver como funciona a recaudación e a ver quen paga, quen non paga e todas esas cousas, e hai que ir andando, pero o que sí está claro que este servicio hai que darlle continuidade, temos que tirar e non queda outra. O remanente van a velo ustedes, día a día se vai a pagar daqui, pero agora mesmo non é que se vai a gastar, quero dicir. Ahora mesmo, para Sogama temos para enero, para febreiro, para marzo e tamén para o lixo. O que pasa que, para poder sacar a licitación o servicio, a intervención municipal dice: eu non podo facer un informe favorable aos pliegos se non me garantizas que teis en caixa tantos cartos. E despois os gastarás ou non, pero de principio tens que telos aí. E iso é o que estamos facendo, metendo os cartos necesarios da caixa para que intervención informe favorable podamos sacar os pliegos por o novo servicio en funcionamiento e despois veremos se os gastamos ou non os gastamos, se nos sobran, non nos sobran, canto recaudamos, etcétera, etcétera. Vale. Isto é o que temos. Sí. Creo que tiñan, non sei se 2 minutos ou... Ten a palabra. Nada, eu brevísimamente, a ver, eu respecto da remunicipalización, o que votamos de menos, porque claro, eu non sei como lles vai os... Eu non teño cálculos sobre, nin sei facelo, pero o mellor ese estudio que nos demandamos sobre a remunicipalización cando se optou pola vía exclusiva de privatizar, pois o mellor aí igual tiñamos todos esos datos ou non que vostede acaba de dar. Non se fixo, non sabemos por qué. Bien, polo tanto, nós non votamos que non porque non. Votamos que non, entre outras cousas, porque faltaban elementos de valor para valorar esa posible remunicipalización. Que hai que facer un desembolso inicial elevado? Probablemente sí, pero mellor a longo prazo ou a medio prazo, eso amortízase perfectamente. Alguén ten que empezar por isto, Alguén ten que empezar. E a pregunta é economía de escala. Moi ben, temos unha mancomunidade do Valmiñor, para que? De adorno. As deputacións, para que? Tamén deberían de ver estas cousas, non? Claro. Entón, se a administración traballa como debería, evidentemente, claro que habería forro. Eu estou convencido. Pero, xa digo, faltou ese informe. Entón, eu, como non teño esas cifras, nin teño posibilidade, nin elementos para calculalas, pois, claro, como vou a votar a favor, non? Era o que quería decir. Ahora, que os cidadáns temos que pagar os servicios coas tasas, por suposto. Que temos que pagar impostos, por suposto. E que o Estado e as administracións teñen que ser quen de repartilos correctamente e empregalos correctamente, aínda moito máis por suposto. E aí xa habería moito que falar. Bueno, en fin, era o que quería decir, que nós votamos de menos ese estudo sobre unha posible remunicipalización que non se fixo. Gracias. Sí, esperen. Mire, o estudio ese de remunicipalización, que non creo que varíe moito, porque ao final é un incremento simplemente da evolución dos custes, se fixo do 2016, cando vostede era o concelleiro de Medio Ambiente e Urbanismo comigo, do goberno, e non deu un resultado positivo. Si do 17 o estudio non daba, hoxendía o estudio do 17, o estudio do 17 o que hai que aplicarlle o incremento da vida. É dicir, pero sei eu, a ver, se vostede ten un estudio e daquela lle dicen que en salarios esto, en camións, en carburantes, en esto, tal, los gastos son X, e despois o que recauda é o outro, e agora mesmo aplique eso, cambie a tasa, e donde... O estudo foi feito coa tasa
Claro, pero canto subiu a vida desde o 16? Canto subiu o carburante? Claro, subiu un 70, pero aplíquelle agora o que subiu a vida. Bueno, calcule, non dá. E canto, por un exemplo. Bueno, é que dá igual, non vamos a falar porque solo por un exemplo alquilar unha nave industrial para guardar os camións e todo eso que nos fai falta, poñalle vostedes todos os meses 3.000 euros. E despois paga a luz e despois compra os camións todos para a basura e compre 4 ou 5 camións, pois cada un, non sei canto constará un camión desos grandes, pero a mellor, eu que sei, $500.000 de euros. Pois poña aí, entonces cando empeza a calcular fan falta 5 millóns de euros. Entonces, cando vai ao Concello digo, é onde temos os 5 millóns de euros? Que non dá, que non é... E despois, mire, falando da mancomunidade, vaya por diante, que eu sempre o dixen, eu a miña proposta que lle fixen aos alcaldes sempre foi de mancomunar o servicio do lixo. Dixenllo a Baiona, daquel momento non tiña maioría absoluta e non podía xestionar todo verdadeiramente, excusas deles, como non dependía deles solo, de sacalo a licitación, non falo de municipalizar, Baiona non tiña o apoio suficiente, non en este, e ni Gran non lle interesaba, e en esta ocasión, pois tampouco. Entonces, eu creo que o servicio do lixo podía estar perfectamente mancomunado entre os 3 concellos, que ademais, eu digo, porque cuadraba perfectamente, porque Baiona acaba de sacalo ahora a licitación. Esa é a economía de escala. Baiona anda con esa liorta que de municipalización vai pasalo a externalización, só ten prácticamente, e nos, pero bueno, oye, eu tampouco podo, iso é unha decisión de 3. E a Diputación, pois bueno, tamén o podía facer. Hai diputacións como Orense, gestiona toda a Diputación. Non pasa nada, pero como non é así, pois non nos queda outra. Señor Rodríguez, marque aí. Vale. Buenos días. Incorpórase a interventora para que o teñan en consideración. Benvida ao primeiro pleno. Sí. Nada, eu, a ver, dixo varias cousas vostede, agora résteme ese pouco de tempo que me acaba de comer, por favor. A remunicipalización, non... Vostede a pinta dunha forma, pero é que, a ver, as cousas se poden contar de moitas maneiras. Unha remunicipalización non é que de repente o Concello contrate funcionarios, é que cree unha empresa pública. Unha empresa pública que logo será a que xestione o servicio, igual que fai unha empresa privada, pero con unha xestión pública, co cal nos aforramos o beneficio empresarial, nos aforramos impostos, IBES e demais, co cal, ao final, pois hai unha reducción de custos por outro lado. Vostede é que só pinta o que vostede quere, porque vostede non cree nos servicios prestados. Non, bueno, eu estou falando de min. Vostede vai a preguntarlle á señora alcaldesa de outro sitio, o alcalde donde queira. Vostede pregunte tamén os seus, se quere, pero incluso hai algún seu que fixo algo moi interesante fai un par de anos, pero da igual. Entón, foi unha iniciativa auspiciada polo BNG daquela no cogoberno, pero bueno, en todo caso. O que íbamos, vostede pinta como quere, porque vostede non cree na prestación de servizos que non sexa privatizada. Bueno, vale, entón, é vostede, negas a contemplar esa posibilidade. Pero por encima, logo, aproba unha ordenanza, e por certo, a estrutura de custos aprobaron a vostedes. Eu tampouco aprobei porque xa lle puxen alegacións precisamente porque non o compartía. Por tanto, pero que vostede dice que a estrutura de custos dice eso. Dice, a estrutura de custos é aprobado por vostede. Eu non estaba de acordo con el. Por outro lado, por pleno da corporación municipal, sí, pero que ostenta a maioría que sí, pero que é unha estrutura de custes que presenta vostede para o seu proxecto para a recollida do lixo, non o meu, por tanto non me faga cómplice, non me faga cómplice. Oi, non me fale dos informes que estamos nun punto no que os informes tamén dicen cousas, vostede só colle dos informes o que quer. Favorables. Vale, dice que ten unha necesidade de financiamento con
concello de 1.100.000 euros. Bueno, vostede saberá. En todo caso, e ademais vostedes negouse a introducir na ordenanza do lixo precisamente medidas para fomentar a separación, a reutilización e a reciclase, co cal que serían as medidas que evitarían pagar máis a Sogama. Eu non estou defendendo a Sogama, ollo, creo que a Xunta debería prestar ese servicio de forma gratuita aos concellos que bastante teñen, pero se quixéramos reducir, a fórmula é levar menos lixo aos contedores que van a Sogama, e iso se incentiva desde unha ordenanza que vostede non quiso modificar nese sentido. O único que puso foi por uso do punto limpo, e estamos vendo iso non é verdad. Vendo digo para os usuarios, para as empresas que si teñen un xestor autorizado, é dicir, pagar a unha empresa para que lle faga iso, e vostede por encima, pois eso, non pretende que se reduza, por tanto, vostede nos está abocando ao que vostede quere, pero isto non significa que sexa a única verdade, é a verdade que o goberno de Paco Ferreira quere para Gondomar, e nada máis. Non nos faga cómplices os demais, nin busque comparacións con outros concellos, que me dá igual que xa yo teño dito, e non teño ninguna medo en volver a decilo, mal de moitos xa se sabe como remata o refrán, e punto. Vostede, se quixera, faría un orzamento para adecuar as contas ao ano no que estamos e non teríamos que estar debatendo seguramente estas cousas, pero non quere, e non quere vostede, non é que non queira a intervención ou que non queiran os demais concelleros desta corporación, é vostede que leva 10 anos no goberno, casi 11, sin presentar un propio orzamento, e así nos vai, señor alcalde. Nos vai moi ben. Este concello está totalmente saneado, cerra todos os anos con superávit, con remanente de crédito, con inversións, lles guste ou non lles guste. É un concello saneado, é un concello ao día, con presupuestos ou sin presupuestos, chámalle como queiras, e non hai por onde collelo, con inversións, con gestión de subvencións, co cambio máis ostensible da historia deste concello, e non lle dé máis voltas, cos servicios mellor, co punto limpio, ca basura, co que queira, limpieza, parques e jardíns, que non se vistan que non van, e ademais lle vou decir, e vai a seguir así, e traeremos cando coincidamos, e cando queiramos traer o presupuesto e aprobarán vostedes, e temos un polígono en marcha, e un pexón, etc. É cuestión de tempo, hai que resignarse, aquí se traballa. E mire, cando vostede fala do reciclaxe deste concello, eu podía estar 2 horas tranquilamente ou máis. Sabémolo. Claro, eu son un alcalde que falo diante dun micro e para os veciños de Gondomar, non me escondo. Esa é a diferencia. Eu falo para os veciños de Gondomar as horas que faga falta, e sométome ás preguntas que queiran facerme. Poden preguntarme do que queiran neste concello, o que queira, pregunten vostedes o que queira, fagan as preguntas do pleno se queren. Eu dedico, eu hoxe hasta as 12 da noite doulle tempo aí, ou se quere pasamos hasta as 12, máis non se pode, non teño apuro, pedimos unhas pics e ustedes sigan preguntando todo o que queiran, non teño ningún problema de comparecer 18 horas. E mire, cando falamos do tema do reciclaxe e todo eso, podía estar falando moito. Eu, o concelleiro de Medio Ambiente, podía estar falando máis, porque ten máis datos que a min. O que se leva feito neste concello, desde ese punto de vista, non ten parangón. Nos temos a xestión do punto limpio, por moito que vostedes digan, é impecable, mellorando cada día. Temos máis de 1000 composteiros individuales para reciclar dos domicilios, máis de 1000, é un sume sigue. Temos mini puntos limpios esparcidos por todo o concello. Temos puntos móviles por as parroquias, e agora ven outro. Temos pequenos camións para dar servicio. Temos todas as políticas que hai que ter. Non perdemos unha subvención. Cando digo non perdemos, hai que currala, Hai algunha que evidentemente non la conceden porque non somos... Hombre, no, pero, a ver, unha cousa hai que falar con propiedade. Unha cousa é non... Sí. A mí me encanta de vostedes cando eu utilizo unha palabra
que lle dá xogo, enganchanse a ela como nenos pequenos. Como nenos pequenos. Isto, a mí me recorda cando os nenos lle dices unha cousa tal e ríense e enganchanse a ela. Eu digo, calquer cousa que ustedes lle gusta, enganchanse aí como... Eso, mire, iso denota... Sabe o que denota eses xestos? Sabe o que denota? Que non hai argumentos. Entonces se fai, espera as preguntas despois. No, era un fío desto. Que? Pero... Todo eso que acaba de decir, a pregunta é por que cada vez van máis toneladas a Sogama? Porque, vale, digo eu, será porque Gondomar medra? Non. Ah, no. No. Gondomar non medra, o sea, bueno, espere, vamos a falar por partes. Vamos a falar por partes, senón Gondomar non medra. O sea, estamos en 16.100 habitantes, verdad? E non medra. O sea, non medramos dos últimos anos máis de 1.000 habitantes. Igual. O sea, 1.000 habitantes non tiran basura. Sí. As toneladas de Sogama non aumentan, non. Eso é un error. Gondomar aumenta. Gondomar é un dos concellos que máis medra en población. E os datos están aí. Están aí para mirar. E poden mirar os índices. Non cadran, non. O que non cadran é que hai que estar. Pero bueno, xa miro que vostedes non están moito pro labor para que lle den eu así estos datos todos que non lles vale. Estamos aburridos. Pois aburrolle. Ai, pois mire, se lle aburro, oiche. Mire, señora Rodríguez, imagínate, eu a verdad que compadezco, se lle aburro a estas alturas ter que aguantarme aínda 3 legislaturas máis, non lle queda nada. Non se preocupe, que eu marcho. Non lle queda nada. Non, marcharedes, estou seguro que marcharedes todos e quedarei eu gobernando Gondomar aínda, xa veredes. Tempo. Bueno, vamos a votar, entonces. Votos a prol da modificación de crédito. Abstencións. Vale, queda aprobado este punto. Bien, 55 minutos, vamos en tempo. Punto número 2. Este xa vai máis rápido porque xa non... punto 3. Expediente número 893 do 26, modificación orzamentaria número 426, transferencia de crédito de distinta área de gasto que non afectan as altas e baixas de crédito de gasto de persoal. Vale? Punto 2, deixame aquí. Proposta da alcaldía. Que xa o falamos da comisión, vale? Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito 426 coa modalidade de transferencia de crédito entre partidas de distinto área de gasto que non afectan a altas e baixas entre créditos de personal de acordo ao seguinte detalle. Bien, aí xo decía, aprobación municipal anualidades 26 para a reforma do mercado de abastos, para complementar unha subvención que xa se conseguiu, por certo, vamos a reformar a Praza de Abastos, hai 2 subvencións en xogo, para isto levamos 20.581,93, e para cubrir unha pequena parte da esa subvención, que a subvención é moito máis ampla, estamos falando de 250.000 euros, máis ou menos. Estudos e traballos técnicos. Vale, aquí levamos 104.000 euros para pagar todos os proxectos, etcétera, para poder optar a subvencións, etcétera. Fondo de compensación ambiental do 26 para adquirir un vehículo con distintivo ambiental cero, emisión e eco destinado a funcións de recollida de residuos, un coche.
vamos a optar unha subvención e nos fan falta 7.985 euros para cubrir, porque a subvención normalmente non son o 100%. Programa Galicia Refuxio Climático, tamén 9.000 euros que levamos para cubrir tamén esa parte. Outras inversións en reposición de infraestructuras, bens e de uso xeral, levamos 100.000 euros, vale? Para bacheo, esas cousas. Instalación solar fotovoltaica, levamos aquí 45.000 euros, casi 46, para cubrir ese tanto por cen de un proxecto moi ambicioso que tamén estamos traballando en él a través dunha subvención para a instalación de fotovoltaicas, etc., e abastecer todo prácticamente os edificios municipais a un coste moi bo. Actividades culturales e deportivas, aquí levamos 105.000 euros para actividades deportivas e isto suma todo en total 393.089,97 euros. Para que ven, máis detallado non se pode traer. 20.000 por un lado, 100, 7, 9, 10, 100, 45, e isto é os que nos fai falta. E isto, como decía, son gastos entre partidas, é dicir, sale dun lado, pasa para outro. Entende? Vale. Pois o punto número 2 é expoñer este expediente ao público mediante o anuncio do boletín oficial da provincia por 15 días e se non hai alegacións, pois se aproba. E se as hai, pois tendrán que vir a pleno para resolvelas. Nada máis. Intervencións? Espere. Algúnha máis? Unha aclaración. Araúxo, Rodríguez e Paula. Bueno, pois entonces vamos a empezar por Araúxo para aclaración. Espere. Si nesta subvención de refugio climático que actuacións se van facer? Nada máis. Contestaslle ti, Brais. Bueno, non che dou tempo, solo pulsa. Bueno, non habría por que contestarlle, tamén é verdad. Porque esa é unha pregunta. Bueno, é unha aclaración. Unha aclaración. Eu sei en que consiste ese programa. Vamos ya a aclarar, pero... Onde se van meter esos... Vamos ya a aclarar, porque non somos así de generosos. Da gusto. Hai días que está... A verdad... Que se sale, señor. O 1 de abril. Sí. Vai de refráns, ou se vai de refráns, vai de refráns. Ter cuidado co que dixen antes, que as palabras fáciles, as frases feitas, que quedades moi mal. Quedades mal. Espera, dá. Pulsa. Dalle. Brevemente, Brais, tampouco estendar moito que ten acceso ao expediente. Sí, deso é a liña de subvencións de refugio climático. O ano pasado foi a primeira que presentamos e tamén non chegamos á puntuación, e este ano, dentro da submedida C, presentamos un proxecto de recuperación e restauración ambiental do río Miñor, o seu paso pola trama urbana de Gondomar. Gracias. Moi ben. Bueno, entonces ahora damos ya a palabra. Vamos a dar a Paula, que non falou nada hoxe a señora Rodríguez. E máis o que fala último sempre é cando martilla máis. Aí. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Estaba moi refraneira hoxe. 1 de abril. Sí. Sobre esta propuesta que trae aquí el Gobierno, se echa un poco en falta que no venga una partida de saneamiento, y lo que sí también me gustaría saber si en los otras inversiones en reposición de infraestructuras y bens xeral, si ahí también entra, aparte del bacheo, la limpieza de los caminos, el desbroce,
y que tan necesario es ahora mismo por todo Gondomar. Quería saber si ahí también se va a incorporar y a recoger esa partida. Y después, por ejemplo, para los estudios y trabajos técnicos, esto viene siendo para desarrollos de proyectos de futuro para poder seguir pidiendo subvenciones, o es para algo en concreto de proyectos que ya hay y que no tengamos conocimiento y se nos los puede avanzar. Y después, por ejemplo, también para actividades culturales y deportivas ponen ustedes de 105.118,70 y queríamos saber qué engloba esta partida en las actividades tanto culturales como deportivas, si puede desglosar algo en lo que va a ser invertido. Es un poco, son preguntas a lo mejor para usted, pero nos gustaría si nos pudiese dar un poco más de desarrollo de información en estos conceptos. Gracias, alcalde. Gracias. Bueno, vou empezar por o que empezou vostede. Si leva algunha partida para saneamiento en esta. Aquí o máximo son 393.000 euros. Isto todo daría para facer prácticamente nada en saneamiento. 300.000 euros. Prácticamente nada. Por lo tanto, ademais, é obvio que non hai 100.000 euros xa pon. Saneamiento vai 7 proxectos co novo 7, creo que recordar, co novo servicio de auga e saneamiento, e despois algún que outro do plan máis provincia, que sempre metemos un, e todo destinamos unha parte. E nada máis. Aquí non vai eso, evidentemente. Claro, se zafáramos co da basura, os 900.000 euros esos, claro que nos daban. Eu ainda espero a ver se somos capaces de chegar a forrar algo aí, pero bueno, hai que esperar. No. Proxectos e estudios. Hai proxectos, algúns que se están redactando e hai que pagalos, outros se van a redactar, é de todo un pouco, pero isto é unha previsión do gasto. Os proxectos, evidentemente, hai algúns que podemos metelos do máis provincia, que son financiados tamén, en todo caso, pero outros non. Entonces hai que ter sempre proxectos para poder optar a subvencións, e 100.000 euros prácticamente xa non é nada, porque os proxectos, os nada que faz, estamos falando de casi 15.000 euros. Entonces, ahora mismo non sei exactamente, pero son o que calculamos para afrontar pois o que está por facer e as facturas que poida haber pendientes, esos 100.000 euros. E o tema de desbroces tampouco obviamente vai aquí. Nunca foi aquí o desbroce. O desbroce sempre se fixo con recursos propios e con empresas externas, compaginando. E vamos a seguir facendo o mismo, con recursos propios e con empresas externas que faremos. E non sei se contestei. Ten os datos da Diputación. Entón, aí vou dar unha pista. Actividades, lo de actividades. Isto, evidentemente, 105.000 euros é para cubrir. Porque, claro, cultura e deportes. En deportes, non sei se sabrá vostede que, claro, a Concejalía de Deportes é moi cuca, porque, digamos que a partida non é para actividades deportivas. Arreglas o pabellón e che cargan as obras a deportes. Fas un proxecto para deportes, ou hai calquera avería ou calquer cousa, é dicir, non é a Concejalía de Deporte, é así, é así, e en cultura tamén, claro, é así. Xa nos gustaría a nós que non fora así, que se cargara, pero ti agora faz un proxecto para facer calquer cousa de deportes e vai a partida esta de deportes, o cual despois, cando queiras comprar medallas ou facer un evento deportivo, non teis un duro. É máis, deportes, pasa eso, cultura, está vinculada con igualdad, con outras cousas e tal. Entonces, hai moitas cousas por aí, claro. Con igualdad, non, perdón, con xuventude, hombre.
sí, con xuventude e tal. Entonces, o tema de cultura e o tema de deportes, pásanos eso, que cada vez que hai obras ou que, é dicir, se fai unha obra do auditorio porque se estropeou o aire acondicionado e vai a partida de cultura. E é o que, ao final, algo que temos que mirar, porque a mí non me parece normal. O normal é que fora infraestructuras ou que fora, porque senón ao final nunca podes ter unha previsión, porque en calquer momento tens que facer unha inversión do auditorio como ahora, que hai que arreglar o aire acondicionado, non sei que, non sei cuánto, esa se leva a mellor 20 ou 30.000 euros, te quedas pelada. E xa non é... Entonces, con isto, pois é para cubrir mínimamente, bueno, despois sempre, claro, aí entran as rondallas, as alfombras, eu que sei, carnavales, o alumbrado de Nadal, bueno, todo eso. É verdad que é bastante ben pouco que eu non sei se chegará, pero bueno, son os cálculos máis menos que fixo a interventora así para salir do paso a corto plazo, porque claro, é o que temos. Despois non quita que podremos traer algunha modificación máis, como todos os anos, se procede. Rodríguez. Primeiro, quería facer unha cuestión de orden. Sí, espera, pero deixa que che dou a palabra, senón non sale. Vale, a cuestión de orde que queda fora do que é a intervención. Cando pedimos algunha aclaración a isto que ven agora ou a punto anterior, sempre hai algunha voz, ou se varias, que nos dice, bueno, eso son preguntas, no, eso forma parte da información que nos deberían dar, porque se dice que cando se vai unha modificación debería indicarse o carácter específico e determinado do gasto, co cal nos temos dereito a saber, non, pon unha generalidade que non sabemos moi ben a veces para que, eu non fixe ninguna pregunta eu, pero falo en xeral cando se fai. E non é certo que este no expediente da modificación non ven que os expedientes desas gastos que se orzamentan, co cal é certo que non temos esa información. Pero eu tamén fago unha aclaración. Cando nós non podemos detallar todo o gasto, porque cando levamos 100.000 euros para proxectos, unha vez que este aprobado o gasto, o crédito e o teñamos, pois entonces gastámolo. Pero agora eu teño en mente, pois a mellor facer o proxecto de unha vivenda social e non teño os cartos, e teño o proxecto de non sei que. Entonces, unha vez que teñas os cartos, empezas a gastalo. Entonces, por onde vamos a gastalos é que moitas veces é que non nos sabemos, nin nós, porque sale outra subvención a mellor máis interesante, non sei. Entonces, podes facelo co gasto que este generado, pero co que, por exemplo, cultura, pois ahora mismo sabemos que non nos vai a chegar. Bueno, cultura ao final sempre xa o que é o Nadal xa casi o metes do ano que ven, porque as facturas tal, pero non podes detallar tanto. Ademais estamos falando tamén de cantidades moi baixas. E ademais que esa cantidade para que cabre cos 393.089, está clarísimo. As outras partidas se sabe que son e estas simplemente para que nos dea a cantidade. Eso teño clarísimo. Non se pode levar máis, porque non temos. Podíamos tirar de remanente, pero non quixemos. Non quixemos tirar de remanente. Non se preocupe que lle dou outro tempo. Volvo a pedir. Ben, bueno, pois esta nova proposta sí que é un claro exemplo de que teríamos que ter un orzamento aceitado, porque isto fai anos que o Concello de Gondomar xa non ten estes préstamos pendentes, nin os xuros, e, por tanto, eso estaría perfectamente encadrado dentro das contas xerais e non faría falta facer esta modificación. Está claro. Non faría falta ninguna. Sí, claro, dá xogo para que vostede siga xogando, que quere que non ter unhas contas que lle poñan o marco, a medida, o que ten e o que pode facer e o que non, está claro, pero bueno, eso teño dito aquí moitas veces. Vostede está encantado de non aprobar orzamentos. Tamén é mérito noso amortizar este crédito. Non, pero será, da igual, faltaría que despois de 10 anos non estuve. 12 non. 10 no 14, leva amortizado o préstamo xa anterior do 2012. Bueno, non me quite tempo, porfa. Entón, resulta que vostede fai hoxe aquí, fixo un exercicio de decir que é un concello saneado e non sei que. Ollo, que teña remanente de tesourería non significa que sea un concello saneado. As contas din que non hai estabilidade financiera, que hai unha necesidade de financiamento de 1.100.000 euros. Por tanto, as cousas non están ben. E resulta que cando lle queda remanente, o ano seguinte non ten máis remedio que facer
modificacións orzamentarias para pagar gasto corrente. Co cal, pois, que me ven a dicir vostede? Porque se me dixera que precisamente trae agora un investimento de ese 1.200.000 euros para saneamento, para outro tipo de servicios básicos que este Concello necesita e que non se lle está a dar, e todo eso que contou antes, pois falaba de grandes cousas que a vostedes lle gustan, máis os servicios básicos siguen sin estar garantidos no Concello de Gondomar. Por tanto, claro, vostede ven aquí a presumir do que vostede queira, pero os servicios básicos no Concello non están garantidos. Non, o remanente non significa que vostede xestione ben, simplemente significa que non ten as contas aceitadas o ano no que estamos. E é certo que vostede no pleno anterior aprobou, todos aprobamos por unanimidade, unha moción que presentou o BNG no que decía que parte ou gran parte ou unha boa parte dos remanentes de tesourería, igual que do Plan máis provincia, deberían ir a saneamento, por exemplo, e non o fix, e non está a facer. E, por certo, vostede ademais dice que fai grandes cousas, mas vive, digamos que de rentas, é dicir, das subvencións ou de os programas da Deputación, da Xunta e non sei que. Outra cousa é que xestione mellor ou peor a adjudicación de axudas por algún lado, mais eso non significa xestionar ben a súa propia casa, que é as súas finanzas. E nada, nada novo baixo o sol, señora. A verdad que me alegra oírlle decir que xestionamos máis ou menos ben. Iso, a ver, as cousas hai que comparalas. Cando Benegachi dice máis ou menos ben, iso é nota. Iso é matrícula de honor, porque a tendencia é a baixa. Claro que xestionamos ben, eu creo que dedicamos tempo e somos vos en xestión de que todo o que entra de fora son subvencións que gestionamos. Bueno, non ten o seu mérito. Tampouco eu... Bueno, non toca... Espere, eu non lle quero quitar mérito, nin quero tampouco entrar do rollo de funcionarios, pero eu fago máis de funcionario moitas veces que de alcalde, con iso digolle todo. Porque todo isto, e podo dicirlle que Brais é máis funcionario que político. Fíjese. Valle do sueldo, claro, pero cando facemos o que temos que facer, valle do sueldo, cando non o facemos, non. Sabemos do que falamos. A verdad que esas cousas se notan e gestionamos. É verdad que Gondomar non é un concello rico, non é ni gran, evidentemente, non é Tui, non é, Gondomar será un concello moi bo dentro de 5 ou 6 anos, cando este o polígono industrial da pasase consolidado. Hasta entonces, pois non hai ingresos. Aquí que entra? A basura, que non dá para pagar a basura. A tasa de agua, que non dá para pagar o servicio da tasa de agua. A ocupación de vía pública, que non dá para nada. Non cobramos por nada. As tasas, o icio, todo moi baixo. Chegamos nós o 2016, está aí Araúxo, e collemos as ordenanzas todas, cantas había, baixámolas. E bonificámolas, todas. O 28 de diciembre, creo que era o día dos Santos Inocentes, por iso son días grandes, e hasta as 3:30 da mañá, e baixámolas todas. Sin embargo, non subimos ningún impuesto, o único que se subiu en 11 anos aquí é a tasa da basura, e a tasa da basura, estarán de acordo comigo que non se podía soster recoller a basura por 16 euros en un determinado servicio. Bueno, pouco a pouco vamos tirando, pero sí que é certo que Gondomar é un concello moi grande e que non ten o Porto do Molle, claro, por exemplo. Bueno, como veredes, isto son 300 e pico mil euros para 4 cousas e que van a dar moita rentabilidade, porque normalmente é para cubrir subvencións, etc. O de saneamento, señora Rodríguez, pois claro, pero a ver, Pérase do caso meu. Vostede cree que estou contento eu por levar 1.100.000 euros para a empresa de basura e Sogama? Se me fulminou a interventora o remanente todo cando tiña.
dun plumazo. Non ten interventor, non. Entende? Mira, que me dixo que se poña no seu lugar, se quere me deixa. No, quero decir, é unha maneira de... A ver, é unha maneira de... Cando digo interventor é unha maneira de falar, ela cubre o que ten que cubrir, pero é verdad que cando miras que teis 1.800.000 e xa 1.100.000, xa se che vai para pagar a sogame a basura, pois xa non traemos nada máis. Xa deixamos aí para o que poida pasar. E vamos a gestionar eso e a ver si dá. Pero bueno, pouco a pouco. A ver, vamos avanzando. Votamos? Sí? Venga. Pois veña, votos a favor deste punto. Non pasa a votar a favor? Abstencións? Hai o bloque votando co PP. Bueno, sí, bueno, tamén o PSOE vota co PP algunhas veces, A ver, que o secretario quere un pequeno receso. Non podo dicir para qué, por iso que estamos con megafonía. É que eu non é culpa miña, eu aguanto aquí 12 horas, pero temos un secretario que vamos a ter que facer
Mentes José... Bueno, vamos a ver. O punto número 4. Bos días, reanudamos o plenario. Falta Fátima. Bueno, pero nos empezamos sin ela e se incorpora agora. Ademais, este punto non creo que teña un problema de votación. O punto número 4, o expediente 1597 do 24, aprobación do convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Gondomar para a execución do Plan de Actuación Integrado Valmiñor 15 minutos, cofinanciado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional FEDER 21-27. Como ven a proposta que teñen aí, bueno, eu podo desglosarlle algo así por encima. Isto é un PAI, é unha actuación integral de que se vai a facer do Valmiñor. Os 3 concellos do Valmiñor redactamos un documento que era a Xenda Funcional do Valmiñor, un documento que foi financiado íntegramente pola Diputación de Pontevedra con un contrato menor, con 15.000 euros, e con eso presentámonos a unha línea de subvencións de fondos europeos a través do Goberno de España, donde pedíamos unha inversión de 10 millóns de euros para os 3 concellos do Valmiñor, e donde nos conceden, non nos conceden os 10 millóns, pero sí nos conceden 7 millóns e algo, casi 8, e para os tres concellos, non? Entonces, esta línea de investimento a través dos fondos FEDER veñen subvencionados de un 60%, o digamos que vai a cargo de esa subvención a través destes fondos, e despois o 40% restante para hasta o montante do que estamos falando ten que facerse a través dos concellos, o cual tiña que por o 40% da parte que nos toca a Gondomar, tendríamos que pola nós, Bayona e Nigrán. E aí traballamos tamén dunha línea de colaboración ca Diputación de Pontevedra, de maneira que a Diputación afrontara ese un 20% desos 40% que nos tiñamos que por. Entonces, chegamos a un acordo. Hai que agradecer aí, evidentemente, a implicación do presidente da Diputación, que foi o que lle deu luz verde a isto. Temos que decir tamén que é a primeira vez que se fai en Pontevedra de chegar a un acordo destas características entre a Diputación e o Concello para cofinanciar unha parte dos fondos europeos. E en este sentido, pois bueno, este é o convenio que traemos. O que ven a decir é que a Diputación vai a por o 20% do 40% que nós tendríamos que por. Nós entonces pondremos solo o 40%, perdón, o 20%, que ainda así é unha cantidad. Entonces, a chega municipal total ascende a 481.000 euros, con algo máis, distribuída en 2 anualidades, porque este proxecto, como vedes, é un proxecto desde o 21 ao 27 e ven de maneira bianual. Nos temos que... Bueno, nos optamos con 3... Presentamos varios proxectos, Gondomar presentou varios proxectos a esta liña de subvencións. Son liñas de subvencións moi concretas, tampouco non valen para todo. Ten que ter uns requisitos moi marcados, que agora non vou aquí a desgranar. Entonces hai unhas bases, e quero decir que cada vez que se fan os proxectos temos que facelo acorde ás bases. Si as bases veñen con uns criterios de eficiencia enerxética, protección ambiental, recuperación de espacios, etc., pois hai que facer os proxectos para eso. Non podemos meter unha carretera para que asfalten, porque entonces quedaríamos fora. É moi importante cando se fan os proxectos facelos para coller a máxima puntuación que as bases reflicten. Daí
a importancia de axustarse. Bueno, conseguimos todo eso, nos presentamos varios proxectos, e os proxectos que nos escolleron para Gondomar aprobaron nos 3, son a recuperación da Casa Peralba, todo o que a casa e a contorna, tamén a recuperación da rúa Eduardo Iglesias El Duallen diante de Casa Peralba, para humanizar todo eso e facer unha plataforma única. Por que pedimos eso? Porque Casa Peralba, de principio, a recuperación da casa e do espacio verde, a zona xardinada e demais, si que daba puntos, porque era facer unha biblioteca, potenciar a economía do concello, a cultura, a eficiencia, a recuperación de edificios emblemáticos e tal, pero tamén é certo que vai acompañada de esos proxectos, van acompañados da recuperación tamén do espacio, de espacios peoniles, zonas blandas, verdes, un pouco modelo Ágora da Diputación. De aí que tuéramos que tamén, digamos, endosarlle toda esa parte, porque senón solo Casa Peralba podíamos ter problemas. De feito, hai que meter árbores, facer unhas características da vía moi axustadas. E foi unha cousa ca outra, de maneira que nos deron os dous proxectos. Casa Peralba ten un investimento de 1.650.000 euros e o espacio de recuperación da fora pois ten un investimento de 250.000 euros. Tamén aproveitamos, que é importante, para darlle continuidade á Plaza Paradela, ca Casa Peralba, para recuperar toda esa zona entre o Bar de Lis e Casa Peralba e facer unha plataforma única á mesma altura, tráfico calmado a 10, zona arbórea, iluminación e todo eso, para darlle continuidade. Co tempo habrá que seguir un pouco cara arriba hasta chegar posiblemente a Brilla Brasil, que é onde habría que cerrar a malla. E bueno, é unha maneira de que Casa Peralba e Bar de Lis tamén quede moi comunicada, de maneira que se hai un centro social para maiores, que poidan estar dos xardíns, poidan estar da biblioteca, poidan estar do bar, e vai a estar comunicada digamos, un espacio co outro, incluso con as escaleiras e demais, non? E é importante, e con eso conseguimos pois todo ese tema. E depois metemos outro proxecto que tamén nos lo concederon, que é a recuperación da Plaza de Abastos, 250.000 euros máis ou menos. Pero ese proxecto da Plaza de Abastos non é o proxecto ao uso, como temos outra subvención concedida da Xunta de Galicia ahora mismo, e para mercados, e é unha pequena parte levamos antes do punto anterior para cubrirnos, que vamos a seguir facendo o módulo 2, o hexágono 2, tal como está un, que o vamos a abrir agora, estamos á espera que nos chegue todo de sanidade, por iso está cerrado. E o proxecto vai máis enfocado á eficiencia enerxética e todo eso. Entonces, posiblemente temos que pensar en repor o alumbrado, cortinas de aire das portas, porque nos lo exigen ademais de sanidade, unha serie de cousas. Bueno, eso, en resumen, tamén para que sepan, ao final estamos falando de 2,5 millóns de euros de inversión para Gondomar a través dos fondos europeos, o 60%, 20% a Diputación, e ademais a Diputación se vai a encargar de tramitar todos os expedientes e a adxudicación das obras, incluída a dirección de obra e o plan de seguridade e salud. O proxecto de Casa Peralba estamos redactando agora porque temos un anteproxecto, ese sí que o vamos a pagar nós, por iso tamén de aí ter que levar para proxectos, porque Casa Peralba é un proxecto de casi 50.000 euros. Como non é un contrato menor, porque na dicho fai por 15.000, tuvemos que sacarlo a licitación. De feito está aberta a licitación agora, aberta públicamente para a ver que arquitecto vai a coller eso, non? Pero estamos falando de alrededor de 50.000 euros. Ese sí que o temos que por nós, porque a Diputación acordou de que os proxectos mellor que os puxéramos nós, e despois eles se encargan as obras, dirección de obras, seguridade e salud, que vai a cargo desa financiación. Bueno, e eu, para acabar, eu creo que é unha moi boa nova, é unha moi boa xestión que fixemos os 3 alcaldes do Valmiñor,
Isto era un proxecto xa antigo que xa arrancou co anterior mandato, pero que non colleu corpo, e en esta sí que conseguimos. E o feito de meter a Diputación por medio, pois de principio estaba ben, porque pagounos pequena memoria, pero agora conseguimos, que iso é a novedad, que nos pagaran este 20%, sumado ao plan de infraestructuras, ao plan extra e a aportación que teñen que darlle os concellos, pois eu creo que Gondomar, Baiona e Nigrán destaca por encima de outros concellos, non? E, bueno, estou seguro que para o ano o farán con outra comarca e ese é un pouco o modelo, pero é de pôr en valor isto. E eu tamén quero ter palabras de agradecemento en este sentido para o alcalde de Baiona e diputado, que sei que fixo unha labor aí ardua co presidente e un traballo duro de convencelo para que se implicara nisto e que conseguira ademais arrancarlle este 20% de inversión para os tres concellos, que tamén hai que decir que non obedece a un criterio político, porque hai dous concellos, si pensamos sempre que se fan as cousas pensando en política, a colores, pois en este caso non cuadraría, porque hai dous concellos gobernados por alcaldes socialistas e un por o Partido Popular, o cual denota pois que hai un interés por encima do político e unha aposta firme por o que é o Valmiñor. E eu quero agradecerllo especialmente, quero que así quede recollido, xa lle dixen, a implicación e o traballo que fixo o alcalde de Baiona e diputado Almuiña. Ben, pois nada, xa non fago mención a ningún outro diputado, non por nada, porque aquí somos tres. Moitos dirán que a mellor nos dan isto porque como temos tres diputados da Diputación, pero non. Eu creo que aí, como conocemos, Sito apretou e bueno, está ben. A ver como temos que ter a primeira, isto ten que ir moi rápido, porque temos que ter en marzo do 27 temos que ter executado o 30% da obra, creo, o cual teñen que estar as tres obras empezadas e o 30% executado. É verdad que moitas veces se justifica por acopio de material, tamén nos vale, pero nada, isto o momento que queda o noso proxecto de Casa Peralba, que teñi que redactalo un par de meses, e ao momento que estén, a Diputación vai sacar toda a licitación e pues, podemos estar a mellor setembro, outubro, cas obras iniciadas. E tamén vaya por diante, que non o dixen antes, pero bueno, para que o sepades, que tamén vimos de presentar o proxecto da reforma do Bar de Lis, de todo ese espacio, desa casa que se comprou, dos fondos europeos, perdón, dos fondos estatales, do 2% cultural, que vimos para presentar aí ese proxecto, que é un proxecto moi chulo para a recuperación de todo o que é o bar, para facer un casino, unha zona de ocio. Arriba leva isto unhas salas multiusos, de maneira que se poidan combinar para espacios de formación, coworking, a mellor, para a xente maior. E despois tamén leva unha planta máis a casa, que se lle dá unha altura, unha zona tamén para formación, unha cousa máis solemne, non sei, bueno, podes acceder ao proxecto e miralo, e que é susceptible de algún cambio incluso, pero está presentado do Goberno de España, e a ver se tuveramos sorte. Vai ser difícil, xa digo, conseguir ese 2% cultural, porque o 2% cultural é moi complicado hoxe en día. Antes era moi fácil e hoxe en día é moi complicado porque son moitos concellos, pero bueno, hai que pelearlo. Algúnha cuestión a este punto? Sí, pois venga, Rodríguez, Araúxo e non sei se Paula tamén quere falar algo, non? Vale, pois entonces empezamos mismo por a señora Rodríguez, que foi a que pediu, ten a palabra pedida, sí? E ben, ten a palabra.
Ben, vale, me parece que todo o que contou é casi todo así, e que iba a decir, bueno, que non é que está en contra deste convenio de colaboración, solo que é unha mágoa que ao final, por un lado, o Concello ten que facer unha achega que son alrededor de 485.000 euros, creo, sobre medio millón de euros, bueno, que ao final van sair do plan máis provincia, é dicir, outros 500.000 euros que non van poder ir a, por exemplo, servicios básicos como nos estamos pedindo sempre, mas, ademais, bueno, hai que ter cuidado porque, como advirte a propio informe de intervención, o Concello non está como para moitas flores de ter que aportar máis, que iso, se non sale, porque o propio convenio di que se hai gastos a maiores que non están contemplados nese proxecto inicial, pois temos que pagar o Concello e non hai partida para eso, como falamos antes, non? E logo, por outro lado, digo que hai que ter cuidado con eso, e por outro lado, a mí me parece unha mágoa que había un plan, porque, a ver, o plan está dentro do que é o proxecto Pai Valmiñor 15 minutos, que é un programa que pretende organizar o territorio, leo textualmente, de xeito que os veciños poidan acceder camiñando ou desplazamentos curtos a servicios básicos, comercio, zonas verdes, centros educativos, equipamentos públicos, no conxunto do Valmiñor, como unha cidade, concebida como un todo, non? E unha pena, porque había unha liña que era unha proposta que era a liña de transporte público no Valmiñor, que era para o conxunto dos 3 concellos, que me parece que era das propostas que na liña da comunicación dos veciños dentro do territorio era a máis acaída, e precisamente porque non se acadou os 10 millóns do orzamento presentado, pois ese cae, claro, eran 600.000 euros. Ahora explico. Eran 600.000 euros, pero a mí me parecía que eso era un servicio fundamental para intercomunicarnos ao Valmiñor e poder chegar a eso que eu non chamaría necesidade, gran comarca do Val de Miñor que nos poderá conectar. É unha mágoa, pero, en fin, é o que está. Simplemente facer eses comentarios, porque ao final, claro, facemos unhas cousas, pero sempre en detrimento ou quitando a posibilidade de facer outras, nada máis. Grazas. A ver, yo aclaro, porque non é exactamente así non quero decir como pensa. É verdad que nós temos que pôr 500.000 euros en toda esta actuación, máis ou menos, 480.000 euros, de unha inversión que a Diputación pon outros 481.000 euros e despois o Goberno de España pon o 60%, que é unha barbaridade. Pero, bueno, sí, fondos europeos a través do Goberno de España, e do Goberno de España saca, bueno, e iso, fondos europeos que veñen para aquí. E entonces temos que pôr, isto é en 2 anualidades, o cual que por ejercicio tendríamos que contar con 250.000 euros. Entonces xa, digamos que tamén é distinto, non ter que desembolsar medio millón o primeiro ano, que un ano 250.000 e o ano seguinte 250.000, pero evidentemente por ese 250.000 que nos pomos anual recibimos o 80%. O sea que se nos pomos 250.000 e temos o 20, imagínate o que nos entra, non queda outra. Hai que fastidiarse facelo, é suerte que temos. Eso por un lado, é bianual, entonces non vamos a ter que pôr isto ao ano, non? Miraremos, pois eso. Tamén é verdad que non nos dixen antes da calle Eduardo Iglesias e el Duallen, nos vamos a facer ese tramo desde onde está a Casa Peralba e o Ardelís, da parada de taxis, desde aí. Queríamos subir máis, pero non podemos, queríamos chegar hasta a entrada da Alameda, coa zona peatonal, empedrada, peatonal, pero van pasar coches, tamén queda claro ese debate, pero non nos dá, porque temos que axustar o tramo, despois iremos subindo. Entonces vai un pouco a idea é coller a Casa de Lis e a Casa Peralba así, para que despois poidas cruzar de un lado a outro e leválo hasta baixo, que máis ou menos levámolo hasta casi, non chega ao final a mellor do muro de Peralba, porque se nos pasa de presupuesto. Por que? Porque, claro, aí eu quero, e encarguei eso, vamos a meter todo o saneamiento, levantar todo,
todo o saneamiento e a reposición de pluviales e agua, porque aínda son tramos antiguos donde o saneamiento, pluviales e tal vai unificado, vai todo por o mismo e tal. Entonces, conforme toda a peatonal de arriba e todas as peatonales están todas adecentadas, aí chega e ese tramo non o temos. Entonces, quero decir que vai a encarecer moito esa obra por o que vamos a facer do subsuelo, non tanto porque meterlle pedra encima, que iso meterlle pedra encima era nada, era levantar o asfalto, hormigonar e pedra, cambiar 4 farolas, e entonces nos daba para todo, pero non vamos a facer eso, queremos aproveitar para traballar todo o subsuelo, deixar todo ben cara a un futuro como se fixo das peatonales. Eso tamén vaya por diante, non? E despois, decirlle que do transporte público non é que o quitáramos porque non dera o presupuesto, ni moito menos. Tuvemos que quitalo porque os secretarios dos concellos non nos informaban isto, porque dicen que é unha competencia exclusiva de a Xunta e que nós non podemos asumir as competencias de transporte público. Entonces, por a nosa parte, bueno, ainda estaba aí, digamos, con os nosos técnicos estaban estudiando o tema con moito cariño, pero desde logo Nigrán non pasaba por eso, eu dixo claramente. O informe va a ser desfavorable e en ese sentido non digo demoledor, pero que non podía asumir a competencia de transporte público aos 3 concellos, porque non era competencia deles, etcétera, todo ese rollo. Que xustamente Nigrán, que é o que ten o... bueno, tiña, que agora xa non ten. Agora chegou un acordo con Lugove ao final e dai uns cartos, bueno, non sei como está, cada un que atenda do seu. Pero que non tuvemos que quitalo. Era unha aposta que nos gustaba, porque a min particularmente fixen sempre moito fincapé en ela, porque era unha maneira de comunicar todos os 3 concellos e os barrios e facer unha cousa moi chula, no? Con a mentalidade de área metropolitana e demais, pero non. Entonces non podemos meter. Sin embargo, aparte destes proxectos que leva Gondomar, Baiona e Nigrán, hai proxectos conxuntos que antes non dixen, que van a ser financiados tamén, por exemplo, toda a telexestión dos taxis, a aplicación app, todo eso, sabedes que puxemos o servicio de taxi mancomunado agora, só temos autorizado por a Consellería de Transportes, o cual agora pouco tempo pois o presidente levará isto a pleno e tendremos que traballar nunha ordenanza, pero todo o sistema de xestión e todo isto vai a través destos fondos e tamén financiado con estos cartos. Tamén temos aplicacións dunha páxina web a través da mancomunidade para isto e tamén temos cousas en tema deportivo como bicis eléctricas e un pouco a idea de unha aplicación tamén da xestión das instalacións municipais mancomunada e esas cousas. Eso vai un pouco todo tamén dentro desto, vale? Pero bueno, máis dúbidas. Araúxo, por exemplo. A ver, bueno, eu sinto discrepar porque hai cousas que non vexo claro. Sobre todo non vexo claro porque parece que temos un comportamento, o goberno neste caso, como se fóramos un concello rico, riquísimo, onde todos os problemas están resoltos, non? E claro, é que Gondomar son 10 parroquias e na memoria esta, vostedes optaron legitimamente por estes proxectos, de acordo? Pero aquí falábase da senda peonil, por exemplo, de acceso á vivenda, tema importante, evidentemente falase de proxectos de saneamento, algo se pode entender de todo eso que é na memoria que aquí se aprobou no seu día, non? A maiores deso, a min preocúpame un pouco ese estrangulamento que se vai producir en el Duallen e Eduardo Iglesias, que na que supoño que será unha dirección única, lóxicamente, non? A compro ya, queda así, ese é o seu apoio. Non sei. Non, digo, non sempre a duda.
Vostede que quere? Que sea dirección única ou non? Eu non digo proxecto. Entón, para que dice? Sospeito ou supoño. Pero por que? Por que chega a esa conclusión? Bueno, porque usted fala de acortar... No, eu non falo de acortar. Eu falo de facer unha plataforma única empedrada... Como que ven detrás. De empedrada. Por que chega vostede á conclusión? Bueno, eu chego a esa conclusión porque así o considero. Usted pode estar de acordo ou non. Está de acordo con ela? Non. Vale. Entón, o que lle digo é que estrangular eso sin unha alternativa non é arriscado. Se non se toca o tráfico, non se estrangula. É arriscado. Eu digo que é arriscado. Ollo con ese tema. Si, xa empezamos entón, a quentar motores. A ver, eu xa sei que a vostede non lle gusta que lle leven a contraria, pero esa é a miña opinión. Non, a contraria non. A mí me gusta que me leva a contraria con datos e con argumentos, non con falacias de estrangulamiento. Por qué? Son falacias. Estrangulamiento. Bueno, moi ben, son falacias, non se preocupe. En todo caso, digo que Gondomar son 10 parroquias onde hai necesidades básicas que non están resoltas. Sí, e que na memoria que aquí se aprobou se recollían. Sí. E non se escolleu, non se optou por esa vía, verdad? Igual que xa digo, a senda de Borde ou al Millor, esa sí que do Río Millor, perdón, comunicaríanos con toda a comarca e uniría 3 parroquias, Donas, Mañufe, 4 Gondomar, Borreiros, é dicir, que conectaríamos aí unha serie de parroquias do concello que lle darían. Pero mire, consigue usted... E teño unha dúbida. Non, consigue usted a cesión dos terrenos todos en un mes ou 2 ou 3 para mandarlle a España? Sí? Consigues? Están... En donde? Están firmadas as... No, iso é mentira. Non conte mentiras. Non conte mentiras, Araújo. Os propietarios... Non conte mentiras. Busque o vostede. Non, xa busquei e non ten nada firmado. Sí que están, home, sí que están. E ademais usted, o seu proxecto... Que non. Que o proxecto fora mellor, peor. Que o proxecto... Mire, o proxecto seu non era un proxecto, era botarlle un pouco de zahorra ao lado do río hasta a de Tucho. No. Era hasta a extrema de Gondomar, logo pasaba do outro lado. Hasta de Tucho. Hasta de Tucho. Da igual, pero... No, da igual no. Hasta de Tucho ou no. E aí cruzaba... Cando collen das patatas todo da igual. Para Donas e tiraba por la beira do río ata Borreiro. No. Bueno, vexa o proxecto. Que non, que é mentira. Fale co arquitecto municipal. Que non falo co arquitecto, que o mirei eu, que é mentira. Joder, es que estou cansado de que se invente aquí películas usted. E falei coa xente. Que é mentira. Bueno, é mentira que está... Punto. Está mentindo vostede. No, é que é mentira. Demóstremo aquí. Está mentindo vostede. É que é mentira. É igual. É que é un trolas. Joder. No, está... É que sempre solta o que se lle ocurre. No. Dígame tamén... Hai que falar con propiedad. Dígame outra cousa. Bueno, dígame outra cousa. Coño. Porque aquí falou vostede públicamente de que Casa Peralba entraba por outro proxecto, o proxecto edil do Estado. Eu quero saber se estes proxectos son os mesmos. Pero busque esa vida, aprenda. Pero que usted non ten nin idea de política. Usted non pode, mire, usted o único que atenda. Sabe o que lle digo? 4,4 millóns para a comarca e onde entraría a Peralba. Usted non se entera de nada. Usted pasa 30 días metido da finca e ven aquí ao pleno a ganar 325 euros. Poñas as pilas, estudie. Usted é un demagogo. Usted é un demagogo, non. Usted é un vago. É un demagogo. É usted un vago. Cínico e un hipócrita. E usted é un vago. Non lle vou entrar neso, hombre, que confunde o edil, confunde o pai, non sabe do que fala. Explíquelle vostede as parroquias de Gondomar que vai investir 2 millóns de euros para... Eso sí que é ser demagogo. Eso sí que é ser demagogo. Eso sí que é ser demagogo. Las parroquias, explíqueselo usted. Claro que é ser demagogo. Eso sí que é un demagogo. Usted sí que é un demagogo. Un demagogo vago, porque se pode ser demagogo. É que non sabe, cando se fala dun pai, non sabe o que é. Fala de Edil, non sabe o que é. Fala do Sedusi, non sabe o que é. Fala do FEDER, non sabe o que é. E quere gobernar este concello. Non sei nada. E quere gobernar este concello. Non sei nada. É que usted tiña que devolver os cartos que cobra aquí, que cobra 325 euros por vir aí e non se entera de nada. Sí, por favor. Está roubando os cartos aos veciños de Gondomar. Por favor. Falamos das dietas que cobra vostede. Que dietas, hombre, que dietas, hombre. Pero que dietas, Por favor, que, hombre. Están nos decretos. Da igual, non vou entrar nesa... Non vai entrar.
Como andar nesa lameira na que vostede vive tan ben. No, falamos de Lameira. Sí, Lameira vostede. Lameira na que o que fixo en este concello foi pintar marquesinas. Que vai facer? E por bandeiras, por as parroquias dos Pau da Luz e dos balcóns. Libertade de expresión. Libertade de expresión. Libertade de expresión. Libertade de expresión. Siga vostede aí co seu discurso demagóxico. Bueno, si quere saber se está do pai, da nai ou non sei que, traballe. Pollas as pilas. Me da igual, mire, vou dormir igual, o que você teña en conta. Si quere ganar 600 euros ao mes, como gana, por vir aquí, traballe. Poñas as pilas. Non saben do que fala. Venga, sí, é de seguir así moito tempo, traballando para conseguir cartos para Gondomar, e parece que lles jode que se acaben de conseguir 3 millóns de euros para arreglar unha casa, para facer un jardín, para facer un sitio para xente maior, para os xóvenes, para non sei que, para... Xa se vai colocar saneamento en Morgadáns, xa se vai colocar. Claro, sí. Claro, a senda peonil que tiña usted feita. Sí, hombre, sí, senda peonil. A senda peonil se hará, hombre, tranquila, usted a mirará ademais. Oxalá. E tendrá que pasear por ela e decir... Bueno, encantado. Me ha de retorcerse en ela cada vez que a mire feita. Bueno, venga. Arauxo, Dios mío. No, rencor, compensita, todo. Tirirí. Señor Bozos, pida a palabra. Gracias, alcalde. Primer punto, me gustaría, ante todo, que las faltas de respeto... Bueno, ahora ven vostede a corregirnos a nós. No, señor, atenda do seu, hombre. Señor Ferreira, vamos a ver. Que faltas de respeto, las mías ou las de Arauxo? Ambos. Porque a mí chamoume de todo, Ambos. Estoy diciendo ambos. A mí eu chamelle vago, Vostede chamoume hipócrita, mentiroso, non sei que, non sei canto. Señor Ferreira, estamos en una sesión plenaria. Creo que todos estos descalificativos, tanto de un lado como del otro, sobran. Estamos aquí llevando un punto por un bien para Gondomar, de una inversión que se ha conseguido, y sin embargo se está ensombreciendo. Es lo que llevamos aquí, me lo dice o me lo cuenta. Es una opinión personal a lo que me estoy a lo que vamos, sí, pero solamente pido un poco de respeto, por ambas partes, ante todo al público que está viendo. Usted atenda do seu, que nós xa somos maiorciños para atendernos. Pero estamos todos metidos. Non hai falta de respeto. Faltas de respeto son as que teñen ustedes todos os días do Congreso dos Diputados insultando a todo o mundo. Eso sí que son faltas de respeto. Que fala o PP, cuidado, Ay, Dios mío. No, que? E ahora que? A ver, nos toca Madrid. Nos toca Madrid. No, podemos ir a Diputación tamén, se quere falar de faltas de respeto, Sí, tamén podemos ir. Que non darlle a palabra a nadie, por exemplo, nin en caso de alusións graves, por exemplo. Pero bueno. Como bien dije, señor Ferreira, estamos en un punto de inversión, de financiación para el Concello de Gondomar y para los ciudadanos de Gondomar. Sí, gracias a este goberno, por certo. É o que lle falta decir. Bueno, a lo que voy, que usted está diciendo que nos invierte, pero efectivamente este modelo, que ante todo de convenio que se va a firmar con Gondomar, con Nigrán y con Bayona, es una iniciativa que Diputación de Pontevedra pues ha apostado por eso, para poder facilitar y ayudar en inversiones. Efectivamente, es un trabajo de 3 concellos, como sí bien ha dicho, y es que me parece estupendo, aquí no se están viendo colores políticos, sino se están viendo unas inversiones para un beneficio de ciudadanos, ante todo del Valmiñor, que van a poder disfrutar de esas inversiones y de esas instalaciones. La única que iba en mi intervención era para eso, ante todo para dar valor a la unión que hay en las distintas fuerzas políticas para poder llevar adelante estos proyectos en beneficio de, en este caso, Gondomar, y sinceramente lo bien que se puede llegar a entender
una financiación de un 60% y que después esté un 20% de Diputación y un 20% del resto de los concellos. Un trabajo en conjunto de distintos colores políticos para un beneficio de una ciudadanía como es el Valmiñor, donde sí apuesta Diputación de Pontevedra. Muchísimas gracias y esa era mi intervención. Gracias. Muy bien, pues... La compañera Fátima que tuvo que salir porque tiene por trabajo, si no llega a la votación, no se preocupe. Pero va a volver. Supuestamente es que está atendiendo por teléfono. A ver, es que... Sí, no, se vota... Sí, pero no es cuestión de votar, ¿eh? Sí, porque es cuestión de que estas cosas hay que... le digo de que no se puede venir a un pleno, estar, marchar, volver... se está en un pleno y se está cobrando, ¿eh? Señor Ferreira, estoy de acuerdo, pero para esa regla de 3, si mantenemos el criterio de lo que tenemos organizado de primer jueves de cada mes, todos organizamos... No me vale. Se está en el pleno, se está en el plenario. Una cosa es ausentarse por un momento puntual, pero no se puede estar en un pleno. Yo se lo digo como yo diría a calquera de mi grupo. No se puede estar en un pleno, levantarse, marchar, estar trabajando y después no. Pues hay que coger y decidir, porque al final aquí estamos representando... Vale, venga. Pues nada. Vale. Sí, sería genial. Bueno, creo que isto non dá para moito máis. Entonces, sometemos a votación este punto. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado con a nota o de Fátima, que non está. A favor, unha abstención e unha ausencia. E unha ausencia, vale. Pasamos ao punto número 5. Damos... toma de razón, damos conta da renuncia da concelleira socialista Iria Lamas Salgueiro ao seu cargo e a súa acta como concelleira desta corporación. Voulle dar a palabra sin tiempo. Bueno, sin tiempo se entende. Tampoco... A ver si hago como él y estoy hasta mañana. A ver, Iria tampouco se caracterizaba por os discursos largos, ¿eh? Bos días a todos, a todas, grazas, alcalde. Sei breve, mellor, non? Bueno, vou a ser moi rápida. Fai 11 anos chamaron a miña porta e convidáronme a traballar por Gondomar. A traballar a reo, dixeronme. Así foi. Traballamos a reo durante 11 anos. É unha etapa na que é moi gratificante traballar polo pobo no que vives, no que ves que a vida da xente cambia grazas ao teu traballo. Habrá quen considere que o traballo se fixo mellor, peor, pero fíxose con toda a boa intención e con todas as horas do día postas a disposición durante estos 11 anos. Por lo tanto, quero agradecer non ao alcalde, que neste caso, cando me chamou a porta, non era alcalde, senón a ti, Paco, grazas, Paco Ferreira. Por outro lado, agradecer ao meu equipo, que no último ano apoiáronme, entendéronme, e en ningún momento me fixeron sentir que estaba fora de lugar ou que a decisión que houvese tomado de irme á privada iba a afectar a este grupo. Teño que decir que tamén intentaron, sobre todo o alcalde, que me quedase, pero hai cousas nas que hai que ser consciente e hai que saber tomar decisións, e a decisión que se toma doe, dura, pero hai que tomala polo ben do grupo, polo ben de Gondomar e polo ben dos cidadáns e as cidades de Gondomar. Polo tanto, a vida son etapas. A miña como concelleira no Ayuntamento de Gondomar finaliza aquí, pero he de dicir que para min foi unha honra, un placer e un gusto estar traballando polo meu concello. Grazas. Gracias, Iria. Bueno, hombre, ya. Bueno, o aplauso cando un se vai non sei como tomalo, non? Pero en este caso a mí non me gusta este aplauso
quero dicir, non me gusta porque me dá moita pena, que Iria deixe de formar parte temporalmente deste grupo, e porque, bueno, como ela decía, sí que é certo que eu lembro que cando formei a candidatura para concurrir ás eleccións, se non era alcalde, non a coñecía de nada, solo de oídas e demais. Teño que decir que o culpable de que Iria este aquí é meu irmán, porque sempre me decía, teis en donas ali a unha que é moi boa, tiñas que falar con ela. E así foi, non? E falamos, ademais, moi rápido e todo eso, e, bueno, e aceptou, non? E aceptou dun número 4, que foi os concelleiros que sacamos en aquel momento, cando empezamos e gobernamos, que eran xustamente, eu era novo, 11 anos máis novo, non estuvera nunca tampouco prácticamente en política, e o equipo que foi comigo pois era Nuria, que tamén a abordei do último momento, que nunca había estado en política nin nada, unha rapaza xoven, sin experiencia política, do bo sentido, Iria, tamén igual, e daquel momento Juan, da autoescuela, que tamén a experiencia política era mínima, éramos 4 que acabábamos de chegar e nos tocou afrontar e gobernar este concello, e, bueno, con persoas que non tiñan gran experiencia, en momentos moi complicados, con a maioría moi axustada, e, bueno, e ao final que esos 4 concelleiros das siguientes deron un resultado de 9 concelleiros, e iso sería porque algo fixemos ben aqueles 4, que, por certo, Juan tamén da mitad do mandato, por desgracia, falece, e sube Chamorro, que tamén era outro inexperto, políticamente falando, o cual estábamos aí aguantando tipo, non? E, bueno, no caso de Iria, pois, a verdad que sempre foi a persoa que, digamos, do goberno a técnica, a que facía o traballo de portas pa dentro, moito, a que desbrozaba proxectos, a que traballaba en fondos europeos, a que de alguna maneira lle poña sentido ás cousas e sempre de portas pa dentro, pois que moitas veces non se miraba moito o seu traballo, pero que o primeiro que o notei é que o vou anotar vou a ser eu, evidentemente, non? E, bueno, depois estuvo da Diputación tamén, como diputada do goberno da Diputación, levando áreas importantes como fondos europeos e que máis levabas? Medio ambiente, estruturas, proxectos. Ben, tamén unha parte moi técnica, non? Nada, eu sei que me queda pena, pero, bueno, pero ao mesmo tempo recoñezo que a política é isto, non? Que ten un momento, chegas e cando tamén por a túa carreira profesional tens que crecer profesionalmente, porque isto é temporal, estamos de paso, e por motivos laborales, pois, bueno, entra no mundo laboral, digamos, antes xa estaba no mundo laboral tamén, porque isto é mundo laboral, e por motivos de desplazamentos e tal, pois ahora decides marchar porque vai a estar fora de aquí. Pero, bueno, eu remato dicindo que a verdad que tuve moita sorte con todo o equipo, pero en especial contigo, unha gran persona, unha tía super seria, responsable, transparente, dura, dicíndoche as cousas, sin complexos, como ten que ser, da cara, e sin rencor, e o que se di, e despois aí queda, e listo. Pero por principio é unha persoa de principios, posiblemente a máis socialista do grupo, ainda que non aparente. E, bueno, en ese sentido, pois nada, eu sempre remato dicindo, dixenxo sempre, digo xo aquí, sempre tendrás as portas abertas para formar parte desta candidatura do puesto que queiras. Bueno, menos o número 1. No, hasta o número 1.
eu tamén lle dixen que se o quere, pero que sí que é verdad. E isto é un hasta logo, porque isto da política é cíclico, non quita que agora o deixe. O feito de deixalo é un xesto de moita responsabilidade, de decir, mira, alcalde, eu non podo estar dedicada a esta, non podo atender aos veciños, non podo coller o teléfono, non podo devolver os correos, non podo ir aos consellos escolares, non podo... Entonces, tomamos un pouco cubrindo todos, pero chega un momento que agora pois se desplaza máis para outro sitio, máis lexos, e non dá. Entonces, o mellor é deixar a política, se pasa ao seguinte, e iso é o que hai que facer, non? E nada máis, pero que sepas que teis as portas abertas, por suposto, e que isto non é un adiós, é un hasta logo. Vale, pues moitas gracias, Iria, por o traballo feito. Podes pasear por Gondomar cos teus netos o día de mañán e dicir que fixeche unhas plazas maravillosas. Non me veo. Moi ben. Vale. Bueno, pois o seguinte punto... sí, bueno, non vos dixen se queríades decir algo, sí. Yo sinceramente le avala, ante todo con la personalidad que tiene Iria, tomar esta decisión. Te deseo lo mejor en tu nuevo proyecto. Efectivamente, como dice el alcalde, la política es algo cítrico y, como digo yo también, un poco efímero, ¿no? Siempre las puertas es bueno dejarlas abiertas porque nunca se sabe lo que puedes llegar otra vez a decidir para volver. Ha sido un placer tenerte en estas sesiones plenarias y hablar contigo. Efectivamente, nos guste más o nos guste menos, a veces en el debate político estemos de acuerdo o no de acuerdo, pero eso creo que es también fruto del crecimiento tanto personal como de la política en sí, ante todo por el bien de Gondomar, que creo que es razonable la discrepancia. Y por eso, muchísima suerte. Un placer, te deseo lo mejor, y este grupo municipal y este grupo del Partido Popular, que sepas que aunque políticamente te tenemos un gran aprecio, y sigo diciendo, esto te hace honorable en la decisión de que has tomado de dejar que el partido siga creciendo y que suba otra persona antes de ver que no eres capaz de hacer frente a todas las necesidades que conllevan tus áreas, y eso te hace gran persona. Enhorabuena y a seguir trabajando. Gracias. Vale. Dios, hai cando... No. Falamos antes de empezar as discrepancias son enormes, a valoración do traballo non vou a facer... Que va, esta é moi roja, non sabes? Moi roja, e a máis roja de todos nós, que esta se a deixas... É moi bonito na vida e no profesional tamén, e claro, creo que eso depende. Logo tampouco hai que pagar esa campaña serio, porque parece que estamos aí de forma seria. Tajo, tiola. Seguramente. Hostia. Co traballo que nos deu librarse dela. Bueno. Eu tamén despedín antes de ti e tamén, e reitero o seguinte. Vas a gañar, sin dúbida, calidad de vida, porque non te voy a decir nada, e que teñas moita sorte na tua vida profesional, personal. Moi ben. E foi un placer estar contigo. E non disfrutamos tanto. Bueno, pois sí, grazas a todos. A verdade, a política é isto. Moitas veces nos quentamos, falamos, e despois, ao final, acabamos todos do mesmo sitio. E é o tema, non? Hai que saber discernir. Imagínate, antes eu e Araúxo aí a discutir e agora xa somos amigos outra vez. Bueno, pois nada, dado conta. Damos conta tamén dos decretos do mes de febreiro, punto número 6. Damos conta do punto número 7 da información a remitir ao Pleno polo Departamento de Intervención. O punto 8, damos conta da liquidación orzamento Concello de Gondomar do ano 25. O punto número 9, empezando xa co parágrafo de mocións, rogos e preguntas, é unha moción do BNG sobre
sobre os eólicos da Serra da Groba, a quen lle dou a palabra. Anota que se incorpora Fátima. Vale. Ben, pois, si, a Serra da Groba é un dos espazos montañosos atlánticos de maior valor ecolóxico, paisaxístico e cultural da sur de Galiza e forma parte, en parte, tamén do Val de Miñor. Acolle unha biodiversidade única, hábitats de interés comunitario, patrimonio arqueolóxico excepcional, é un modelo de aproveitamento multifuncional no monte que compatibiliza actividades forestais, gandeiras, apícolas e turísticas. Porén, a Xunta de Galiza ven de someter a información pública as solicitudes de autorización administrativa de 4 novos proxectos eólicos promovidos por 3 empresas, todas elas con sede en Sevilla, que contemplan a instalación no Concello de Oia de 4 aerogeneradores dunha altura de 105 metros, de 149 metros de diámetro de aspas e 4,99 megavatios de potencia cada un, cuns circuitos de 10 kilómetros de liña de evacuación soterrada que vai dar a subestación que Unión Fenosa ten actualmente xa en Borreiros e que supoñen un novo intento de atentar contra este espazo de alto valor natural. Esta nova tramitación prodúcese ademais apenas 2 anos despois de que a propia Consellería de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica emitise declaracións de impacto ambiental desfavoráveis para proxectos sustantivamente análogos, prácticamente iguais, na mesma zona, fundamentados en impactos críticos e irreversibles sobre a paisaxe, a biodiversidade, o patrimonio cultural. A reiteración de iniciativas similares e, ademais, fragmentadas para poder eludir controis ambientais máis exixentes evidencia unha práctica administrativa cuestionável que vulnera o principio de precaución e a normativa de avaliación ambiental. Os argumentos que justifican a oposición a estes proxectos son, dende logo, contundentes e están amplamente documentados. Supón un impacto ambiental crítico, porque afectan a cursos fluviais, a hábitats de interese comunitario, a especies protegidas tanto de animais como de plantas, a perda de vegetación, fragmentación de hábitats, colisións de aves, por exemplo, contra as aspas. Constitúe, ademais, unha agresión ao patrimonio cultural, porque afectaría a contorna das Obreiras do Faro, que é unha zona declarada de espazo privado de interese natural, que está incluída no catálogo de árbores senlleiras de Galiza, e que suporía, por certo, a vulneración dos principios de prevención, precaución e non regresión ambiental, porque afectan precisamente a zona de expansión dese espazo natural. É tamén unha amenaza ao patrimonio cultural, aos petroglifos da Cerradiña ou o Redurgal, ademais de estar próximo ao camiño portugués, e que a propia lei de Patrimonio Cultural de Galiza di que debe ser protegidos e son incompatibles coa instalación de infraestructuras industriais de gran impacto visual e acústico, como neste caso. E producirían, ademais, un presuizo socioeconómico, porque na Serra da Groba é un espazo con forte vocación turística e agrogandeira, e a implantación eólica comprometería actividades económicas sostíveis, afectaría as comunidades de montes de Burgueira, Vila de Suso, Mougás, Belesar, Santa Cristina da Ramallosa, e poría, por exemplo, tamén en risco poboacións do cabalo de pura raza galega, os garranos, que son unha especie en perigo de extinción e ademais é un elemento clave na prevención de incendios. E ademais denota unha falta de planificación territorial enerxética, non se enmarcan para nada dentro dunha ordenación territorial previa, non responden a criterios de eficiencia enerxética, nin a aforro, consumo, nin ao autoconsumo. Constitúen iniciativas especulativas orientadas ao reforzo de un modelo de oligopolio das eléctricas para a xeración, sin beneficio real para as comunidades locais e, ademais, conleva un incremento da normativa europea estatal, porque contradí varias directivas e a propia lei de avaliación ambiental sobre estes proxectos e a estrategia da Unión Europea sobre a biodiversidade 2030. E, bueno, no que respecta ao noso Concello en particular, a liña final atravesa Borreiros, coas 2 liñas soterradas, 2 circuitos independentes de 20.000 voltios cada un, que leva a corrente hasta a subestación,
atravesa parte da Esparela, bueno, bastante traxecto, e máis alá de que, bueno, e ese doble circuito, aparte de supoñer unha afección, o risco por danos por excavacións, ademais afecta tamén ao cruzamento e a confluencia destas liñas coas conducións de suministracións varias, pois tanto saneamento, agua veciñal ou municipal, alumeado público, regadío, e ademais en algunhas zonas é tan estreita a estrada, o camiño polo que pasa, que implica unha maior proximidade de vivendas e, por tanto, unha maior distancia de seguridade. Bueno, hasta aí, en todo caso, decir que a receita social é evidente. Houve unha manifestación fai 3 semanas escasamente, recollida masiva de alegacións. Por certo, animamos a que se sigan recollendo porque o prazo está ampliado até o día 4 de maio. E de momento deixo que son os acordos para a seguinte parte porque se me acabou o tempo. Gracias. ¿Alguna intervención a isto? Nós, evidentemente, vamos a apoiarla íntegramente e tamén formar parte desta repulsa firme a este proxecto aberrante, unha vez máis, que sempre estamos aí. Só nos faltou que viñeran po Galiñeiro outra vez. E tamén decir que, por a nosa parte, estamos preparando todo alegacións, pero contundentes, a través dunha consultora que se dedica a isto, para facer un informe detallado. Eso tiñamos para presentar, pero como ampliaron o plazo, daremos ya acceso e incluso eu estou pensando a mellor en esas alegacións que nos preparan, todo ese documento, pasárvolo e a mellor pasalo, traelo por o pleno para presentalo en conxunto, se estamos de acordo para facelo. Bueno, cando este listo falamos e o trasladamos, pero creo que merece a pena facer algo serio, estudoso e ben traballado, porque a Gondomar tamén lle afecta, o da Groba nos afecta a todos, pero co tema da evacuación pois tamén nos afecta moito. Algúnha intervención? Sí, espera. Sí, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, bo día a todos. Bueno, despois de que se ampliara o plazo de presentar alegacións, que hasta o 4 de maio, que cando se poden presentar as alegacións, estamos seguros de que a Xunta de Galicia vai a estudar todas as alegacións presentadas, non cabe outra dúda. Teña claro que dunha vez que calquera tramitación administrativa non equivale a que no futuro o proxecto en cuestión vai a ser autorizado. De feito, unha tramitación de evaluación ambiental garante que un proxecto non sexa viable ambientalmente como se pode levar a cabo. Como tamén di na moción, xa houve outros expedientes nos cales o informe foi desfavorable. Por lo tanto, a única certeza absoluta de que un proxecto non se autorizara e construíra se non cumpre coa normativa vixente pasa pola súa tramitación e sometemento a unha evaluación ambiental ordinaria a máis garantista de todas. Hai que respetar a labor dos técnicos, dos funcionarios, que son os que tramitan os proxectos e emiten os informes. Por lo tanto, respeten o valor dos técnicos, que é unha vergoña que o bloqueo eólico que está a sufrir Galicia é un feito insólito. O impulso das renovables son claves na loita contra o cambio climático e no camiño cara á descarbonización e a neutralidade climática. A necesidade de non depender no eido enerxético de fontes non autóctonas como o gas, o natural ou o carbón faise aínda máis urxente tendo en conta as tensións geopolíticas e o posible incremento de prezos. Compre ademais lembrar que o pasado 1 de agosto a Xustiza Europea avalou a tramitación ambiental dos proxectos eólicos feitos pola Xunta de Galicia nos últimos anos, aportando así seguridade xurídica. Sobre a protección integral da Serra da Groba, teñen claro que a Xunta de Galicia vela sempre polo cuidado e protección ambiental de Galicia, porque é unha premisa incuestionable que sigue construíndose a Galicia de calidade. En Galicia están prohibidos os parques eólicos en Rede Natura dende o ano 2009, ano no que a Xunta de Galicia aprobou a lei de eólica. Para proteger eses espazos, prohibiu a construcción de novos parques nesta lei eólica que antes mencionei do ano 2009, que foi reforzada no ano 2014 coa prohibición do decreto que aproba o plan director. Por lo tanto, non se poden autorizar novos parques nin en Rede Natura, nin fora das áreas de desenvolvemento eólico, contemplados no plan sectorial, salvo excepcións reguladas. Non se poden instalar, por lo tanto, debido a este caso,
parques eólicos no 77% do territorio galego. Os que agora critican a instalación de parques eólicos en zonas da rede Natura son os que antes que instalaron 6 parques en 6 parques eólicos en zonas incluídas na rede Natura, que foi no ano 2008 cando estaban gobernando os partidos do PSOE e o Bloque no bipartito da Xunta de Galicia. Daquela sí autorizaron a instalación de parques eólicos na rede Natura. A Xunta de Galicia, en liña co que marca Europa e atendendo ao acordado na última reunión da Comisión Europea, está centrada en elaborar os planes de xestión específicos para 59 zonas en especial conservación e protección incluídas na rede Natura. Investirá 1 millón de euros para rematar 2027 este plan de xestións e a previsión é ter finalizado este mesmo ano case a metade. Xa vou rematando, señor alcalde. Agora mesmo, polo tanto, non hai ninguna ampliación da rede Natura, tendo en conta, ademais, que Galicia está na media das rexións atlánticas en superficie de rede Natura con 12%. Entonces, nós non somos unha excepción en Europa, tendo en conta a superficie neta incluída na rede Natura, hai moitas comunidades por debaixo de Galicia. E, por lo tanto, nós o que si entendemos é que ao rexeitamento ou emitir os informes debe ser xestión que teñen que facer os funcionarios e, por lo tanto, nós, en canto a esta moción, vamos a absternos. Grazas. Nada máis. Xa votei. Ese que foi fácil. Perdón. Ben. Eu terceras. Ben, eu só chámame un pouco a atención a verdade deste tema, non? Que respeten a labor dos técnicos. Hombre, a labor dos técnicos já respetamos, pero isto é unha decisión política, non é unha decisión dos funcionarios. Se non quixéramos por parques eólicos da Serra da Agroban, pois non se pintan e non se decide eso políticamente e punto. Entonces, non desviemos o tiro, non é cuestión de que os técnicos digan sí ou digan no, é cuestión de que a Xunta de Galicia queira ou non. E despois decía vostede que a Xunta de Galicia, leía literalmente, a Xunta de Galicia sempre vela por o medio ambiente. Venme a min a cabeza Altri. Sempre, sempre, sempre. Altri parámolo desde outros ámbitos sociais e políticos, porque senón a Xunta tiña claro de que sí, e se non fora por o goberno de España, se non fora por o movimento todo en contra asociativo e todo eso se facía, non? E aquí penso eu e digo, simplificando todo isto, non? Al margen do técnico, de que sí, de que no, de que respetan ou non respetan, a mí o que me gustaría saber era do Monte da Groba, que o temos aí ao lado de Borreiros, todo isto que nos influye, que estamos dentro dun ámbito ademais paisaxístico, un valor increíble, non? O Valmiñor, todo isto e tal. A pregunta que hai que facerse é moi sencilla, é o Partido Popular do Valmiñor, en especial o Partido Popular de Gondomar, independientemente de que a Xunta protexa sempre o medio ambiente, independientemente de que do 18 montaran ou deixaran de montar outros, independientemente de que os informes técnicos, está a favor ou en contra? Se dependera de vos, pulsaría de su botón vermello ou verde para pôr muiños de vento da Groba. O meu botón vai a ser vermello, vai a ser un no grande como o mundo. Porque por encima de todo o que poida haber de especulación económica, enerxías limpias, non sei que, non sei canto, parto da base de que cando abro a fiestra da miña casa non quero mirar muiños de vento da Groba. É unha máxima. Entón habrá que buscar outras alternativas. O meu botón é no, o meu botón é un botón vermello. E os vosos, por o que acabo de mirar, vai a ser isto non vai con nós, vamos nin fu nin fa, vamos a externos, no. En estos casos hai que ser claro, ou se está ou non se está, porque é un tema que nos afecta moito de cheo a noso territorio, a convivencia, a paisaxe, e se nós estamos en política local representando aos veciños, representando en este caso a 2.000 votantes, 2.000 personas que viven en Gondomar, lles gustaría saber que pensan, sí ou non, os seus representantes, a quen lle deron o seu voto para que de alguna maneira falaran por eles dos órganos colexiados. Os nosos
os que nos votaron a nós, que teñan claro de que o noso vai a ser un no como un mundo aos eólicos. É triste eso de con nós non vai. En política a abstención ten que ser casos moi contados, pero que non afecten a convivencia de todo unha comunidade como Valmiñor. Aí non se pode pôr un de perfil, ou hai que votar non, ou hai que votar sí, porque son cousas que cambian os hábitos, cambian as formas de vivir, cambian como crecen os nosos fillos, os nosos netos, o modelo de pueblo. Hostia, aí hai que posicionarse, pero firmemente. Unha abstención, iso é como dicindo que non se enfaden os meus. Por iso que nós, o no, a morte e hasta o último momento. Gracias, Manuela. Sí. Sí. A ver se son capaz de conseguir o cambio de voto. Por moito que o intente, señor alcalde, non vai a condicionar os nosos votos. É dicir, nós temos unha decisión tomada, por moito que vostede intente pôr en dúbidas, en casi todas as votacións que temos, que tal, sempre intenta pôr en dúbida tal. Nós temos a nosa decisión, e a decisión que tomamos é a que vamos a adoptar e nada máis. Moi ben. Eu, perdona que lle diga, que creo que non é a vosa. Creo que é a de outros e que vos sodes correa de transmisión de órdenes. Punto. Sí, señora Rodríguez. Ten a palabra para rematar. A moción, vou ler o que pide, porque logo non quero que quedes... Pide que os acordemos aquí manifestar o noso rexeitamento aos proxectos de instalación de parques eólicos na Serra da Groba, non en outro sitio, na Serra da Groba, instar o goberno galego a que, en aplicación da Lei de Avaliación Ambiental, resolva a inadmisión a trámite das solicitudes de autorización administrativa previa de construción e de estudo de impacto ambiental dos conxunto dos proxectos e da infraestructura de evacuación. Inadmisión a trámite porque teñen os mesmos defectos ou as mesmas contraindicacións para a zona que as que xa se estimaron en proxectos anteriores. Que inicie o procedimento para a declaración da Serra da Groba como espazo natural protegido e ou a súa inclusión na rede Natura 2000, garantindo así a protección integral de todos os seus valores, e que elabore un plan de desenvolvemento sostible para a Serra da Groba que potencie todo o que ten de bo: o turismo de natureza, gandería extensiva, apicultura, recuperación de patrimonio etnográfico e arqueolóxico, fomento do autoconsumo enerxético, comunitario, etc. E tamén trasladar todos estes acordos a outros lugares. Vamos a ver. Vostedes poden traer aquí todo o que queiran a respecto do plano eólico do bipartito, daquela, nunha consellería do BNG. Non me van a facer recuar de nada do que se fixo daquela, e aquelas proxectos, por certo, e aquel plano eólico que trataron de tumbar e que nos costou algunhas cousas o BNG e aquel goberno, pois protexía as zonas e, ademais, levaba aparellado un proxecto industrial ao lado que creaba postos de traballo na comunidade na que se instalaban e na que facía que houbera un retorno. E máis, en algúns concellos do BNG que agora mesmo sufren, é un concello no que hai máis parques eólicos que ningún outro en función do seu tamaño, están revertindo o beneficio que sacan do parque eólico que teñen instalado para beneficiar os seus veciños con unha reducción. Esa tarifa eléctrica galega que estamos pedindo, porque xa que somos productores excedentarísimos de producción eléctrica de varios tipos, máis tamén de fontes renovables, saiban vostedes que actualmente Galiza xa está superando os obxectivos que se lle puñan de producción de enerxía renovable para o 2030, é dicir que levamos o traballo bastante, somos alumnos aventaxados, vamos a decir así. Entón, por que nos empeñamos, ademais, en que, se xa se ten dito antes, que na Serra da Groba os persuicios que fan a ese espacio de múltiples, os que acabamos de ler, son tan graves, por que se empeñan en admitir a trámite? Digan xa que non. Eso é o que pedimos do goberno galego. E que gustaríame, tamén facendo alusión a algo que se fixo antes, que vostedes, en vez de representar aquí o Partido Popular de Galiza, de España ou donde queiran, representaran aos veciños e veciñas de Gondomar
que para o que foron eleitos. En Borreiros, onde fomos a dar unha charla sobre este proxecto e como lle afectaba, hai reseitamento dos veciños e veciñas a esa liña que pasa por aí, por moitas razóns. Entón, pois deberían estar do lado deses veciños, independientemente de o plano eólico ou da proxecto que teñan vostedes para a eólica. Eso é o que se espera de os representantes municipais nun concello cando algo lle afecta directamente aos veciños. Mais non só polo que lle afecta aos veciños de Borreiros directamente porque lle pasa por ali polo camiño da súa casa, senón porque atentar contra a Serra Groba é atentar contra a riqueza de moitos tipos, tamén económica na zona, e nos afecta directamente. Solo por eso deberían aprobar a moción. Nada máis, gracias. Gracias. É un apuntamento, señora Rodríguez, da Diputación, a súa moción votaron, o PP votou en contra. Por lo tanto, vostede estaba ali sentada, vostede vota en contra da moción, é dicir, vota a favor dos eólicos da Groba. Por moito que agora se absteña aquí en Gondomar, da Diputación votou a favor dos eólicos. O sea que non nos olvidemos que aí xa, é dicir, pudo tamén absterse ali como fixemos outros cando verdadeiramente non nos convence o que se decide ali. Eu outro día votei a favor co Partido Popular do plan extra da Diputación e os demais diputados estuveron. É dicir, hai que representar aos veciños. E usted ali vota en contra da moción do BNG, é dicir, a favor dos eólicos, a favor. É dicir, usted quere que se poñan os eólicos da Groba, usted quere que levanten a carretera toda de Borreiros, a que vamos a facer nova, e que metan a evacuación de toda esa electricidade ali da Esparela, en Borreiros. Usted levantou a man que dixo que sí. A abstención de hoxe é porse de perfil, pero todos temos claro o que pensa e o que ten pensado facer, que é apoiar como fixo en Pontevedra. Vais a desdecir dos de Pontevedra, nin de loco. Aquí sí, aquí pasa de changleta, así, tal, pero é como, e todos. É increíble, é verdad? No, hombre, non votou a favor dos eólicos. Pois xa está, joder, é que o destino non o marco eu, marco usted. Non votou a favor, Rodríguez, non votou a favor dos eólicos. Desde logo votou en contra de todo o que está nesta moción. Claro. En principio está a favor se ha comentado perfectamente. Bueno, vale, nós témolo claro. Vostede quere eólicos da Groba. E punto. E é a líder do Grupo Popular. Por lo tanto, se quixera podía variar o voto, estou seguro. É máis, eu creo que con que lle dé vía libre, máis de un, estou seguro que apoyaría a moción. É máis de unha. Bueno, pois nada, votamos entonces, votos a prol da moción do BNG. Abstencións. Queda aprobada. A seguinte moción tamén é do BNG, a quen lle dou a palabra, señora Rodríguez. Ten a palabra. Esta moción ten a ver co momento no que está a vivir o mundo da crecente escalada militarista e belicista que se está a producir a nivel internacional e que está a situar o mundo nun escenario de crecente inestabilidade e risco con consecuencias moi imprevisibles, dende logo, para a paz, para a seguridade global e para as condicións de vida das maiorías sociais. Os conflitos armados, agora mesmo singularmente os de Oriente Medio, provocados polos Estados Unidos e Israel, evidencian unha dinámica baseada na confrontación, na vulneración do dereito internacional e no desprezo polos mecanismos de resolución pacífica das diferencias. A utilización da forza militar como instrumento de política internacional está a consolidarse como unha práctica habitual das grandes potencias, abrindo unha espiral de violencia que afecta directamente á poboación civil e que compromete calquera posibilidade de solución negociada. Esta lógica da guerra
permanente responde a intereses xeopolíticos e económicos vinculados ao control de recursos estratégicos e ao afán de dominación global do imperialismo e supón unha grave ameaza para a soberanía dos povos e para o respecto ao dereito internacional. Neste contexto, resulta especialmente preocupante a aposta crecente polo incremento do gasto militar, a intensificación da carreira armamentística e a normalización de discursos e prácticas que contribúen á militarización da sociedade. A paz non se construe a través da exhibición de forza nin da acumulación de armamento, senón mediante políticas activas de colaboración, solidariedade internacional e xustiza social e respeto aos dereitos humanos e a soberanía dos povos. E máis alá unha consigna, como non a guerra, falla a coherencia dos feitos, porque a non a guerra non é coherente co incremento desmesurado do gasto militar, nin con continuar na OTAN, nin con manter as bases militares americanas no territorio español, nin con facer apoloxía do militarismo, como se pretende facer en Vigo o vindeiro 30 de maio. Faltalle a coherencia política tamén ao goberno español que se postula como defensor da paz e da orde internacional, que trata de apropiarse dun non a guerra como se acabaran de acuñalo, cando ten historia, pero que ao mesmo tempo envía un buque de guerra desde a base de Ferrol ás aguas do Mediterráneo Oriental para participar nunha operación militar do lado da OTAN, ou mentras pon infraestructuras e equipamentos militares ao servicio das potencias agresoras, aínda que agora pechen o espacio aéreo. Compre falar do papel das bases militares da OTAN e dos Estados Unidos no Estado español, porque sitúan o Estado español como un territorio dentro das dinámicas de confrontación internacional, poñan como se poñan, e a súa presenza implica unha clara perda de soberanía, aumenta o risco de que o Estado español se vexa involucrado en conflictos alleos á súa vontade e converte nun factor de inseguridade nun contexto de crecente tensión global. Tampouco podemos ser allás a dinámica global que ten repercusións sociais, económicas e políticas tamén no noso país, e é preciso denunciar a utilización de recursos públicos para fins vinculados á promoción do militarismo ao tempo que existen necesidades sociais urxentes que requiren investimento e atención prioritaria. Galiza ten unha longa tradición de compromiso coa paz, coa defensa do multilateralismo e coa resolución pacífica dos conflitos, e este compromiso debe traducirse tamén nunha posición clara fronte á actual deriva militarista e na defensa dun modelo de relacións internacionais baseado no diálogo e na negociación. Diante desta situación, é preciso reafirmar o compromiso institucional, tamén desta institución, coa paz, rexeitar a escalada bélica e apostar decididamente por políticas que contribúan á desmilitarización, á cooperación entre povos e á construción dun mundo máis xusto. E cobra especial relevancia o apoio a movilizacións sociais en favor da paz e contra o militarismo como expresión do compromiso da cidadanía cun modelo alternativo baseado na convivencia, na xustiza e na solidariedade. Por iso tamén chamamos a participación da manifestación que en favor da paz convoca a Plataforma Galiza pola Paz para o 30 de maio en Vigo, coincidindo con esa ocorrencia de, no momento que estamos, manter o desfile do Día das Forzas Armadas, nada máis que saltar o militarismo, e que este ano, pois, parece ser que decidiron facer en Vigo o 30 de maio. Unha das peticións que vamos a trasladar como ONG ao Goberno do Estado é que suprima este ano o desfile do Día das Forzas Armadas, porque é eso, é alentar e exhibir tanques, persoas, armamento, avións, fragatas, que o único que contribúen é a alentar ese clima belicista. Bueno, nese sentido vai a moción. Na segunda intervención lerei exactamente os acordos que pretendemos. Nada máis, gracias. Nós estamos de acordo prácticamente da moción un 80%, pero hai cousas que vamos a absternos porque isto do que dice que o goberno de España non tuvo un posicionamento firme, que eu creo que sí ou non a guerra, eu creo que só hai que mirar os medios de comunicación para que quede claro de que o presidente do noso país abanderou este movimento, ou non a guerra, foi o primeiro que lle plantou cara a Trump, a Netanyahu, a toda esta xente,
e todos decían que estaba tolo. Aquí en España o Partido Popular xa o trataba de psicópata, e creo que fixemos o que tiñamos que facer. E despois isto de que proíba ademais voar por o espacio español e todo eso, tamén é un xesto máis que contundente. E meterse dos desfiles se hai que suprimilos ou non, eu non sei hasta que punto pois é bo e malo, se nos escapa. Digamos que eu a mellor estamos en un ámbito máis localista, non? E facer esta política de análisis si deberíamos suspender o desfile das Forzas Armadas ou non, o día do Pilar, o día de non sei que, pois a nós se nos escapa e vamos a quedarnos un pouco a marxen de todo isto, porque para iso hai un Ministerio de Interior, de Defensa e todo estos protocolos internacionales, o Ministro de Exteriores, se nos fai un pouco grande. O que sí, por iso decía, estamos totalmente de acordo con estar en contra totalmente da guerra e demais, e apoiamos firmemente ademais a acción do noso goberno de España, que creo que está a altura das circunstancias por riba de todo os gobernantes de Europa, que non tuveron máis remedio que, por desgracia, unirse. Pero vamos a absternos, pero non porque non compartamos esta moción, simplemente porque hai algunha cousa que nos escapa e que non queremos posicionarnos porque desconocemos si pode ser relevante, bo, malo ou etc. Entonces, non opinamos en ese sentido. E como tampouco nos afecta tanto aquí, a nós, pois, nada. Alguna intervención máis? Sí. Señora Gouzós. Gracias, ten a alcalde. palabra. Bueno, diño máis tempo, pero despois conto. Non, sí. Gracias, alcalde. Vaya a sobrar, porque ao final isto tampouco dá para moito. No, va a ser breve nuestra argumentaria. Efectivamente, el Partido Popular condena absolutamente la dictadura teocrática iraní que lleva en el poder desde 1979, lleva casi 50 años reprimiendo a sus propios ciudadanos y hostigando a la población, donde las mujeres son especialmente perseguidas. El Partido Popular sí está en contra de esta guerra y no la apoya, ni mucho menos. Pero sobre esta moción que usted plantea aquí, nosotros desde luego sí le apoyaríamos esta moción si retira el punto número 5, el 7 y el 8, porque lo que sí es cierto, nosotros consideramos un poco la línea de que sí se tiene que seguir invirtiendo en material, ante todo militar, ante todo por una defensa de un propio país. Creo que eso es interesante y que es bueno para el propio país, y también apostamos que por encima tenemos la posibilidad de que se haga el desfile de las Fuerzas Armadas en lo que es la ciudad de Vigo y en nuestra provincia de Pontevedra. Sí, también es cierto de que nosotros no vamos a apoyar que se haga una manifestación ese día para ensombrecer un desfile militar donde hay gente que ha decidido defender su país y está ahí dándolo por todos. Y nosotros sí apostamos para que ese desfile se lleve adelante. Tampoco compartimos la prohibición de la utilización del territorio gallego como base de infraestructuras y la actividad de la OTAN, ni la petición de que España tenga que salirse de la OTAN. Somos partidarios de que deberíamos y que tenemos que seguir. Por eso le digo, si usted suprime los puntos 5, 7 y 8, el Partido Popular votará a favor. Si no, sí estamos totalmente en contra de la guerra y de esta guerra, pero no vamos a aceptar esos 3 puntos que usted expone, que son lícitos y son opinables, y entonces el Partido Popular va a votar en contra. Gracias. Perdón. No. Quero falar, sí. Vou decir o mesmo que dixen na Deputación, porque a defensa foi un pouco máis longa, pero iba nesa liña. Mire, as mulleres, aos colectivos LGBTs, non se defende con bombas, Bombardeando un país non se defende os dereitos humanos, non.
se defende de outras formas. E para eso está o diálogo e para eso está a vía multilateral para que se intente por los medios diplomáticos resolver conflictos, mas a bombazos estou segurísima de que non se van a defender os dereitos de ninguén. Hai que respetar a soberanía dos povos, respeto á legalidade internacional e a chamada ás vías do diálogo e a multilateralidade, porque se vale todo, calquera día nos entra Trump e nos secuestra al presidente a Xunta de Galicia e nos quedamos tan tranquilos porque como ten dereito a facelo, porque igual el pensa que en Galiza as mulleres ou eu que sei que colectivo estamos, bueno, os colectivos xerais que estamos bastante maltratados, a sanidade e todo eso, non? E igual Trump decide que Rueda debe ir a un xuicio sumarísimo en Estados Unidos. Non, perdone, a soberanía dos povos para decidir as súas historias. E se hai que presionar, que se presione con diplomacia, mas non con bombas. Eso non é o camiño. E logo, por outro lado, é dicir que non a guerra sí que está ben e nos parece perfecto que o xefe do... perdón, o xefe non, que ese é outro. A monarquía, que tamén vai a estar presente nese desfile, o sea, outra engádega a eso. Que agora abrace ou non a guerra nos parece moi ben, mas eso xa digo que non é compatible con manter as bases, con seguir incrementando o gasto militar. Miren, o ano pasado, o 25, perdón, o 24, incrementouse un 45% o diñeiro destinado á defensa. Non incrementou ese importe, nin educación, nin sanidade, digo Estado, nada de nada. Solo co que este ano se gastou no último lote de misiles Patriot que comprou o goberno español, se podría rescatar a autoestrada P9 hasta 3 veces. Mire, vostedes, se non faríamos cousas interesantes na Galiza con ese diñeiro. Vostedes e vostedes, É dicir, se farían cousas moi interesantes con ese diñeiro, mais non. Entón, nós o que pedimos é eso, rexeitar a escalada bélica, manifestar o compromiso coa paz, que se eliminen as bases, evidentemente non vamos a quitar iso da moción, porque eso é a esencia da política do BNG, eso é do posicionamento político do BNG, antibelicista, antimilitarista, antiimperialista, que é o que está hoxe imperando, claro. E entón, evidentemente, non vamos a eliminar nada para que vostedes teñan unha coartada para votar a favor de algo que realmente non comparten, porque Feijóo, que é o seu xefe, que o saiba, en todo momento estivo a favor desa guerra. Iso que, bueno, se había que quitar uns cuantos tiranos de noso mundo, pues bombardeemos a toda a población, que total, é como matar bombas, digo, moscas a bombazos, se decía antes, igual, exactamente igual. Entón, sinto, se vostedes non queren apoiar o conxunto completo da moción, non o fagan, mais eso non pode... non vamos a modificar a moción, o contido da moción, que é completamente lóxica, pois para que vostedes poidan votala, non para que o poida votar o PSOE. Entonces, nada máis, pido voto a favor da moción tal cual se presentou. Grazas. ¿Ustedes van a votar en contra? Si no quitas estos puntos, sí. ¿Sí? Vale. Pues si nos vamos a votar a favor. ¿Qué os parece? Porque si no, non pasa. Isto non pode quedar. É preferible que vaya un pouco de máis cargando contra un pouco tal a que non pase. Primeiro. Vale, parece vos ben? Ben, pois votamos. Votos a favor. En contra. E abstencións. Queda aprobada a moción. Mi madriña, cando se entere o goberno de España, xa nos cargos na cabeza. Non pasa nada, hombre. Tranquilidade. A segunda... Ahora non me descaño porque se me mira do desfile en Vigo, Eu vou igual, non pasa nada, se teño que ir. Venga, non aguanta. No, antes de que non pase, o primeiro é este tema. Despois, por favor. Ben, seguinte moción, o punto número 11, é de Manifesto Miñor, que lle dou a palabra. Ten aí. Ben, gracias, alcalde.
está claro que o mundo cada vez é máis pequeno e aínda que as guerras estean ou se dean a 3.000 ou a 4.000 kilómetros, da igual, claro que nos afectan. Afectanos a conciencia, o primeiro, algúns, pero logo tamén nos afectan as cousas de diario, non? E tamolo vendo, se afectou, e se isto non colle outro ritmo, seguirá afectando ainda moito máis, afectou pois eso, a hora de botar gasolina, por exemplo, ou na cesta da compra, e así sucesivamente, non? Bueno, eu dos que promoven e practican as guerras, pois é terrible, non? Porque chegan a grados tan absolutamente impresentables como retransmitir as guerras en directo, banalizándoas de tal maneira que parece que a violencia da xente parece que un videoxogo. Se apagades a tele, quitades o volume a tele, cando está bombardeando Gaza ou Líbano, parece mesmo que estades vendo un videoxogo, non? Así vai a cousa, non? Evidentemente, xa se dixo antes, pero tamén é certo que non sei como é que os xendarme de Occidente, como lle chamamos sempre, os americanos, pois cada vez que van a salvar as mulleres que levan burka ou que van a rescatar os gays porque son reprimidos ou a levar a liberdade e a democracia, casualmente sempre encontran petróleo nesos sitios, non? Entón, eso é tremendo. Ben, en todo caso, volvendo á moción, o asunto é que cando a crise chega, esa onda chega a nós, os cidadáns, onde primeiro petan os veciños, neste caso, é nas portas do concello, nas portas dos concellos. E nós temos que estar preparados para responder na medida das nosas posibilidades e tamén das nosas competencias, non? Como é o caso do concello. Entón, o que se propón na moción, que, por certo, xa correxín, que son escrito, pois di que o Pleno da Corporación de Gondomar, en previsión das consecuencias que a guerra de Oriente Medio poida ter nas persoas ou familias máis vulnerables do noso concello, acorda instar ao goberno municipal que, a través de calquera das fórmulas de suplemento, de modificación de crédito, etc., pois dotar dunha partida maiores do que xa hai de 100.000 euros para as consellerías ou a consellería que ten que ver co tema social, de axudas, etc. Nada máis. Gracias. Eu, por máis que non quero entrar a confrontar co señor Araúxo, non me queda máis remedio, porque se nota que presenta así unhas iniciativas que se levanta por a mañán, acórdanlle e as presenta. Entonces fai cousas así, brindis ao sol. Entonces e despois cando apretas e lle dices isto non é así e tal, bueno, é que eu estou aquí para defender os veciños. Eu digo, vos facer o que queirades, que sodes goberno e tal. Entonces empezas a culebrear e se vai e aí queda, non? Por que digo isto? Mira, guerra a nivel nacional e tal. Entonces acórdase Araúxo e dice, vou ter un guiño aí ca xente vulnerable e tal, porque eu son un socialista, un progresista e un home de izquierdas e tal, e sin preguntarlle ao goberno como está isto, se hubo incremento de familias vulnerables como consecuencia da guerra, se en vez de subir as familias vulnerables baixaron, sin conocer o seu programa de políticas sociales, nin saber canta xente teñen o bono da luz ou aluguer, ou se vai ben, se vai mal, de preguntar a concelleira ou tal. Se está a cousa controlada, vou levar unha moción ao pleno e vou dicir que o goberno que destine 100.000 euros para políticas sociales por culpa da guerra, para quedar ben con todas as familias vulnerables, para que lle dé máis cartos e tal. E queda tan pancho. E dai tan pancho, dice, 100.000 euros, 200 pa aquí, 300 pa ali, como se isto fora unha tómbola, non? A caixa dos cartos do concello, ahora 100.000 pa ali, ahora para tal. El non pensa, non sabe se hai remanentes, se sobras, se se pode facer. Acurriuse 100.000 porque era unha cifra redonda, é super chula, verdad? Porque 50 era un pouco baixo, 200 é un pouco moito, vamos a por 100. Mira, hai que ser máis serio en todo isto, da política local, máis serio, e hai que ser un pouco máis responsable. Entón, primeiro hai que informarse,
Primeiro hai que saber cantas familias en Gondomar son familias vulnerables, cantas familias hai do Banco de Alimentos, cantas teñen aluguer, bono de aluguer, de luz, facer un estudo, traballar sobre ese tema, mirar se hai un incremento ou non, e en todo caso despois vir aquí cos deberes feitos e decirlle ao goberno ante a situación alarmante da crisis, da guerra que afecta directamente a tantas familias, a tanta xente de Gondomar, e que ustedes non teñen cartos nin teñen recursos para afrontar esas necesidades imperiosas desta cidadanía, propóñolle que ustedes destinen 100.000 euros porque hai familias que o necesitan e non lle están dando servicio nin as están atendendo. Eso sería facer política responsable. Usted, e eso sería facer política irresponsable este goberno. Pero como nin vostede sabe, nin quere saber, nin se preocupa de todo isto, lle dá igual, para usted unha brincalleira falar destos temas, falar de familias, falar de vulnerabilidade, falar de necesidades, dalle igual, e escribe dun papel e dice que o Concello leve 100.000 euros, ao pleno quedo como Dios, e agora colgo do Facebook e digo Manifesto Miñor pide ante a situación de crisis alarmante do Concello de Gondomar, a guerra, non sei que, as familias que é capaz de decir, as familias que están desatendidas e que non teñen para comer, nin luz, nin nada, entonces genera un bulo donde non hai. Pido yo ao goberno que sea responsable e que destine 100.000 euros para cubrir estas necesidades e tal. Eso é de primeiro de concejal de pueblo. Con todo respeto, eso de pueblo, E se de primeiro abres o manual e dices generar o problema. E iso é Araúxo, claro, que pode facer cando chega alguén aquí á política que faga esas cousas, pero un home que leva 60 anos en isto, 70, cambie de manual. Ahora só hai digitales e con anotacións a pé de páxina. Claro, é analóxico, pero totalmente. Entonces, que vamos a facer nós? Mire, primeiro, as familias todas que van ao Banco de Alimentos están atendidas e todos aqueles informes que o Departamento de Benestar Social nos dice que deben ser atendidos, están atendidos todos do Banco de Alimentos, cos alugueres, co bono da luz, con todo o que sexa, co servicio da axuda do fogar. Non hai ningunha familia que non este sendo atendida, non hai ningunha. Hai toda unha atención. Non miro eu que houbera unha situación de aumento debido á guerra. Ao contrario, o momento máis álgido de todo isto foi a pandemia. A pandemia sí que foi durísima. Ahora, a partir de aí, cada vez siguen baixando. E estamos dunha situación, gracias a Dios, onde está a xente atendida, tal e que cual, previos os informes técnicos e todo eso, se mañán fai falta un e tal, e o que veña por aí sin que este o informe feito e urgencia e non sei que, se atende, se lle pon unha axuda para jurídica, psicológica, de todo tipo. Entonces, para que vamos a levar 100.000 euros dunha partida cando temos o servicio cuberto? Pois non. Entón, nos vamos a votar en contra desta moción, porque nos parece un pouco irrisoria. Nos vamos a votar porque o servicio está, a min cando a concelleira de Benestar Social me diga, alcalde, temos un problema, hai un aumento de necesidades e non teño recursos. Eu serei o primeiro en vir aquí con unha modificación de crédito para afrontar eso, porque ante todo, e o primeiro do noso goberno son as políticas sociais. O primeiro, por encima de calquer cousa. Pero non temos ese momento. A mellor o temos dentro dun mes, pero se dentro dun mes o temos, teña por seguro que buscamos o crédito debaixo das pedras, como se hai que apagar as luces das parroquias ou do centro do casco urbano para pagarlle, porque iso é unha máxima para nós. Por eso, señor Araúxo, bueno, me parece moi ben, pero eu non sei de onde sacou isto. E non sei de onde saca a cifra, e non sei de onde saca esos datos. Por lo tanto, eu non vou a perder máis tempo con isto, non por nada, que isto merece pararse. Pero, mire, me parece, por a parte súa, me parece me vai a permitir, incluso unha irresponsabilidade, un pouco unha falta de respeto a quen traballa do departamento, aos funcionarios, a concelleira e a todas as familias, incluso, e a todo un pueblo, que quere que lle diga. Nos vamos a votar en contra desto sin persuizo de que mañán a mellor
temos que darlle razón, pero mañán, vos por os, non temos ningún problema, nin creo que vai a ser o problema a guerra, porque por desgracia, os alimentos, se hai que darlos, hai que compralos, e temos que, a suba, temos que afrontala nós, os alquileres, a luz, todo eso. Quen é vulnerable, dá igual o que suba, o paga o Concello, e quen non é vulnerable, pois non é. E de momento nós temos para cubrir, e eso está garantido ese servizo. Indistintamente que despois haya que mellorar moitas cousas, pero non é agora mesmo o momento, ni moito menos, por sorte. Vale, non sei se alguén quere decir algo ao respecto desto, nada, sí. Sí, espere, coño. Sí. A ver, simplemente comentar que eu dou por suposto, cando lín a moción sí que pensei neste sentido, eu dou por suposto que as necesidades básicas que teñan familias que teñan problemas pois para acceder a cousas básicas que estarán garantidas polo Concello. Polo que sei, é dicir, que non me parece que se desatenda eso. Entendo que a mellor vai máis na moción polo sentido de que agora hai un encarecemento de determinadas cousas como o combustible e eso vai incrementando os custes dos bens básicos e que eso poida repercutir en que haxa máis familias que poidan ter máis dificultades. Pero claro, para eso eu creo que aí está o que debería estar, que é o goberno da Xunta, que debería estar garantindo unhas axudas maiores das pouca cousa que anunciou. Hai comunidades por aí, polo estado adiante, que xa triplican o que poñen a disposición para axudar a colectivos e a familias. Entón, eu quero decir que non vou votar en contra da moción porque non me parece que o fondo da propia moción teña nada malo. Non sei se cuantificalo en 100.000 ou máis ben poría no que sexa necesario, pero eu entendo que eso, digo, vaya por diante que eu entendo que eso se fai e agardo que sexa así, polo menos esa idea que teño das veces que teño falado sobre estes temas a nivel municipal. Mais non me parece que aprobar a moción teña nada de malo, xusto o contrario, non? E, bueno, tamén decir, aproveitando da moción, que antes, cando vostede dixo que o que nos decíamos na moción anterior sobre a guerra, a OTAN e demais, nos quedaba lonxe, ollo, que a sociedade empeza ou se construye das unidades máis básicas de convivencia. Os individuos nos reunimos en familias e logo en aldeas e logo vamos subindo e iso é a sociedade e somos unha suma de individualidades que traballan en común e as guerras nos afectan a todos por igual, desde sesan donde sesan, porque son algo que debería non existir. Entón, o meu voto a favor da moción vai ser esa, a pesar de que vai ser a favor, a pesar do que comentei agora. Gracias. Moi ben, gracias. Bueno, pues votamos entonces. Sí, pode fechar, claro. Ben, moi simple. Eu creo que se se lea a moción con atención, primeiro que se fala efectivamente de que o Goberno do Estado mobilizou unha serie de millóns para este efecto, onde a moción di que esperamos que o Goberno galego faga o mesmo. Agora xa sabemos o que fixo, que é irrisorio, pode cambiar, pero non é moita cousa, e o que se di na moción é en previsión das consecuencias. Eu que di a moción, en previsión das consecuencias. Eu alegrome moito que no mar non haxa, que as persoas vulnerables estean todas efectivamente cubertas e con todo, alegrome moito, claro, como me vou alegrar deso, e que disminuyan, mellor aínda. Pero isto vai para largo e as repercusións van chegar, nos guste ou non. Entón, cada un as súas competencias, Goberno do Estado, Xunta de Galicia, Concello de Gondomar. Bueno, por certo, aquí só lo pidi o Concello, a Xunta e o Goberno, ocorreuse agora porque o dixo Benegá. No, está escrito na moción. No, está escrito, lea a moción que fala deso. No, os puntos dos acordos son instar ao Goberno municipal. Sí, claro, pero a Xunta de Galicia e ao Goberno de España. Que sí, pero a moción xa di que o Goberno do Estado mobilizou unha serie de millóns. E o da Xunta que ten que mobilizar. De acordo? No. Bueno, entón, ese é o sentido da moción. Ahora,
Pode ser 100.000, pode ser 150.000 ou pode ser, como decía a compañera da corporación, o que faga falta. Que non, moi ben, eu puse unha cifra. Que, como sempre, agora está salindo por... Usted non di 50, pode ser. Usted di 50, 100 na moción. Digo 100. Entón, si non quere que fora 100... Non, digo 100. Si non quere que poña 100, poña unha cantidade considerable que afronte o tal. Hai que redactar de outra maneira. Eu digo 100 porque gustame acotar estas cousas. Gústame acotar. Logo, se é máis, pois que se poña a diferenciación. Nada máis. Ese é o que di a moción e cada un, pois... E esta moción feita de outra maneira, redactada con un pouquiño de cabeza, houbera salido en unanimidade, dicindo que o Concello teña as previsións necesarias para afrontar as consecuencias que puideran vir para a ciudadanía de Gondomar, instar ao Goberno de España ou instar a Xunta de Galicia tamén a tomar iniciativa en isto, e houbera salido, claro, ahora, en previsión de tal, deixa quedar ao Goberno, que parece que non hai un duro, que ten as familias abandonadas, e depois destino eu 100.000 euros porque o dio usted sin que a mellor poidan ser tal. Non, as cousas hai que saber, hai que pensalas, e entón non pasa. Non. Para agradarlle a ningún goberno. Pero que lle quedou atrás a Xunta de Galicia, algo tan importante como a Xunta de Galicia, que é o que ten a obligación desto. No, pero quen ten as competencias máis que nada en todo isto son o Goberno de España e as comunidades autónomas. E os concellos teñen unhas obrigas básicas, pero por favor, hai que... No, pero os fondos e as medidas estas de políticas sociais se toman en outro sitio, como se mañán queren reducir o IVA dos alimentos a cero, ou a gasolina ou que sexa. Non é, nós por desgracia somos aquí os sufridores en casa. Entonces, aquí onde hai que poñer as pilas é o Goberno de España e o Goberno da Xunta, e punto, que son os que teñen os que lexislan realmente sobre esta cuestión, e despois os gobernos municipales que fan os deberes de gestión, pero non podemos estar sempre cargando os concellos, co SAF, ca axuda a domicilio, ca lei animal, ca as franxas de incendios, que chega un momento, manden os cartos para aquí e despois exíxanos gestión. Pero non, todo, e chega un momento que a ver como mantemos todo isto, que me parece ben, pero así, desta maneira, nós non llevamos a aprobar. Bueno, pois nada, votamos entonces, votos a favor da moción, votos en contra da moción, abstencións, non queda rexeitada a moción. Pasamos á seguinte moción, que é a número 12, que tamén é de Manifesto Miñor, a quen lle dou a palabra. Vamos a ver. Pide a palabra. Ben, bueno, esta moción pode ser... Espere, volva a pedirme, perdón, que... Non sei que pasa. Ahora e agora. Está? Sí. Un pouco máis de tempo. Decía que esta moción ten que ver con, resumindo moito, ten que ver con algo moi simple, pero moi importante e que lamentablemente cada vez é un ben escaso, non? Como é a liberdade de expresión, de poder expresarse libremente, de poder falar, e que vemos como a veces se coartan estas cousas con fórmulas civilinas que ainda por riba parece que nos tratan, neste caso, os representantes públicos como persoas sin criterio ou menores de idade ou algo así, non? Quero decir con isto que nos plenos, como sempre se fixo, pois que se poida falar libremente, e en todo caso, quen modera o pleno será quen diga en un momento dado o asunto está perfectamente debatido e votemos, non? Que é o que se fixo sempre e eu creo que se fai en moitos sitios. É dicir, aplicar o sentido común, non? E despois, no caso do regulamento, que por certo, se o digo na moción tamén, eu votei a favor no seu momento, pero que o que non estou de acordo é que se retorza o regulamento pois para coartar tamén esa libertade de expresión. A ninguén dos que estamos aquí se nos ocurre
ir colocar a estas alturas. Houve tempos que sí, agora xa non, de ir colocar e pegar pegatinas, cartaces no mobiliario urbano, etc. Non é eso, non é eso. Eso non se di na moción, non se pretende, non? Entón, o que se pretende é que nos poidamos expresar libremente sin que a policía local nos lle dean órdenes de arrincarnos os cartaces ou que, como en algún caso, no caso do BNG en concreto, pois se proceda a abrir un expediente para multar por colocar uns carteles. Eu, a verdad que na miña vida vin tal cousa, non? Bueno, en resume, o que se pide na moción é correxir ese articulado que se fala. No caso das infraccións leves, excepto aquelas que fagan referencia, no caso que no artigo 67 do regulamento, quedaría como colocar ou pegar calquer tipo de cartel. Perdone, non nos estou entendendo. Non, estou falándolle da parte que se propón. De que reglamento? Perdón, do regulamento... No, do regulamento non, da ordenanza, perdón, da ordenanza. Vale, está... O pleno que mezcla o regulamento de orgánico de desarrollo dos plenos ca ordenanza de convivencia e medio ambiente. Claro, non, xunten as dúas, porque como dixen ao principio, poderían ser evidentemente dúas mocións diferentes, pero como fan referencia a un tema que nós consideramos que ten que ver co dereito a expresarse, pois metémolas nunha única moción, non? Entón, no do regulamento orgánico o que se propón simplemente é que non haxa regulación de tempos para poder falar nos plenos, de acordo? E no caso da ordenanza o que se pide é que, por un lado, quien a interprete sexa o pleno, o alcalde, claro. O pleno, e cando se tiña que nombrar atendendo ao dereito urbanístico, o dereito administrativo, hai unha lei de Galicia, de dereito... Non nos sabe. Non nos sabe. Por favor, outra clase de dereito administrativo. Pois se o sabe, peor mo pon. Non. É que peor... Non vai diso esta moción. Non vai diso. Vamos a ver, o que non pode facer usted dunha moción é legislar e cambiar as leis. Hai unha lei de procedimento administrativo, vale, que dice, ante unha infracción administrativa, o procedimento, hai unha lei, hai un regulamento de procedimento administrativo, que dice, primeiro, se nombrará un instructor do expediente, que ten que ser un funcionario, que é o que redacta e o que leva a cabo o expediente. Non pode facer esa interpretación o pleno. Non é iso. Non estamos falando da mesma cousa. Bueno, vale, é que nos vamos a votar en contra, non me convence. Ten un pouco montado, é que o que non se pode traer o reglamento de funcionamiento orgánico aquí que está aprobado para que non haya limitación de tiempo cando se aprobou por todos, despois meter a ordenanza de convivencia cando este era o concelleiro e aprobou e agora vostede retorce de que non a retorzo eu vostede retorce hai unha denuncia previa, hai un instructor e el instructor pone fai unha proposta de resolución. Para evitar iso, precisamente, esta modificación. Ou non pode, a modificación. Sí que se pode. A proposta, a ver, os procedimentos administrativos se inician ou de oficio ou por denuncia a instancia de parte. Vale? Si se inician, hai que abrir un expediente. Abres un expediente. Se nombra un instructor e un secretario do expediente. Recaba información. Somete a contradición ás partes, pide prueba, evalúa, e iso acaba cunha proposta de resolución. Eso está moi ben, xa sei. Pero eu propoño modificar a ordenanza. Eu o procedimento sei que a lei, pero o procedimento é unha ordenanza que está aprobada. Nada, da igual. Como da igual, non vou discutir máis desta historia, porque xa me consumiu vostede todo o tempo, entre outras cousas. Non, porque non, que vas. Nada máis, gracias. Mezcla todo, dereito administrativo, un pouco máis se fai un goberno propio. Bueno, en resume, non sei o que quere, eu como nós vamos a votar en contra, se quere explicarlle aos demais o que quere facer, porque eu non entendo moi ben esta moción, xa yo digo. Ten a palabra, señora Rodríguez.
Ben, a ver, varias cousas. Na primeira parte, que fala da modificación do regulamento orgánico municipal, co tema de que o tempo se sai limitado, que eu estaría de acordo, quero dicir, eu, de feito, cando se fixeron alegacións ao regulamento, pois evidentemente unha das cousas que menos nos gustaba o BNG era que se restringían os tempos para falar, e pola contra ao presidente, alcalde presidente, pois se lle permita falar todo o tempo que queira e non haxa un voceiro do grupo de goberno, que estaba falando disso, non que o alcalde non teña dereito, sino que haxa un voceiro do grupo igual, pero sí, pero non se usa, vostede fai de todo, vale, en todo caso. Hai unha cousa coa que eu creo que non se pode concordar ou que non está así legislado, que é o do grupo mixto, que aí que non falou nada o propoñente, e é que o grupo mixto non se forma coas persoas que abandonan os grupos todos que foron eleitos, salvo, ni siquiera, solo con aquelas, en algunhas ocasións, cando hai grupos que non chegan ao mínimo para conformar grupo propio, entón aí se metería no grupo mixto. Incluso cando hai unha coalición de partidos que se presentan ás eleccións xuntos, pero logo algún desos partidos se vai, algún desos grupos políticos, mantéñese como grupo, pero solo nese caso. No resto dos casos, as persoas enténdese que son todas desa organización, se a abandonan, pasan a ser non adscritos con uns dereitos que foron adquirindo despois de moita demanda por parte precisamente dos que se foron idos non adscritos, que eu podo discrepar, pero en todo caso é así. Logo, en canto ao tempo, xa dicen, e logo, a respecto da ordenanza reguladora de medio ambiente, bueno, claro que eu creo que o que pasa que había que ter cuidado cando se propón e co que se aproba, se aprobou no seu día, non? Para que co que se escribe nunha ordenanza para evitar que poida haber algunha persoa, alcalde, alcaldesa ou goberno que poida utilizar esa redacción en contra de ninguén, é dicir, neste caso para eliminar críticas, voces disidentes ou para evitar ou para, polo menos para ter calados se non multados aquelas persoas, aquelas organizacións que manifestan algunha diferencia, porque foi así, é dicir, a multa, a sanción, a denuncia, dice o alcalde, sempre dixo que foi de oficio a policía local que vai por aí mirándose cartelería nos báculos e entonces va e nos denuncia. Bueno, pois alá a policía, si ese é o seu traballo, porque creo que hai máis cousas que facer no Concello de Gondomar que eso. E os gobernos o mesmo, se van por aí poñendo multas en este caso a un grupo político porque denuncia unha serie de eivas nas estradas municipais, provinciais e galegas a base de carteles, e en vez de poñerlle solución aos problemas ou de dar servicios e demais, se dedica a denunciar, pois vale, me parece que sí, eu non vou a negar que o que dice a ordenanza pode ser aplicado aos carteles que o BNG puso en algún dos postes da Luz e de Fenosa, de Telefónica, mas eso non significa que estea de acordo e que comparta, que creo que estaría moi ben, tería quedado moito mellor o goberno dicindo, mira, tens que quitar eso, pasaron 5 días hasta a denuncia e tan contentos. O sea, eso pois mostraría outro talante, o talante do alcalde de Gondomar, por moitas risas que os votáramos neste pleno, é o que é, e é un alcalde autoritario e que quere un Gondomar caladiño e por tanto prefire sancionar para ver si le quita las ganas a outros, non? Nada máis. Gracias. Vou absterme na votación da moción porque hai cousas que non comparto. Non estou de acordo con usted, señora Rodríguez, este non é o debate agora entre nós. Eu entendo que a situación é complexa e tamén entendo que teña en conta que eu non vai a pensar que non me agrada para nada firmar unha sanción a un grupo político como é o BNG, para nada, nin a ningún. Pode telo moi claro. De feito non se fixo nunca e hai veces que, aparte desa, se puxeron en árboles, en cousas así, en o Día de Galiza, e eu nunca me metín en eso. O que sí está claro que eu creo, sinceramente yo digo, a ver, como yo digo sin que me tome a mal, diría yo igual como se yo diría aos meus dun momento dado. Pasáronse un pouco, porque en algúns casos, claro, non é o mismo por uns carteles non había en todo o Gondomar.
E había algúns contra a Xunta, a Diputación, o Concello, que a mí iso non me importa, que non me importa, que contra o Concello e tal, porque eu non me meto. Pero sí que é certo que, a ver como yo digo, joder, é que non quero como tome a mal, porque diría yo mismo, non, en serio, de verdad, diría yo mismo, no, pero da igual, pero non quero eu afrontar. Había casos, porque eu mirei fotos, por exemplo, a subida a Vincios das aceras, dos postes, donde o cartel, xa a acera é estreita, e o cartel, que era de madeira, ou un cartón, bueno, vale, xa sabía eu que non é. Bueno, vale, moi ben. Bueno, mire, eu teño as fotos, da igual. O que si lle digo é, denunciaban beira rúas estreitas e donde podía pasar unha persona malamente puñan o cartel. Bueno, joder, teño as fotos, carretera de Borreiros, carretera de Vincios, carretera de Morgadáns, o que non pode coller un partido político, facer un despliegue de noite, empapelar todo, bridas, tal, despois aí quedan, damos un espectáculo, que hoxe en día temos suficientes mecanismos, redes sociales, gravamos un vídeo, traemos a pleno as mocións, non fai falta empapelar todo o Gondomar, con eso de Xunta, Diputación, non sei que, non fai falta. E tamén lle digo unha cousa, hai unha ordenanza, e nós non só denunciamos, como foi este caso Venega, hai outros tantos, e sempre avisamos, e sempre avisamos, e é normal, o Gondomar, eu quero un Gondomar limpio, bueno, pois non quero que se poñan dos báculos, das señales. Mire, a Guardia Civil e a propia Lei de Seguridade Vial prohíbe colocar señalización das señales. Por exemplo, pero a Guardia Civil a mí non me denunciaron ainda. A Guardia Civil, Cando venga a Guardia Civil, falo da Guardia Civil. a Guardia Civil atenda. La Guardia Civil, pero la policía atenda. A policía local pode denunciar exactamente igual que a Guardia Civil. Igual. Por lo tanto, das señales non se poden pôr cartelería, dos báculos, de non sei que. Bueno, pois sigan pondo. Hai unha ordenanza de convivencia. Mire, moitas veces aquí se denuncian vehículos abandonados da vía pública, se denuncia cartelería, se denuncian vertidos, se denuncian vehículos estacionados. Para eso estamos, para darlle cumplimento ás ordenanzas que están aprobadas en este pleno. E mala suerte, se usted papelou todo e hai informes e usted lle deron opción a alegar, a recurrir, a non sei que, e a multa que podía ser 750 se lle quedou en 600, en pronto pago en 420, pois, oye, mala suerte. A mí outro día colleu un radar en Samil tamén. Que quere que lle diga? Es que atentar contra a seguridade viaria atentar no, que moi no, pero non é atentar. Si vai vostede por riba da velocidade asignada a vía, está vostede condenando unha infracción gravísima. No, gravísima no. No. A ver, si quere. No, que gravísima. Las infracciones administrativas son leves, graves e moi graves. De acordo ao reglamento. Entonces, si quiere meterse, atende, si quiere meterse en ese fregado, yo explico. Infraccións leves, graves e moi graves. Gravísimas non hai, pero en todo caso, acusar a alguén dunha gravísima non é así. É unha leve. Pasar por encima da velocidade ou estacionar dunha señal donde tal e cual é unha infracción. Igual que colocar cartelería por as carreteras que incumpre a normativa. Hai un instructor, oye, pues mala suerte, hai unha ordenanza para todo o mundo. E como hai xente que as denuncias por tirar escombro dos contenedores fora, outro porque tira poda, e bueno, para iso está. Que isto é un sistema democrático de dereito. Que quere que lle diga? E volvendo dos tempos, hombre, Canto costaba a veces ter a policía local na saída do Colegio ou entrada do Colegio de Piqueiros, porque tiñan as cosas que facer, e teñen tempo para andar sacando fotos aos carteles por logo. Yo non vou a hablar de la policía local, non vou falar da policía local porque é algo... No.
non fala mal, solo dice non teñen tempo para estar diante do colegio e dirigir o tráfico, teñen tempo para ir a sacar fotitos e jodernos. Non fala mal, solo está dicindo que en vez de facer o que teñen que facer, anda a denunciar. Oye, o que tiñan que haber pensado ustedes antes de salir en tromba esa noite a por carteles de día, da igual, antes de por carteles por todas partes, pois antes de por carteles, teño a seu tamén, bueno, ala, vale, da igual, mire, vaya, teñen contencioso e o tempo non pode ser ilimitado porque será por o que sea, pero mira que non deixo falar eu aquí, porque todos nos pasamos do tempo. No, e debe ser que pasamos do tempo, lle dou máis tal, fala un, fala... O reglamento é o que hai. Nós non vamos a modificar o reglamento. É menos a un ano das eleccións. O que veña, o goberno que veña, que modifique. Depois cámbialo ti. E Araúxo. Por suposto. E xa está. Mira que ven. Sí, sí. Creo que temos reglamento para 100 anos se estamos que vir a cambiarlo. Só tes unha oportunidade de cambiar o reglamento. Si pactas co PP, non che queda outra. Podemos pactar co PP e modificar o reglamento. Non, podes pactar co PP para gobernar. É a única alternativa que teis. E a única é que estar disposto, vaya por diante. Ti por quitarme a min da alcaldía és capaz de facer calquer cousa. Es la hostia. Unha estima moi elevada. Non estima. Joder, ti, vamos, non o dudo eu ni un minuto. Non o dudo ni un minuto. Ni un minuto. Non o dudarías ni un minuto. Sí, por favor. Pida palabra. Vas a ter suerte, Paula. Vamos a ver. Que reces, hombre? Bueno, xa dixen ao principio que... Deixa que acabara Uxo. Perdón. Nada, que... O secretario quere un receso. Ben, eu, como dixen durante este pleno, non llevo a ter en conta estas cousas porque é o 1º de abril. Entón non llevo a ter en conta. Ahora, este sí que é un tema que a nós particularmente nos preocupa e creo que lle debería preocupar a todo demócrata que se teña por tal, non? Entón, trátase con ese regulamento e con esa ordenanza, trátase, como xa quedou demostrado, de amordazar, calar, escarmentar a quien... Unha moción que aprobou usted. Hai que ter papo, a quen discrepa. Aproba a ordenanza e depois dies. Pero xa dixen que aprobei e arrepíntome moito de aprobar esa ordenanza. Mira o que lle digo, arrepíntome moito. Así o digo aquí con luz e taquígrafos. Entón, o asunto calé, pois, bueno, vostede quere un concello e unha corporación e os concelleiros e concelleiras caladiños, atados de pés e mans e ca boca calada, e hai outros que non van. Que dice, hombre, de cada boca calada? Pero, por favor, si fala o que quere. Fala o que quere, pero mire como se pon vostede, nada máis. Votemos, parecelle ben? Sí. Venga, votos a favor da moción? Abstencións? En contra da moción? Vale, queda para o ano que ven. Nada que decir, a libertad de expresión parece que non interesa moito. A súa non. A nosa libertad de expresión tamén consiste en votar E votar o que cada un considera. Sí. Venga. Si vamos a ter que votar o que ustedes digan. Claro, se propone, pero tamén. A seguinte moción é do Partido Popular. Venga. Ven. Alhambra. Cajo.
¿Quién falta? Reanudamos. Empezamos sin caña, ¿no? ¿Esta moción vai a mantela ou quítala? Vale, porque non é por nada, porque está todo feito. No, que temos que esperar por caña. Bueno, ou non. Vai dando. Sí. Ten a palabra, señor. Gracias, señor alcalde. En outubro do ano 2019, dentro do Partido Popular, presentamos unha moción que foi aprobada polo Pleno da Corporación Municipal na que se pedía o arranxo do Parque da Feira, que polo daquela adoecía dunha moi necesaria intervención debido ao seu estado total de abandono e falta de seguridade para os seus usuarios. Naquel pleno, o alcalde anunciou que tiña un proxecto xa redactado para facer unha intervención integral no parque, incluso chegou a dicir que xa sabía que arranxar ese parque son un primeiro en sabelo. De feito, xa temos un proxecto feito, non é de agora, xa hai 2 anos que o temos feito para poder pedilo se mentira mañán dimito. 6 anos e medio despois, o parque está aínda en peores condicións e o único que fixeron foi quitar os aparatos que se ian rompendo sen tan sequera repoñelos. O estado actual do parque infantil é de total abandono e perigosidade para os cativos. O que queda dos farois son os tubos de ferro, apenas quedan un par deles que alumean, e o chan presenta moitas lousas levantadas que representan un grave risco de tropezo e caída dos viandantes. No Parque da Coelleira, a situación de máis perigo é o estado no que se topan as pontes sobre o río Miñor. Estas pontes, que teñen máis de 20 anos, están sufrindo nas súas carnes o paso do tempo e presentan varias zonas nas que se pode ver o mal estado da madeira que forma a estrutura da ponte, así como as súas barandas, como pode observarse nas fotos asuntas a esta moción. Na ponte do Matadoiro había unha baranda de madeira que neste momento está totalmente rota e incluso presenta un perigo para as persoas que pasan por esa zona. A maiores, e mediante esta moción, vimos a poñer de manifestas denuncias trasladadas por veciños de Gondomar polo estado do chan do parque infantil nas novas instalacións colocadas no mesmo, que en pouco tempo estaba todo levantado e varias zonas con formigón, co perigo que representa para os cativos. É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Gondomar somete a aprobación do Pleno o seguinte acordo. A Corporación Municipal de Gondomar acorda instar ao Goberno Municipal a, primeiro, facer un estudo do estado de conservación no que se atopan as pontes sobre o río Miñor no Parque de Coelleira e executar as obras necesarias para a súa conservación. Segundo, realizar as obras necesarias para garantir a seguranza dos usuarios dos parques infantís da Coelleira e da Feira. Terceiro, executar as reparacións necesarias do Parque da Feira para darlle a seguridade e mellorar o aspecto de abandono que presenta. Neste uso tamén queríamos engadir un punto cuarto, xa como propoñentes da moción, que sería o seguinte. Despois, secretario, podo pasar, non podo imprimir agora, pero podo pasar por registro, se así queda ben refrescado. É que sobre a moción que presentamos, que queremos engadir o punto cuarto, que di que se teñen en conta a necesidade da instalación de columpios e demais elementos para nenos con discapacidade ou problemas de mobilidade, así como a adaptación para acceso aos mesmos. Xa digo, despois presento eu por registro e así xa lle queda para tomar en conta. Moi ben. Oye, que maravilla gobernar a base de mocións desde a oposición, é como escribí yo a Reyes Magos. Faga, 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 faga e tal, pero sin embargo, donde gobernan, ou incluso da propia Xunta de Galicia, podían pedir máis cartos para Gondomar, máis cartos para Gondomar, máis cartos para Gondomar, porque aquí falamos de facer, claro, é normal, están acostumbrados a que este goberno faga cantidad de cousas e deben pensar que temos unha varita mágica, entonces, que fagan. E mira que a destiempo van, iso demostra o ben que o está facendo este goberno e o lentos que vai o partido da oposición, que se supón que é o máis numeroso. Dice, cando facemos inversións en Gondomar, las parroquias tamén valen e cuentan, somos 10 e nos dan caña porque facemos en Gondomar e tal. Cando gastamos os cartos en Gondomar,
Entonces, as parroquias, cando gastamos das parroquias, que fagan Gondomar. Claro, hai que facer parques, hai que facer de todo. Ahora, de repente, chega o goberno de Ferreira e ten que solucionar os problemas todos de Gondomar e facer unha gran metrópoli aquí, e isto é como Nova York, non? As cousas hai que ir despaciño. Ustedes o que teñen que facer é darnos 4 anos máis. E a verdad que o están facendo. Están facendo que a súa política están axudando a que este goberno se consolide do tempo e vaya facendo cousas. Mocións como estas se retractan vostedes e non se deixan quedar ben a nós, porque mira, claro, dice, as pontes do río Miñor faga un estudo e tal, pero é que as pontes se superan vostedes, e ademais eu podo entender que os demais partidos que non teñan esa información, pero vostedes deberían tela, porque son o Partido Popular e teñen unha información privilexiada. Vostedes deberían ter analizado a data de hoxe o proxecto todo de inundacións que a Xunta de Galicia redactou, e agora xa anoten aí para pedilo, e telo analizado e incluso antes que nós, para darnos caña de cousas que non están ben. Se tuveran ese proxecto, que o sabe xa toda a Consellería, Xunta e todos os Partidos Populares, sabe todo Dios que vamos a facer ese proxecto que vai para diante, que están licitando, verían que do proxecto o alcalde Paco Ferreira, respecto ao proxecto anterior, incluiu a recuperación das pontes, sustitución das mesmas por novas. Eso foi cousa gestionosa, houve que pelealo, non saliu de vos, oye, meterlle as pontes que están mal, non, foi cousa do alcalde. Entonces agora xa está o estudo, xa as van a cambiar, e vai a pagar esa Xunta, esa xestión municipal, entonces, por aí tranquilo, poden quedar tranquilos que o das pontes xa está. A reparación, estámola facendo constantemente, antes de presentar vostedes a moción, estaban reparando as pontes, por non é que presentaran a moción e depois reparáramos as pontes, están aí a hemeroteca e as fotos, sí, subidas ás miñas redes sociales antes de que vostede presentara a moción. A recuperación do Parque da Colleira, igual. Respecto ao cacho que hai que facer, sí, hai que repolo, pois está pedido material, e tiñamos dúas opcións, ter o parque cerrado hasta que chegue o material, ou abrilo e deixar aí ese parche, que tampouco pasa nada, que a seguridade está garantida. É un pouco máis de sensación de que ao final aí do chan e tal queda eso, ese caucho, os nenos meten os dedos e tal e escarban, pero o parque está ben. E agora falta facer todo o césped, falta por outro módulo máis en condicións, que estamos esperando a que cheguen os sectoriales, e falta facer o parque novo da calle Ánimas, que xa está adjudicada a obra, para que empecen, despois de Semana Santa, diante de Ánimas con un gran parque infantil. Hai que, moitas veces non, gobernar é tomar decisións. E tomamos a decisión de reforzar Ánimas con un parque novo e reforzar tamén a Colleira con máis elementos e non tocarlle o da Feira. E non tocarlle o da Feira. Porque o da Feira é un parque que é verdad que non é a maravilla do tal, pero o que hai está garantizado, os elementos que hai poucos, sí, pero cando se faga ese parque hai que falar dun investimento non só de por un parque, hai que tocar as escaleiras, hai que levantar esa pizarra, hai que facer un proxecto en consideración de toda esa zona como temos, claro que sí, pero estamos falando de moitos cartos, non é só por 4 elementos, é de 2 columpios, non, estamos falando dunha gran remodelación da zona do parque da Feira, e iso hai que esperar, porque non podemos facer todo, non podemos facer Ánimas, non podemos facer campos de fútbol, plazas e tal, porque o Concello, Casa Peralba, Bardelís, Plaza de Abastos, hai cousas. Xa me gustaría a min ter cartos como teñen outros concellos en remanente 20 ou 30 millóns e metía aí 1 millón de euros, claro, pero hai que ir con calma. Por lo tanto, os puentes se van a por novos, están reparados. O Parque da Colleira está reparado. O Parque de Ánimas se vai a facer novo. E o Parque que aquí pon vostede, ademais, as fotos, porque as fotos que me pon aquí, entre outras cousas, é pedra, e a lousa de pasar os coches.
todo por aí. Iso hai que levantalo todo. Iso hai que quitar esta lousa horrible, que o Parque da Coelleira, o Parque da Feira era o parque máis bonito de Gondomar, con moita diferencia, de terra, con muros tradicionales, con o paso da xente de pedra, desgastados polo paso dos anos. Era unha zona arbórea, preciosa, e la fastidiaron, porque colleron os muros tradicionales e lle meteron muros de atios, desmontaron os socalcos, meteronlle pizarra, meteronlle asfalto, meteronlle unha fonte que nunca funcionou, e do goberno do Partido Popular cortaron os árboles a 3 metros para que non dera sombra e non houbera folla. Estabas vostede do goberno. E de concelleiro Eladio Costas Pereira, alias el corta cabeza de árboles por todo Gondomar, casi deixa todo Gondomar pelado. E claro, pero non son cousas miñas, Agora, cando teñamos aí a mellor 1 millón de euros, pois claro que hai que remodelar todo ese parque, volver a recuperar os muros, a casa que había, ca báscula, con todo eso, todo moi ben, pero, mire, e de momento, pois ese é un parque que co tempo evidentemente se fará, posiblemente para o ano, ou así, e vai ser un parque infantil todo para nenos pequenos, para nenos moi pequenos, todo con módulos de nenos moi pequenos e de integración social e con todos os elementos. E os elementos que decía vostede xa están tamén pedidos, non só para os parques, sino tamén temos o compromiso, están pedidos para pôr un en cada colegio, con un rollo de lenguaxe de signos e todo eso. Bueno, nós isto temos lo máis que solventado, señor Fernández, entonces nos vamos a votar en contra porque non podemos aceptar acordar aquí, facer un estudo, acordar arreglar isto, porque xa está todo feito. Se vostede fora un pouco así responsable tal, mirando que as cousas están, pois diría, bueno, vou quitar a moción e a ver se acordan antes, non deixen todo para a última hora. E xa estaba, pero non a quere quitar, pois nada. Doulle a palabra para que peche. Sí. Ten a palabra. Vale, voulle recordar unhas verbas que vostede dixo na réplica da moción que presentamos no ano 2019, que vostede decía que se a interventora me conseguira liberar eses 2,5 millóns de euros que temos en remanente de tesorería, se fose capaz de reunir os requisitos de teito de gasto, se fose capaz de meterme en criterios da lei, se fose capaz de meterme nos criterios de lei e acoller eses 2,5 millóns de euros que hai de remanente e arranxar todas as estradas, os parques e demais. Iso dixo vostede. Cantas modificacións reglamentarias leva feito hasta ahora collendo eses remanentes? Un montón. E non fixo nada do que se vostede dixo aquí. Non fixo nada. Estradas non. Saben? Non fixen estradas. Perdón. Seguiu dicendo vostede que sabe o que é mirar 2,5 millóns de euros realmente de tesorería, non poder tocalo, despois mirar estas mocións que teñen toda a razón do mundo, que tiña que estar xa arranxado, iso tiña que ser un parque precioso, só me falta unha cousa, cartos, e non sei como conseguilos. É dicir, un proxecto que xa levaba 2 anos daquela no 2019 feito, que siga aí, non sei canto se gastaría nese proxecto, e siga aí tirado no caixón, que pedía que se podían usar os remanentes para poder arranxar este parque da feira, e o remanente leva feito xa non sei cantas modificacións orçamentarias collendo os remanentes do Concello, ainda non lle tocou, e o parque da feira cada vez está peor, porque estás, non sei se miraría sigue fotos, igual, pero gastamos peor non, peor, porque o único que fixo foi aquilo que se ia rompendo, quitalo, igual como fixo que a pasarela que ali en Fontán, colleu, a pasarela está se rompendo, pois quitámola, xa está. Que pasarela de Fontán? Que pasarela de Fontán? A que está ali detrás do Froiz. Aquel paseo que había de madeira por ali, como estaba rompéndose, a solución foi quitalo. Rompéndose non, estaba podre. Xa está. É a solución que ten vostede. Entonces, este Concello ten a obriga de conservar tamén os materiales que hai, as materiales que hai postos. E tamén lle pedimos que, se vai a facer novos parques, que teñan en conta tamén as persoas con discapacidade e con mobilidade reducida. Mire, para poder facer estes novos parques. Entonces, nós non estamos pedindo nada do outro mundo. E os arranxos que fixeron vostedes na ponte, nas dúas pontes da aí do Parque da Coelleira, son na parte andante, pero se vostede vai por debaixo da ponte, despois de estar ali os obreros, fun por ali a mirar, se vai por vostede por debaixo, mira que o
o que a estructura da ponte está moi dañada, está podre. Está podre. Eu non quixera que pasara igual que pasou en Santander, que caíuse unha pasarela abaixo e morreron 5 persoas. Non quixera que pasara iso. Enseña a foto aí, porque estuvo debaixo el hombre. Eu estuve debaixo, sí, estuve debaixo. Mira a foto, mira, lévote despois ali a mirala. Despois vamos ali a mirala. Eu quero que iso que non se pode vir aos plenos. Señor Fernández, non se pode vir aos plenos a inventar e decir mentiras. Non invente nada, están aí fotografías de como estaba a ponte. No, pero que tamén las temos nós. Están aí fotografías de como estaba a ponte. Que temos aí. As pontes esas, é certo que hai que estar reparando así de tal. Sí, reparándoas, reparándoas. Non están abandonadas, reparándoas, pintándoas para que non resbale, reparándoas constantemente hasta que se cambien as pontes novas por outras que, por certo, hubo que pelear moito. Que estamos pedindo na moción, que se reparen, que se xa están reparadas, pero xa están reparadas, xa están reparadas. Entón, tamén que no Parque da Feira que sea seguro, por lo menos. Mire, se eu lle digo, se houbera 1 millón de euros... Se alguén botou asfalto ali, foi vostede tamén, ali foi a única obra que fixo, botar asfalto na zona para aparcar. No, ali. Isso é mentira. No. Foi o único que fixo. Sí. En donde? Sí, pouco despois de presentar a moción, ali no Parque da Feira, botou asfalto. Ali xa había unha capa de asfalto. Foi a única obra que fixo ali. Pero botar ali un poquinho de asfalto. Fale con propiedade, mire. No, é a verdade. No, ali eso estaba asfaltado, por desgracia, cheo de buracos, e se volveu a asfaltar. Bueno, todo asfaltou, non? Asfaltei, xa estaba asfaltado. Foi o único que fixo ali, asfaltar. Bueno, pero vamos a ver, que quería que o deixara sin asfaltar? No, quería que cumplira o que vostede dixo, que sin poder acoller os remanentes que iba a arranxalo. Sí, mire, o remanente... Estou non mentindo aquí ao pleno. Bueno, non se preocupe, non se preocupe. Sí que estou preocupado. Non está preocupado. Mire, para o próximo pleno vou traer unha moción para arranxar o Parque da Feira e facer un parque infantil e instar a Xunta de Galicia a que firme un convenio co Concello de Gondomar para que a Xunta tamén nos dé algo, porque a Xunta solo firma. A Xunta dalle tamén, Cuidado, a Xunta solo, eu abro o periódico e as redes e solo firma convenios con todos os concellos do PP. Iso non é certo. Bayona... Iso non é certo. De vez en cuando firma cunha... Sí, non é certo. No, dígame cantos convenios leva firmado Aguas de... Cantos convenios leva firmado Aguas de Galicia para saneamiento e recuperación de agua, etcétera, con concellos do PSOE? Con un concello do PSOE? Sí. Con Villagarcía, por exemplo? Sí. No. Villagarcía son fondos FEDER, entonces... Espera, fondos... FEDER. No, FEDER. Aguas de Galicia tamén. FEDER. No. Pero sabe que son os fondos FEDER? Sí. No. Es que... Bueno... No, es que claro, se non se sabe que son as cousas, fondos FEDER. E a Xunta de Galicia destina unha parte pequena. Unha pequeniña parte. Pero quen firmou o convenio? Pero deberían ser ustedes. Pero quen firmou o convenio? Deberían ser ustedes. Pero non te preocupes, vendrá. Vamos a ver que... Vamos a ver que votan para a próxima, veña. Sí. Nunca arreglamos o Parque da Colleira, arreglamos... Bueno, está ben, isto está ben. A xente non é parva. A xente non é parva. Ustedes veñen aquí con estas cousiñas de andar por casa, pero xa está todo arranxado. Por lo tanto, bueno... O mismo dixo fai 6 anos. Sí. Venga, votos a favor da moción. Vale. Votos en contra. Abstencións. Vale, traian outra para o próximo pleno. Pero que o traballo non este feito. A seguinte moción é do PSOE, é unha moción para a mellora. Ahora vamos a falar de outras cousas, a ver que se ustedes tamén son igual de sensibles. Traemos unha moción porque queremos que a Diputación de Pontevedra, dentro das súas estradas, das da súa titularidade, das que lle competen, que faga unha serie de actuacións que levamos pedindo por activa e por pasiva sempre. E agora digo eu, como a Diputación de Pontevedra, temos unha diputada con dedicación exclusiva, ben retribuída, coche oficial, e con peso político do goberno,
Agora é un momento de que arrime o ombro hacia os veciños de Gondomar e que se note impronta desta persoa da Diputación traendo cousas para este pobo, porque de momento todo o que viu da Diputación non foi gracias a vostede, nin o edil, nin o plan extra, nin nada, eso foi todo a base de xestión por parte de quen lle fala, non é ningunha iniciativa. Marque usted unha, entonces doulle dar a oportunidade, mire, só ten que conseguir. Porque o outro día do pleno me dixo que cando estuve en Morgadáns facendo aquel muro de 4 pedras igual a 85.000 euros, igual a 10.000 euros pedra, co presidente, eu lle preguntei despois se a baixar o truxo a enseñarlle as estradas e me dixo que sí. Me dixo que sí aquí en sesión plenaria. E estuvo enseñándolle as carreteras as beirarrúas de Chaín. É un tramiño moi pequeniño. Non me veña a decir que nós non fixemos nada porque se lle digo eu que sí, pero mire, que o Partido Socialista e o BNG foron un desastre da Diputación, se lle poño así para que ustedes se recreen, ustedes agora teñen a oportunidade de quedar mellor, non? Digo eu, pero é que tamén levan 3 anos e non fixeron nada. Mire, queremos, señora Buzos, queremos que acaben a estrada, que acaben a beirarrúa esa de Chaín, que son máis ou menos 200 metros, que é un nada, que acaben ese pedazo. Cando eu estou da Diputación, do goberno da Diputación, cando eu estou do goberno da Diputación dentro dun ano, o primeiro que vou a facer é coller ao presidente ou a presidenta e conseguir iso para Gondomar. E vai a ver como consigo. Pero ten usted a oportunidade de facelo antes que a min. Tamén vai a estar Manola do goberno, Manuela, do goberno novo, o sea que vamos a tirar forte. Pero ten a oportunidade agora de deixarnos quedar mal. Consiga o tramo de aceras de beirarrúas de Chaín, que é un tramo pequeno. Consiga que desde o campo de fútbol, desde ali do instituto, que se leven as beirarrúas hasta os portelos, que prácticamente está todo xa expropiado, non hai nada que facer. Só hai que facer un pequeniño muro ali dunha esquina de contención porque o ancho non dá. O resto está todo. Esa senda por aí arriba está o portelo. É unha maneira de comunicar todo o que é o barrio, aquela zona e tal, con Gondomar. Baixa un montón de xente a pé, da residencia incluso de ancianos, con sillas de carritos por medio da carretera e tal. Quedaría perfecto para Gondomar. Conecta o instituto, o colexio Chano Piñeiro, o campo de fútbol, co pabellón, con un preso deportivo, unha obra preciosa e barata. E despois, xa non lle digo que traballe en outras estradas, como pode ser a de Peitieiros, porque reconozo que en Peitieiros, cando gobernou o Partido Popular, aí sí que é verdad que fixo un esforzo, un investimento alto. Foi capaz de conseguiu o Partido Popular facer as aceras máis estreitas do mundo. Non hai, creo que se collemos o Guinness, hai unha acera en Gondomar, bueno, en Chaín tamén, pero hai unha que debe ser unha cuarta, é a máis estreita, pero para joder meteronlle un poste da luz do medio. Bueno, aí tamén podía traballar. E despois outra cousa que lle pedimos, que eu xo teño falado ca diputada, teño unha reunión pendiente, todo eso, queremos que a carretera de Clemente, que é 1 kilómetro, son 900 metros, que é unha carretera que ten o firme moi mal. É unha carretera que pasan os coches a 170. É unha carretera que do último tramo falta a iluminación. É onde está a Edar. E temos un saneamiento todos aqueles barrios de arriba. Entonces queremos que asfalten eso, que lle metan uns lomos reductores, que lle poñan alumbrado que lle falta, e por a beirarrúa facer todo un paseo, que anda, esa é unha estrada que anda moitísima xente por aí, botar esa beirarrúa a andar, e por abaixo levar o saneamiento desde a depuradora aos barrios todos de Donas. E para iso estamos dispostos a facer un convenio coa Diputación, non de 80 a 20, estamos dispostos de facelo incluso de 70 a 30,
porque como leva moita infraestructura. E ese proxecto estaba feito, estaba mal feito, porque quedou atrás o saneamiento, pero hai 3 anos a diputada en aquel momento, que era Isabel Couselo, encargou o proxecto que era prácticamente o mismo, abrindo unha zanja e metendo o tubo de saneamiento. E desde entonces, pois, estamos esperando. E nos, a cambio, fíjate, hasta lle vou dicir máis, collemos a titularidade da vía, unha vez que a arreglen, nos la pasan, collémola nos, para ser municipal, e se olvidan dela. E entonces, aparte de que eu teño aí reunión agora ca diputada, con Belén Cachafeiro, para falar desto, que estou esperando que me dé cita, pois esta é a moción que traemos, xustamente, pois a que a Diputación, pois eso, instar a Diputación de Prudela a desbloquear o proxecto solicitar a execución dun estudio, análise de creación de beiras rúas peoniles e seguras. Fíjate que somos moi generosos, aí falamos de estudar, de cousas así, e iso é o que temos que conseguir para Gondomar. Si conseguimos que a lo menos fagan o de Chaín, o de Villaza e todo ese proxecto da carretera de Clemente con toda a rede de saneamiento, que incluso, por certo, non só llevamos a pedir que faga ese tramo, a idea é que faga tamén o tramo que despois se vai á dereita, que tamén é deles, porque hai que chegar co saneamiento hasta a Varga. Entonces, todo eso é unha obra potente, potentísima. Pero claro, é da titularidade non o podemos meter dun plan extra, por exemplo, nesa obra, porque o que non llevamos é arreglarnos as carreteras á Diputación, as dela. Vale, creo que non debería ser moito problema todo o que lle estamos pedindo. Algúna intervención? Ou votamos? Veña, pois ten a palabra. Gracias, alcalde. Está bien que el PSOE se preocupe ahora de las carreteras de titularidad provincial que discurrieron que discurren ante todo por nuestro concello, cuando en 8 años estuvieron gobernando en Diputación y no se acordaron de ellas. ¿Cómo que no? Les recuerdo que las aceras que se hicieron tanto en la carretera de Chaín-Morgadáns, en la carretera de Peitieiros y de Villaza, se hicieron cuando gobernaba el Partido Popular en la Diputación, y cuando ustedes tuvieron el gobierno no hicieron ni un metro a mayores. Ya llovió, ¿eh? En estos 3 años que llevamos ahora gobernando, se hicieron obras de mejora de seguridad y movilidad en todas las carreteras de la Diputación en el concello de Gondomar, entre las que podemos destacar. Durante noviembre y diciembre del 2024 se ejecutaron cunetas de seguridad en la carretera de la Estrada EP 2304 Donas-Mañufé, dese un paseo. Durante el año 2025 se ejecutaron la obra de mejoras de la seguridad viarias en las carreteras provinciales mediante la instalación de barreras de seguridad. En diciembre del 2024 y en enero del 2026 se ejecutaron cunetas de seguridad en la carretera EP 2305 Mañufe-Nande. Está en estudio la viabilidad y redacción un proyecto de mejora de movilidades, sendas o aceras en la EP 2305 Gondomar Chaín-Morgadáns, solicitado por varias asociaciones vecinales y por nuestro grupo municipal. Si no recuerdo mal, le hemos metido mociones solicitando esas remate de aceras cuando ustedes estaban gobernando 8 años, que no han hecho ni un metro de ello. 8 años, ¿eh? Y nosotros en 4 años se hizo, cuando se estaba gobernando el PP, se hizo todo lo que hay. Es mentira. Y sobre la carretera de Clemente, le recuerdo, efectivamente se hizo un proyecto, que si no recuerdo mal era campaña, ¿no? Y estábamos ahí, un proyecto con 619.246,49 euros es lo que valía el desarrollo de ese proyecto, donde, fíjese usted, se olvidaron de meter el saneamiento. Lo de la Diputación, non eu. Donde estaban aún por encima, gracias al Partido Popular, que se metió una nota de prensa, se metió una moción que unánimemente este gobierno aprobó para poder meter esa mejora. Y le recuerdo que aún por encima se está trabajando en ello, donde ya está muy avanzado ese proyecto, y le voy a decir algo más. Grado del avance del proyecto. O proxecto está redactado e poderíase enviar tal e como está.
para a tramitación dun convenio entre a Diputación e o Concello. Como xa ten as autoridades sectoriales, hai que decirlo todo, e non precisa de ocupación fora de dominio público, tratar a firma do convenio poderá iniciarse a contratación de obra inmediata. Pero claro, tenemos el problema del saneamiento, donde estamos aí trabajando en ese proxecto. Non obstante, o 22 de decembre de 2024 entra por rexistro na Deputación unha carta remitida pola Asociación Persoas Afectadas polas Enchentas dos ríos Miñóns e Zamáns. No escrito se propón que nesta estrada, como mínimo na marxen do río Miñor, situada no Concello de Gondomar, se proceda a instalar un sistema de drenaxe tipo marco prefabricado de formigón armado con tubos dun diámetro suficiente, etc. Eso es un escrito que han metido los afectados. O proxecto non incluía rede de saneamento o de desaneiro de 2025, entra por rexistro na Deputación un acordo plenario do Concello de Gondomar de 19 de decembre de 2024 no que, a petición do Grupo do Partido Popular, se insta a Deputación de Pontevedra a inclusión do saneamento de dito proxecto. Actualmente, está pendente de incorporar ao proxecto o saneamento, tal e como solicitamos ao Pleno do municipio. Están haciendo tal proyecto, están haciendo ese proyecto. Pero es más, señor Ferreira, ya hay por encima recogida la petición de los afectados por las inundaciones, donde ya hay un esbozo de esa obra para poder hacer y poder terminar. Es decir, sobre la obra de Clemente, esta carretera y todo lo demás, el Partido Popular, el Gobierno y aún por encima, esta diputada provincial son obras prioritarias, porque aún por encima las hemos demandado, para poder traer a este Concello de Gondomar y poder ser ejecutadas. No se preocupe que en breve, si Dios quiere, tendrá usted noticias de terminado este proyecto y efectivamente tendremos esa reunión con la diputada de Vías y Obras, Belén. Además, en este proyecto están viendo la inclusión, como bien dije, de las personas que presentaron en ese proyecto. Ainda, sí, claro. ¿No están viendo? No, ya lo tienen. Entonces ya lo están viendo. Ya lo tienen, sí, claro, para poder meterlo todo. Pero téñeno... Lo tienen, señor Ferreira, está, lo tienen. Entonces no están viendo. Están ahora mismo para poder incluirlo. No, digo, pero como hecho. en esa reunión que voy a tener cada diputada para saber eu que debe No se preocupe que ahí se le explicará todo. Ahí se le explicará todo. Lo que sí es, no deja de sorprender que, como bien dije, en 8 años ustedes no se acordaron de las carreteras y de las obras y ante todo mejoras de las aceras, ¿no? Porque son 8 años, como bien dice usted, tanto de Chaín como de Peiteiros, que fíjese usted, ni siquiera fueron capaces de sacarse un poste de Peiteiros, que usted está diciendo aquí 8 años. No se preocupe. ¿Tenemos que sacarlo, no? No sé, ustedes estaban en Diputación, son los que tendrían, y en Diputación y en el Gobierno. Ustedes colocan os postes e despois ten que vir o PSOE a sacalos. 8 años, señor Ferreira. Pero vale. Ahora quedou moi claro. Efectivamente. No se preocupe que, desde luego, por esta parte, Paula Bouzós, como concejala del Partido Popular de Gondomar, como diputada provincial, está trabajando para que estas cosas sí sean efectivas, cosas que ustedes no fueron capaces de hacer. Y también le digo una cosa, un poquito de respeto sobre lo que se cobra, coche oficial y los demás, porque yo no tengo nada que no tuviese mi antecesora, diputada provincial, que estuvo durante 4 años aquí ejerciendo como diputada. Por eso le digo, me parece un poquito fuera de punto tener que decir hoy que pero, si cobra, no cobra, pero no pasa nada. Mira, lo único que vaya usted rematando que leva 5 minutos. Sí, perdón. No, leva 5 minutos por encima do tiempo, Fíjese, sigue o reglamento. De todas formas, logo eu vou contestar unhas cousas, pero quero contestarlle un pouco a mellor Lidia, non? Mire, empezando por último o tema dos sueldos, esas cousas. Eu teño que recordarlle a vostede que o tema dos sueldos que nos tocou foi o vostede. Mire, cando nos quixemos traer un sueldo de 50.000 euros brutos po alcalde e 32.000 euros para os concelleiros con dedicación, vostede votou en contra e foi ao xulgado a denunciarnos en primeira instancia, porque lle parecía moito que o alcalde cobrara 50.000 euros brutos. Le parecía moito, con dedicación exclusiva. E como lle saliu mal aquí, foi ao xulgado.
en primeira instancia, perdeu. Deronlle a razón a este. Este perdeu. Pero como quiso ser aínda máis retorcida, convenceu o seu grupo e a bastantes do partido de que había que chegar hasta o final. E aconsejáronlle que non se meteran ese fregado, pero quiso ir. E volveu, espere, que eu sei do que falo, volveu a recurrir a Galicia. Espere. Sí, o único cómplice que ten aí en este tema é Julio. É verdad. Teno aí, que son os dous que están aí cómplices. Do resto, ni Dios lle facía caso en eso. Dixeronlle ben. Dixeronlle, pero foi gara. En segunda instancia, perdeu outra vez. Perdeu. E saliu condenada en 1.000 euros a pagar as costas judiciales. Que cando non as pagou, chamaronlle de recaudación, de tesorería, a modo de favor para decirle, o pagas o te lo meto en el oral. Entonces, porque ya me dijo el alcalde que te pasara esto al oral. Entonces colleu, pum, pagou 1.000 euros. Eso, sí, eso é así, é verdad. Entonces, eso é o dos sueldos. Por eso, ahora, cando usted vai á Diputación e gana 70.000 euros brutos, 20 máis co alcalde de Gondomar, e aparte os plenos, as comisións informativas e as económicas, que tamén as cobra, eu non, entonces usted está en 80.000 aquí, que por certo podía ser un poquinho máis generosa e por lo menos as comisións deixarllas a algún compañeiro, pero non, cobra todo, cobra as plenos, as comisións, e cando non pode vir, en vez de mandar ao sustituto, pide que se cambie a hora. Bueno, eso é a política súa. Topa a mí. E usted, é verdad que ten coche oficial, non pasa nada, como tuveron outros. Pero é unha obviedad, entonces, agora non pode decir nada. Do seu momento, usted, a min, quiso quitarme o sueldo, quiso que traballara gratis, e quitarlle as dedicacións ás concelleiras. E despois, 2 anos máis tarde, usted se pon un sueldo da Diputación, bueno, non, que tamén me lo pongo yo, que lo pone el pleno, usted ponse un sueldo de 70.000 euros brutos e cobra todos os plenos e las comisiones aquí, que son 80 ao ano. É dicir, pois desta maneira, que quere que lle diga? Pois é unha obviedad. Eu non critico que usted gane 80.000 euros. Eu que critico é que do seu momento quixera quitarnos o noso sueldo e agora non lle parece mal que un político, por estar da Diputación, e aquí cobre eso. Eso que me parece mal. Ahora, que cobre 80, bueno, aprobou o pleno, tamén nos cobramos, pero é o que hai, señora Bouzós, é o que hai. Iso tamén recordalo. Mire, vamos a ver, nos fixemos, non se trata do que fixo o goberno de antes e o goberno de agora. Eu o goberno de antes fun exactamente igual de crítico que co goberno de agora da Diputación. Sempre me escoitará e peleei. Mire, as aceras de Villaza non as fixo tampouco a Diputación, As do Portelo fixo a promotor, vale? E as de Areiña fixo as autoestradas. Do seu momento, Autoestradas de Galicia, para compensar a desfeita que lle fixo Gondomar co beneplácito do Partido Popular de Ramón Sestelo e compañía, que nos meteron unha autoestrada que fendía Gondomar a mitad, desde Vincios hasta Borreiros, cunha afección de 100 metros para cada lado, sin viales prácticamente nin para salir nin entrar. Cando se fixo eso, para calar bocas e compensar a Villaza, Autoestradas lle fixo o centro cultural, que o iba a facer en Vincios, para compensar Vincios, e depois viu para Villaza. Montes lle puxo a disposición ese terreno, e fixeron o centro cultural aí. Centro cultural que é de Gondomar, é do Concello de Gondomar, non é de Villaza, é do Concello de Gondomar. E que, por certo, do catastro está construído do Monte de Vincios, porque hasta o fixeron mal, porque como iba a ser en Vincios, o fixeron en Villaza, non cambiaron nada. E as beirarrúas era unha compensación desde Areiña hasta o Pabellón de facer as beirarrúas autoestradas. Empezaron a facer ali de Areiña unhas poucas, e outras aquí do Pabellón, e o resto quedaron do olvido. A autoestrada non nos fixo as estradas,
e non o pediron tampouco, o sea que non vai a pensar que a fixo a Diputación. Voulle por outro exemplo pequeniño de cousas que fixa a Diputación de antes. As aceras de Chaín, por exemplo, as da baixo fixo o goberno do bipartito, a rotonda e a obra toda de Peitieiros e toda esa zona, que iso eran 400 e pico mil euros, iso era un convenio ca Diputación a través do diputado Uxío, e collemos a cesión hasta onde está o Canizo. Iso fixo todo a Diputación e lo pagou todo a Diputación, o sea que... e despois asfaltou as estradas. E mire, voulle por un exemplo como funciona un pouco a Diputación. A carretera de Vilaza, que da Diputación, o tramo que está peor, usted pasará por aí, porque vive aí en Vilaza. Bueno, non, ahora vive en outro sitio. Esa carretera, donde está mal de verdad, é desde Villarés hasta Areiña. Estará de acordo comigo, non? Que é onde están os buracos todos. Pois o outro día a Diputación viu con actuación da cal non avisou para nada ao goberno, non avisou para nada a policía local, apareceron aí o día do instituto, cortaron todas as carreteras, puxeron semáforos e armaron un pifostio da entrada e salida dos institutos que non te quero contar, sin decirnos nada. Chegaron aí, cortaron semáforos, tal, nin avisaron ni nada. Chamei a diputada, non sabía nada, voume enterar e tal, bueno. E fixeron ese tramo de vial, que justamente era o último tramo que había feito a Diputación. Cando estaba Manolo Juanatei de jefe, que era desde Gondomar, nos fixeron hasta a Fontela. E quedaron de facer despois outro. Pois bueno, agora fixeron a parte nova e quedou a parte bella. Mire como, o sea, en todos os sitios, que quere que lle diga? En todos os sitios hai cousiñas, pero estamos falando de outra cousa. Estamos falando que da Diputación, eu sei que ao final se vai a conseguir ese convenio, pero vou a conseguilo casi seguro eu. Xa lle vou dicir. Sí, vou conseguilo eu, porque sei como vou a conseguir ese convenio. Teña por seguro, non me subestime. Dixenlle unha vez, e máis de unha, que non hai que subestimar a xente. Ese convenio vais a conseguir, non sei se é mellor este ano. Bueno, se non é este ano, para o seguinte só facemos nós, non se preocupe, porque van a perder a Diputación, teñano claro. Iso, teñano claro. Pero, sin este ano se fai, sei eu como vamos a facelo. Porque por usted xa sei que está claro, porque saliu ali vostede e a concelleira dicindo: esto es una obviedad, este proyecto ya está. Esto ya está. Ahora venme a decir que ainda falta o proxecto, que está pendiente, que lo están estudiando, que están recollendo o das aguas o da asociación para que lle abran un pouco o pase da agua porque se encharca. Bueno, saldrei de dudas cando fale con Belén Cachafeiro, pero me temo que é unha jarolada eso de ya está aquí. A mí me recorda aquel do seu goberno, se acorda? El plan ya llegó, el plan ya está aquí. ¿Verdad? Acórdase desa frase. Pois a mí tamén me recorda ese seu. La carretera de Donas ya está, la carretera con esto se va a hacer. A carretera, como non decida o presidar, pero eu sei con quen teño que falar, non se preocupe. Con usted non. Xa sei, pero sei con quen teño que falar. Vamos a ver se conseguimos unha boa inversión aí de 1,5 millón de euros ou así, para facer todo eso, chegar hasta a Varga e conectar todos esos barrios. Bueno, sí, é boa. É boa. A ver, vou a favor, porque esta mesma iniciativa foi presentada outro día na Deputación por mí mesma, non? Neste sentido e en outras cousas que... Pero quería comentar unha cousa, digo, porque a veces nos gobernos, neste caso a Deputación tamén, as formas tamén importan, non? Cando eu fixen a pregunta sobre as beirarrúas de Chaín no 2024, a resposta que me chegou dicía, por que esas estradas, esas beirarrúas que inicialmente estaban iniciadas desde fai un mogollón de anos, pero que logo estaban casi rematadas e quedaban aí inacabadas porque estaban sin acabar, e a resposta era:
Precisamente eso mismo nos preguntamos nós, por que ainda estarán sin acabar despois de 8 anos de goberno de PSOE e BNG? Esa foi a resposta. Unha vergonza que me contesten eso, porque o goberno anterior podía facer ben ou mal. Me poderán decir, bueno, pois non se preocupe, vai a ser para non sei cuándo, ou non entra agora, ou está no plan este de estradas non sei que. Non, a resposta foi unha resposta política. Non a resposta dun goberno que está para ter en conta das súas propias estradas. E iso que non se pode consentir. Que era unha resposta política, porque como estuvera antes o goberno do PP, digo, PSOE e BNG, pois entón para fastidiarnos non lo vamos a facer, para que quede evidencia. Eso foi a resposta, Paula Bouzós, señora deputada provincial e concellera en Gondomar. A min, como deputada provincial, nada, simplemente eso, e que, bueno, que estamos de acordo con a moción e vamos a votar a favor, ¿no? Vale, pois entonces sometemos a votación esta moción. Non deberíamos, porque está todo xa debatido. Se non entramos aí, xa nos chegou nos reproches, hoxe. Eu xa che din, ti xa me deche, que me quedamos empatados, veña. Sí, veña. Vamos a conseguir o proxecto de... A ver... Que depois teño que puntualizar cheo a ti outra, entonces... Venga. A lo que voy, si realmente, señora Rodríguez, le han contestado eso, también tengo que decirlo que no me parece bien, porque desde luego este grupo, el Partido Popular, desde el minuto 1 siempre ha defendido y siempre ha trabajado para que esas aceras se terminasen, y es en lo cual vamos a seguir haciendo hincapié en que se termine, tanto esas como las que se plasman en esta moción presentada, igual que es la carretera de Clemente. Pero también hay que decirlo, y no pasa nada. Hay una cosa que no se metió. Como ese saneamiento se ha corregido, se ha manifestado, se está trabajando en ello para sacarlo adelante, pues bienvenido sea y punto. Y no hay más, con un convenio que, como dice aquí el señor Ferreira, vaya a salir de una manera o de otra. Pero desde luego el Partido Popular en este sentido de Gondomar va a seguir trabajando para seguir haciendo mantenimiento, como se está haciendo, y obras en las distintas carreteras provinciales que corresponden a Gondomar. Y lo que sí, señor Ferreira, solamente un apunte. En ningún momento el Partido Popular votó en contra para que ustedes no cobraran. Lo que ha votado en contra es cómo lo han traído a esta sesión plenaria, que fue por decretazo, no fue por sesión plenaria. Es a eso a lo que íbamos. Podeches me avisar que outro xera de outra forma, que me votabas a favor. Se le avisó, señor Ferreira. ¿Sí? Entonces podo traerlo para o próximo pleno. Usted haga que puede haber debate y podemos estar de acuerdo. Para o próximo pleno podo traer. Le estoy diciendo. Vou facer un reaxuste. Puede traer usted lo que quiera, pero puede haber debate o no haber debate. Pero lo que es, usted fue porque lo trajo por decreto, no realmente por un punto como se está haciendo municipal. Mira si tiñamos razón, mira si tiña, pero mira si tiñamos razón, pero vamos a ver. Fíjate, que no que, pero vamos a ver, señora Bouzós, pero que Ferreira, le estoy diciendo, tenga o no razón, lo que se ha votado, en contra, señor Ferreira, lo que se ha votado en contra, como vas a poder seguir si acabache todos os recursos posibles? Foche en primeira instancia, que ibas a ir ao Supremo? Ao Supremo? Pero vamos a ver, vamos a ver. ¿Quién vos di? Dios, pero vamos a ver. Como que se agotaches todas as vías, foche ao contencioso, foche ao Tribunal Superior de Justicia e non cabe... Pero vamos a ver. Ai, Dios, pero non quero seguir co debate. No realmente, porque que podemos estar de acuerdo. Atende. Pero vamos a ver. Ay, pero déjeme acabar a remato. Avalaba esa postura el informe de intervención, el de secretaría, el de primera instancia del juzgado, el del Tribunal Superior de Justicia, y no cabe recurso de casación y Supremo. Ostra, joder, estou cansado de estar sempre falando e que invéntanse cousas. De repente, xa cambiamos a normativa, xa... No, a Estrasburgo. Veña, vale. Venga, vamos a votar, porque isto non... Votos a favor da moción das beirarrúas estas da Diputación? Venga, todos a favor. Aí, me gusta. Vale, para iso tanto rollo, aquí unha hora. Dios. Bueno, a última moción, vou a lela moi rápido. A última moción, eu creo que debemos estar todos de acordo con ela. Sabemos que as competencias en educación son da Xunta de Galicia. Sabemos que o Concello ten que facer a conservación e mantenimiento dos edificios
colexios e tal. E sabemos tamén o truco do almendruco que sempre pasa, que a Xunta sempre está, eso nos conservación, eso nos mantenimiento, eso non sei que, e nos lo endosan a nosotros. As competencias están claras, que hai un montón de obra que non lle pode caer aos concellos, ten que caer a Xunta de Galicia porque non é conservación e mantenimiento, e en algúns sitios empezan a caer da burra, pero sempre caen da burra dos concellos do PP de facer inversións, entonces a ver se veñen a Gondomar. O que non pode ser é que o pabellón de Gondomar, por exemplo, que hai que cambiarlle a cuberta toda para que quede ben, porque chove, etcétera e tal, e que digan que iso é mantenimiento. Non, iso é unha obra nova totalmente, hai que presentar un proxecto sectorial e hai que facer unha obra totalmente nova, ten que facer a Xunta, igual cos tellados, igual que si ten que facer determinadas cuestións, que si, bueno, de todo. E xa sabemos o que pasa. Entonces, sempre andamos con esta liorta. Que decimos nós? Mire, eu creo que a Xunta de Galicia o que ten que facer é un plan de maneira que revise todas as instalacións educativas de todos os concellos e que diga verdadeiramente cales son as deficiencias. Nós temos o Chano Piñeiro ahora mismo que o pabellón ten unhas grietas por a parte do suelo, repisou, tuvemos que mandar ao arquitecto municipal, chamar a unidade técnica, non sabemos, tuvemos que cerrar o pabellón unha temporada porque tiñamos medo a que pudera pasar algo, hai que facer unhas estructuras aí, unha obra moi potente e tal, e a Xunta de Galicia ni se está, ni se le espera. Falei co delegado, non se quedou de vir, non apareceu, mandou a unidade técnica cando non nos avisou, apareceron por libre, en Donas pasa igual, é dicir, falta que nós vayamos o lunes para que les veñan o martes. Despois pedimoslle copia do informe, non nos trasladan, son unhas cousas surrealistas, non? E desde logo as instalacións educativas hai que arreglalas. Entón, nós o que pedimos, e ademais o vamos a pedir en todos os concellos, pois instar a Xunta de Galicia a realizar unha evaluación técnica integral do estado de conservación e das necesidades de rehabilitación de todos os centros educativos públicos de Galicia. E en este caso do noso Concello de Gondomar. Bueno, pomoslle un prazo de 6 meses para que empecen, senón, e reclamar da Xunta de Galicia a elaboración e presentación dun plan de dotacións e infraestructuras educativas en Galicia de carácter plurianual que incluya a identificación das actuacións necesarias para os criterios obxectivos de priorización, unha planificación temporal das inversións, etcétera, etcétera. Tédelo aí. Que buscamos? Joder, buscamos eso, que sepan por menos, que analicen todas as infraestructuras educativas, que miren como están os centros, que fagan unha partida orzamentaria en condicións para ir facendo a reparación e pondo os centros educativos en óptimas condicións e que non estén sempre falando do mesmo de que os concellos. Eu miro por todas partes os concellos, os tellados, as ventanas, o non sei que, e despois ainda por encima, cando salen subvencións, eu lembrome unha subvención que salía da Xunta de Galicia para arreglar instalacións deportivas e educativas. Facemos un proxecto para arreglar todo o Chano Piñeiro, un proxecto de 160.000 euros, 150 e tal. Presentámoslo a subvención da Xunta e vennos denegado porque o inmueble é noso, que é para inmuebles que non sean municipales. E digo eu, pero vamos a ver, recurrimos dicíndolle, no, bueno, a ver, isto non é noso, é que está cedido, é que o terreno era un convenio e tal. Es decir, resumindo, que nos deixaron fora da subvención porque a titularidade dese sitio, do Chan, non sei que, era municipal e era para subvencións para coles que non tuveran a titularidade municipal. Entón, digo eu, pero entón, para que sacades? Entón, claro, quedou o Chano Piñeiro sin arreglar. Agora hai que facer unha reforma aí moi potente, son 150, 160 daquela, a mellor hoxe xa son 220, porque subiron os materiales e tal. A ver, non podemos gastar 250.000 euros en arreglar un pabellón que é do cole, que despois nós vamos ali, que van os de tenis, pero pedimos autorización e temos un convenio con eles, ten que autorizar, igual que dos institutos. Temos convenios de que o instituto nos deixa para acrobática, para tenis de mesa, pero nós despois temos que facer o mantenimiento do jardín, podar, o sea, ten un gasto añadido, entonces vale, pero estamos nunha situación que fagan unha revisión de todo isto e que se poñan un pouco as pilas e que collan un día e que fagan unha partida de cartos e que invirtan en educación, porque están todos os colexios, moitos deles, hombre, de Vincios, por exemplo, que
debe ser o máis antigo ahora mismo, claro. Debe ter 30 anos ese colegio, máis. Cuánto? 48 anos. Un colegio de 50 anos non podemos estar aí cambiando un falso techo cada ano para quitar os polvos pica-pica esos que puñan antes. Bueno, que vos parece? Votamos todos a favor e punto? Igual non. Sí. Bien. A ver, nada, comentar que sistemáticamente, desde fai varios anos para aquí, o BNG ven presentando emendas aos orzamentos da Xunta, sempre, desde tempo inmemorial, pero últimamente, fai varios anos, unha partida específica para melloras de infraestructuras dos colexios e os institutos do Concello, a que sistemáticamente, igual que as demais enmendas, o Partido Popular as barre e as aplasta co seu rodete da maioría absoluta. Por certo, o PSOE tampouco presentou ninguna alegación, ou non presentou ninguna alegación aos orzamentos da Xunta, polo menos non en 2026, para Gondomar, nada. Pero bueno, en todo caso eso, que igual que tamén pedíamos a creación xa do servicio de comedor para o Cranti e Cal, que ten relación, por eso comento, porque ten que ver co ensino e ten que ver con as deficiencias que a prestación dese servicio por parte da Xunta ten en Gondomar, que me parece que debería atender, mas está preocupado máis por outras cousas. Nada máis, a voto vai a ser a pronto. Gracias. E ten a palabra. Gracias, alcalde. Hablar de corresponsabilidad no significa echar balones fuera, tal y como recoge la Ley 7/1985 del 2 de abril, reguladora de las bases de régimen local y de la Ley Orgánica de Educación. Las tareas de conservación y mantenimiento corresponden a las entidades locales. Los ayuntamientos tienen las competencias sobre el mantenimiento y conservación de las infraestructuras educativas de un municipio. Muchas veces los centros precisan de obras debido a la falta de mantenimiento y la debida conservación. Que esto agrava, señor Ferreira, el problema que en un principio pueden ser obras menores. Yo lo único que digo, el Partido Popular en esta moción va a votar a favor, pero que quede constancia que hablar de corresponsabilidad no significa echar balones fuera, sino que también ustedes, como Concello, tienen una responsabilidad de mantenimiento con los colegios que no están haciendo. Y eso deriva, señor Ferreira, a muchas obras que tienen que meterse en más envergadura. En lo que sí también le digo una cosa, creo que el diálogo es importantísimo, y también con un poco de respeto. No hace falta usted que venga a hablar de que ha venido aquí el inspector, que ha venido no sé qué, de una forma tan despectiva. Cada uno hace su trabajo. ¿Qué dije yo despectiva? Como lo hizo al principio. Ahora te apil tan fina que dixen o que ten que facer en todo caso o delegado territorial cando veña ao territorio chamo ao alcalde. Yo lo único que digo, señor Ferreira, que con respeto se llega a pero todos non los lados. se podo permitir que me estés dicindo que lle estou faltando ao respeto a esa xente, pero non lle estou faltando nada, simplemente os chamo para que veñan a unidade técnica e lle digo, cando vengan ustedes avisen para ir con los técnicos nuestros e vou eu tamén ou vai o concellal e avisamos a Lampa e avisamos a la directora. Ahora que non poden aparecer por a súa conta, porque depois marchan e non sei o que miraron, e cando lle pedimos o informe non o temos, e entón non sabemos o que temos que facer, e me fala de corresponsabilidade. Pero, por favor, pero es que hai sentido común, o normal é que se ven a unidade técnica, e antes foi os nosos técnicos que vayan xuntos e que digan, pois mire, isto necesita unha reforma da estructura, da fachada, de non sei que, e falar. Estoy totalmente de acuerdo con usted, pero me está diciendo que no les llamaron nunca. No. Hombre, hay una dirección. Para esto no. Para llegar a la directora y tampoco le llaman nadie. Bueno, estoy dicindo que avisamos a unidade técnica, viñeron sin falar con nós. A lo que voy, señor Ferreira. Entonces, é unha obviedade, eu non digo que falan ben e mal, digo yo que hai. Hai unha digo yo, que non avisaron, donde todos tienen que asumir su parte de responsabilidad. Pero todos non, en este caso sodes vos os que non vides, os do PP, cando veñen aquí ao territorio teñen que avisar. É o mismo que cando ven o presidente da Diputación ou ven o delegado, o diputado aí ao colegio a darlle un cheque ás mulleres rurais e vai con vostede e van ali e non me avisan a min.
Entonces, nunca é un edificio municipal, ou cando vai ao pabellón de donas a sacar unha foto co grupo de patinaje e leva a secretaria a vostede de deportes e o delegado territorial de deportes e vai ali con ele, saca foto e nos avisa, depois leva a dar un paseo por os vestuarios para decirle, mira como está todo, tienen todo abandonado, mira, isto aquí humedades, isto tal, isto non sei que, é un desastre de gobierno, pero pudo decirle, soltar pa aquí algo de pasta, e al día siguiente salimos en la foto. Entonces, eso es una falta de respeto institucional. Yo no voy a su casa, entro por allí e me tumbo a dormir da súa cama, non, porque é unha falta de respeto. E isto, pois é unha cousa, hai un alcalde, hai unha autoridade municipal, hai unha corporación, cando viene alguén de outra administración, lo normal es que diga, oye, alcalde, vamos a ese concello, vamos a ver isto, vamos a entrar en instalacións municipales. Es que é unha falta de todo, como... Es que eu non entendo, eu non é cuestión de ser de dereita, nin de izquierda, nin de arriba, nin de abaixo. Eu si mañán vou a un concello de diputado e vou a, eu que sei, a Sanxenxo, non se me ocurre entrar do pabellón de deportes a cheirar ou dun sitio sin avisar a Telmo para dicirle, oye, alcalde, Telmo, vou pa aí, ven comigo e invítame un café e despois se discutiremos políticamente. Pero es que hai unha máxima que é o respeto e a educación. Eu non o fago, eu vou a moitos sitios, hasta cando vou a casar a un concello a facer o paripé, enténdase ben, chamo ao alcalde para dicirlo, agora xa non porque teño confianza, pero cando iba a Ollo, iba a Bayona ou vou a Pontareas, chamo, oye, vou estar aí, porque hasta me fastidia que me miren unha foto, é como se mañana eu ven un alcalde aquí, eu miro a ida do campo de fútbol. Eu poño un exemplo, cando viu Leticia a mirar a alcaldesa de Moaña, viu aquí Costeños a mirar o noso campo, e querida, oye, alcalde, vou pa aí, estás, non estás? Non estou, pero se che mando unha concelleira ou vai por ali, mira o que non se me ocurre. E esa é viña a modo particular, a mirar o campo, tampouco tiña por que avisar, non é unha visita institucional, pero é unha cousa que eu respeto, joder, entre nós. Pero, bueno, non o entendo. Ustedes veñen, métense aí, falan e tal, marchan, e aquí vos demais é unha falta de respeto á veciñanza. Sí. Totalmente. Punto. Eu debe ser de outra escuela. Xa lle dixen tamén, non estaba vostede. Xa lle avisei ben aquel que é máis pequeniño que a min. Así que? O delegado. Que delegado? O diputado, o meu amigo Javier. Pois ya le... Sí, díxenlle da comisión, díxenlle, mira, que sea a última vez que faz isto. Porque non o podemos, eso, claro, non lle vou a decir o que me dixo, porque non lle va a gustar. Bueno, venga, votamos e a ver se a Xunta fai algo cos coles. E nós tamén. Pero que sepa que o mantenimiento e a conservación están feitas. É máis, facemos cousas que non deberíamos facer, porque nós non deberíamos por, fíjase ben, vou por un exemplo, os pisos, porque hai unha plaqueta e iso non é conservación e mantenimiento, e sin embargo collemos e metémoslle por encima madeira. Non tiñamos por que cambiar os techos que son de ese fibrilla que non sei como se chama, amarilla, que eso debería estar, se non está prohibida. Bueno, lana de roca, e vamos e hacemos 2 faltos techos por año, cando o normal é que o Concello ou a Xunta fixera unha actuación de sustituir eso todo. Entonces, no, pintamos, no sé qué, ponemos cosas en el jardín, pero hai que invertir, es que o normal é que a Xunta se tiña que ter unha partida de X cartos para cada concello para os coles, porque non é imposible, que non nos dá. Eu xa digo, veña, vamos a votar. Todos a favor, ¿no? Sí. Aprobado por unanimidade. Por unanimidade. Unanimidade. Venga. Ruegos e preguntas. Ruegos e preguntas. ¿Y cuándo van a contestar las preguntas de que vamos ya para más de medio año? Sí, mía culpa. Asumo a miña culpa porque, por malentendido, están contestadas por mí, pero non están trasladadas. Sí, certo. Moitas delas están contestadas, pero non están trasladadas. E hoxe preguntaba se lle habían pasado as preguntas e non me dicen que non las pasaron. Pero mañá se vos las mando.
No, pero está contestada xa, é mandarlas solo. É mandalas. Bueno, rematamos o pleno. Veña. Iria, non querías caldo, 7 tazas.